e imos dar paso xa a nosa, a, a, a nosa escura, yes, que nos ven falar de rol en galego e de eh, o, o... Tenho que mirar, é eh, que non as ordeno nunca ben. Entón, <laughs> LGTBIAA+. Eh, moitas grazas, Xoxa Ramón, podes marchar cando queiras. Hola, Xoxa, yes, ben vida. Hola. Bueno, primeiro de nada, trato che en feminino, masculino, en neutro. En feminino que... está ben. feminino está ben, perfecto. Vouche pedir que me desculpes un momento, quito che, aí estamos. Eh, vouche pedir que me desculpes un momento, vouche facer unha pregunta e agardo que a longues o suficiente para que eu baia ao baño. Bueno, seguro. <laughs> entón, defineme o rol. Eh, que é o rol? Eh, deixo vale, vale. che, eh, vou tentar deixarte o aire, a ver se si te escuto. Uh -huh. Vale, pois esta pregunta me respondina en 40 minutos un día, así que non hai problema en enxerdez. <laughs> pois basicamente o rol eh, abarca moitísimo a xente moitas veces o describe como unha especie de xogo de mesa mesa pero un xogo de mesa que non ten un taboleiro necesariamente senón é máis como un teatro entón o rol basicamente como eu o vivo é representar unha personaxe ou se é a máster que sería quen guía a partida tens que encargarte de todo o mundo e todas as personaxes que viven, viven nel quen xoga ao rol toman a posición de cada personaxe poden ter personalidades completamente diferentes ás da propia persoa e deste modo nos permiten vivir pois aventuras que nunca teríamos vivido sempre poño de sempre pensada en alguna película ou serie que cuando viniera de esos mares bueno, bueno, pero cómo te metes ahí pero cómo llevas caso, no ves pues que te está a mentir bueno, pues esta es vuestra oportunidad de, vives esa, esa aventura ese momento de decisión a ver si sí que te guías por esa persona o no, y a ver qué consecuencias puede poder ter, seguirla o no, e igual que hay todo, todas las categorías que puedes ver en las películas en las series, en los libros pues hay ahí no un rol, es decir, puedes hogar rol de terror, rol de aventuras, fantasía medieval, calquera serie ou película que vos interese, pode meterse en rol porque o soporte basicamente é a imaginación. Así que podedes xogar pois, a ser un membro da mesa redonda, podedes xogar a ser unha meiga que va aí na súa vasoira, podedes xogar a ser unha enfermeira na Primeira Guerra Mundial, e obviamente non tedes por que atervos as normas específicas deses tempos, podedes meter o que queirades, podedes meter naves espaciais, na edade media podedes poñer o que, o que vos veñan gana realmente. E logo, si que se pensades no sistema máis famoso de rol, os D&D, Dungeons and Dragons, dragons e eh, mazmorras ou calabozos, pero realmente hai moitísimo máis alá dese sistema os sistemas basicamente son un pouco as regras que empregamos para poder xogar, así que as regras de D&D si que traen unha ficha están inspiradas en fantasía medieval a maioría das aventuras e o resto pues, poden xogarse en calquera tipo de sistema que son moi, moi, moi sinxelos. Benvido de volta. Estás muteado. Aquí. Digo que te estiven escoitando Eh Digo, fíxome fíxome graza porque ti xa ías entrar no primeiro maratón. é eh, eu non é. Podería ser, pero ao final non puido ser. O final non puido ser eh e fíxome graza porque um, Paco preparara o que el chamou unha a súa primeira partida de rol que non foi unha partida de rol porque bueno. xa non lo discheite ti discheite non, pero iso rol rol <laughs> eso foi máis foi máis un un capítulo dunha webserie en directo, en plan, a lectura dun dun guión dunha bueno. webserie, non completamente improvisado que unha partida de rol, a verdade é que o pasamos ben, pero é xa debe xa. De, é dicir, em eh, xogando aquilo eh, eu dime conta contra o final, sobre todo cando cando fun de facer esa asociación, ¿no? esa disociación de non ser Franda Lobeira, de pasar a ser ese ese al almozá, bueno, non sei como era, era unha mestura entre un non me sale agora o nome. Pero bueno, ese ese moro convertido a cristián, no? Uh -huh. Entón fíxome graza que que claro, aí é onde me din conta do que ten que molar, ao final unha partida destas colosais, destas de horas e horas e horas, non? metido nun papel, ata que punto ten que estar ben, eh, ese, ese poder meterte nese papel e actuar plenamente como se foras outra persoa Si, sí, eh, o que puxen de exemplo de películas e series, é literal podes xogar unha partida como unha película de 2 horas ou podes xogar como unha serie cada semana xogas 2 horas, 3 horas cinco horas, as que sexan, por exemplo eu a que teño maña, creo que imos a sesión 146, quero dicir É unha serie longa. Ou podes xogar sí, unhas cantas partidas, entón podes xogar É un Memorias o... de Puente Viejo, non? Unha cousa así. Exactamente, sí, sí. Aí, aí a gusto, aí, así que <laughs> calquera cousa que apeteza podes xogar. Que figuras podemos atopar sempre nunha partida de rol? É dicir, porque eu sei que, por exemplo, o, o director da partida de rol tamén influe moito en que unha partida de rol sexa boa ou sexa mala. Entón, como, como son esas figuras? No? A parte do director, que máis ten que haber? Bueno, o de sempre <laughs> non me vou a meter en sempre porque de feito hai partidas de rol nas que non fai falla máster e incluso hai partidas que se chaman os solos que podes xogalas ti entón ti, digamos, terías o rol de máster e de xogador a vez entón, aquí de todo <laughs> e tamén hai eh, momentos nos que te podes trocar É dicir, unha persoa nunha escena dirixe, noutra dirixe outra, outra demais entón aquí hai moita variabilidade. Pero sí que xeralmente hai unha figura que é esta que leva como todo o mundo, que é máster ou narradora, ou pode cambiarse un pouco segundo o sistema, porque o que dixas ti é como unha web serie, pois en algunhas que se narra máis, en outras, pois que se deixa, digamos, máis campo aberto, a ver que decide o grupo e por aí vas saindo en vez de ser máis dirixida. Así que normalmente o que hai sí que é unha persoa que leva todo, Logo estaría o sistema que polo que seguían, digamos, as normas, as expectativas, a ambientación, na que ti contas pois que haxa unha gravedade que sempre funcione igual ou algo así, ou que quizáis xusto é, é que non haxa nada, te es, esperes calquera cousa. E logo, pois, un grupo de xogo que normalmente a, a un número máxico e 4 máis menos un, que son ser a maioría, pero, bueno, hai partidas de 10, hai webs marches que, basicamente, deixas aberto, dís, mañas xogamos, que veña xoga, que non, pois, outro día, e teñen como un mundo común e aí cada día entra alguén. Vanse asignando, non? O papéis eh, dependendo claro, entón da xente eu que Eu escollo, haxe. digo, pois, fágome unha granxeira que quere ir de aventuras, pero cando non estou xogando eu, pois igual van a miña granxa a mercarme unhas galiñas, pois, só, so, esa aí está a máster usando a miña personaxe a vender galiñas. Uh -huh. Vale, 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 vale. Que, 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 cousas, eh? Que cousas. Sí. É, é, dicir, é, é o... o, o Os videoxogos, antigos, no? Poderíamos dicir que isto é a antesala deses videoxogos, no? E cando non había as videoconsolas, cando non había medios que se... Cando había xogos xa que se saían do tableiro, no? Dese taboleiro, pois pues, eh, nace un pouco esta... Porque eu lembro ese, ese auxe, no? Do, do, do rol. Nunca chegou, nunca me chegou a min, porque coido que con, con un con un compañeiro xogáramos unha partida unha vez que el era o máster e tal, e xogáramos unha partida traballando e tal, nun, nun rato libre, como como outros xogaban o Risk, pois pues non xogábamos sí. a ese xogo e tal, pero pero nunca eh, nunca calle, nunca me callou, é dicir, nunca cheguei a, a ter eh, tanto Mancha. tempo para xogar, non? E logo veu esa época nos nos 90, finais dos 90, coido que foi cando se empezou a falar mal do rol, ¿no? Cando empezaron sea, a demonizalo nos medios, de xogando unha partida de rol, matou a non sei quen. Sabes que diste, a ver, enfermos aí nos en todos lados. <laughs> no? Claro. Tamén hai un tipo en Pontevedra, creo que foi, ou non sei onde fora, que matou o irmán xogando a videoconsola, porque non lle deixaba o mando, ou non sei que historia, ou sea, unha cosa rara. Claro, que hai outro tipo de problemas máis alá do rol ou os xogos. Entón, eh, como, como chegas? Como, como chegas tilles a, a, ao mundo do rol? No? Como, como chegou a ti? Eu cheguei moi tarde. Bueno. Eu cheguei o rol eh, case con 30 anos, tiña 29, a un mes de cumprir 30. Así que tarde. Que me dera a mí ter xogado pois, nos, nos 90, efectivamente. Pero non, eu cheguei tarde. Eu fixe unha viaxe a Irlanda, a miña primeira viaxe. E... Eh, Entón, iba a estar ahí uns meses, ese me deu por investigar un pouco que había por ali Eh, pues busquei pues charlas e demais para apuntarme e mirei que había había un grupo de Viandi. E dixen, anda, sempre me chamara, o sea, sempre tibera curiosidade, tiña un concepto como aí un pouco global do rol en plan que iso, os so osachichi, pero non teño nin idea de que e. E dixen, pues mira, total sitio novo. Normas novas. Hala, dalle. Entonces, nada, y, apunta y, y me Shogando est jogando o, o daños and dragons? Sí, en inglés. Eh, muy nivel de inglés era un bastante pésimo, pero. Sí, como, eh, citando, citando a Yago do Recuncho Gamer, a eh, dragons e al ¿no? Alxubes sería en, en galego. ¿Cuál que al una, una mazmorra eh, en castellán es eh, un al Si, en... Sí, en Hermana do Dado, se alguén quere entrar, que é un servidor de rol en galego, aí hai debates moitas veces de como traducir as palabras e demais, longo e tendido. Aí o, que, o que chamamos na lobeira, espera, que tamén fixen chisme pa eso, hai o que chamamos, aí é donde campa a policía da lingua, non? Aí, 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 debate, sí sí. sí, sí. Eu vou facer unha partida en galego e para poñer o nome tamén estivemos aí longo. Ainda non a saquei, pero xa ten nome. Pero hubo debate, sí eh, nada, cando fun ali, eh, a verdade que era o sitio era un pouco curioso porque é eh, un edificio grande e demais, se tiña varias entradas e non sabía moi ben por onde se entraba ni nada, estaba ali na porta toda coitada pensando, se non atopo por onde entrar, dou a volta. Pero a ver, non te podes votar atrás no primeiro día. Pasa un rapaz por aí, se me queda mirando, ves a xogar a rol, verdade? Tenho cara de vir a xogar a rol, que guai. <laughs> E dixen que sí, sí, porque, porque, porque que tiraron bar, unha boleira, e había de todo, pero me, me mirou tan perde que dixo está ben para o grupo e non sabe por onde se entra. É a verdade que este compañeiro que, que nos iniciara nos nisto e tal, tamén eh, tiña por afección pintar, porque ele xogaba con, con figuriñas. Sí, e tiña por afección mi... a pintar as, as figuriñas de... de, de, de de, sí, de Dan, Daños and Dragons, de, de Dragosa Mazmorras. E deranos unha a cada un, dos que éramos ali no choio e tal, pa pintala tamén. Non vexas, macho. Que pero, pero quedaban guai ao final, é dicir, se tiñas coidado e tal, e as pintabas guai, o tipo te, dabas unha maña brutal, o sea, parecían... É que se ben. Eu non me atrevo, a verdade, porque penso que cando lles poño ollos, parecen diablos, es, <laughs> fastidio todo. Pero se si unha compañera que cuidaba. Que un, un grande xogador de partidas de rol eh, históricas, é o Javier Cansado que eu non o sabía e ten unha colección de exércitos que flipas é dicir, bueno, ten un, unos, isla, ten, romanos work work ten cartaxineses é dicir, pero ten auténticos exércitos na casa sí. e un taboleiro enorme todo en plan caracterizado e tal para facer batallas sí. e que se te metes nos wargames A ver, o rol non é non é necesariamente caro, pero os wargames claro. co tema das minis, si. Sí. Aí xa é eh. unha afición cara, hai que pensar dúas veces antes de meterse. Claro, ahí. por iso este rapaz as pintaba, este rapaz decía que el pintaba porque que se a mercavas pintada era un pastizal, un auténtico pastizal, e <laughs> dependendo do detalle máis, é dicir, porque había sí. as pintadas como as figuriñas de Belén baratas, sabes? Meña <laughs> o ollo sí. a forma do ollo aquí e o ollo pintado aquí. Pero despois había había outras que viñan ao último detalle, casi lle vías as liñas do do iris do ollo, no? Claro, iso está moi currado. Entón agora coas impresoras 3D aínda pode todo o mundo ter minis e demais porque as faz un pouquiño, están os modelos STL por aí. Pero vaya, <laughs> se non conseguidas é caro. Entón, chegache ali, alguén che veu cara de querer xogar ao rol, <laughs> entrache. <laughs> Sí, e e e. Primeiro le unha impresión. Porque a sala era dun bar, era unha planta baixa, estaba todo con luz vermella. Entón, as, eu son baixiña, vale? As sillas eran destas de alto e disendo de mi non me vou poder ni sentar. Esa era a miña primeira proba de rol, conseguir superar o nivel da cadeira. Entón nada, pois pues, sentíme como poden, tocoume xusto porque o fixeron por show, lanzaron uns dados, a ver en que mesa lle tocaba a xente que entraba e me tocou xusto co organizador, así que eu xa entrei pip. E nada, cando entrei na en mesa, supercoitadiña, para <laughs> un de me metín, e eh, o xusto que me axudou a entrar e aí pediron que me axudase a facer a ficha. Eu sei que xogara WoW antes, entón os meus coñecementos eran, non sei, con quen vou a xogar, non sei se me van axudar, se non me van axudar, se me van a pedir axuda, dixen, vou coller algo no que poida coidarme a min mesma en caso de. E dixen pensando no wow, fago unha druida que ataca e cura. ¿sí? non necesito de ninguén. E me fixen unha druida, el fa dos bosques e nada, ali caladiña como un peto principio e me foi dicindo, bueno, viñas cun grupo e demais, o resto estaban metidos nunha, xa nunha mazmorra. E xo, non te metas, eu, vale. non tiña pensado, a ver, a miña primeira vez, dicir, vexo a xente atacando, non me vou a meter, que non sei xogar. É dicir, me explicaron así rapidinho, entón eu estaba perdidísima e nada, me puxen un pouco a investigar por fora a caverna, e dixen, aquí ten que haber un truco seguro me puxen a investigar a ver se había unha entrada secreta ou algo e, e o máster, ao cabo dun rato de xogar, eu recuerdo que non sabía inglés, <laughs> pero o Pouco, dixome, eu era natural player eu se me quedei toda follosa para toda a vida <laughs> porque se alguén, cando ni sequera xogas no teu propio idioma que se nota que estás perdida, e diso dixois pois ilusión <laughs> Que é un de... natural player? Que, que, que consideramos un natural player? Claro, pero supoño que me viu moi cómoda e moi a gusto aí meténdome en personaxe. Entendo que se refira a iso, a meterse en personaxe. porque te saia natural, va. É moi común, sobre todo cando comezas a meter a rolear, por exemplo, se chegas a esta cova, e que faz? Ti podes decir, falar en terceira persoa, non podes decir, bueno, pues a miña personaxe vai a facer isto, ou outro, e demais. Ou cando falas co tendeiro, dixes, bueno, pois de comento que quero mercar isto. Ou podes dicir, vou en primeira persoa investigar apalpando as paredes, intentando ver se hai algunha entrada segreda ou algo, vou con calma, vou en silencio para que non me detecten, se escoito algún son, quedo me quietiña, e cando vas a falar co teneiro dixe, ei, meu, como vai todo? Mira, que tal? É que teño aquí a armadura, mm, unha boa leña, así que quería ver se me pasa aí algún descontiño interesante. Entón, Pues supoño que o meterte en personaxe ou ver que te implica e que te poso un pouco en situación como se estiveras imaginando e vivindo supoño que se refería a iso ou a que xa me vía que me iba a enganchar en dous minutos que tamén pasou <laughs> entón, pois pues supoño que será iso Jolín eh, Cal foi a tua, é eh, dicir, a conclusión tras, eh, tras rematar esa primeira partida no, Entendo que che molou, claro, senón non, non estaríamos sí. falando de rol hoxe aquí. Pero sí, cal foi esa primeira sensación, no? De quero máis, de bueno, a ver, me mellorarse. Nunha campaña que estaba empezada e non tiña criterio para valorar como de ben ou de mal estaba sendo esa partida porque non tiña máis con que contrastar. Pero sí que me quedara co curiosidade, eu son moi curiosa, entón tamén é fácil que, queira saber máis. E salváramos, eu deixarame eh, que eu viña nunha caravana cunha mullera que salvamos ali, entón eu teña como a sensación de que quería protexela porque era a miña protexida. Entón, claro, saímos dali de e dicimos, bueno, pois pues, saímos da mazmorra e imos de viaxe por ali. E, pois, pues, teño que saber que pasa agora, se a consigo protexer, se non, quen é ela, quen é el o resto do grupo, ir coñecéndose e demais. Entón, quería saber que pasaba. A miña conclusión foi, non cheguei a entrar en combate, pero sí que topei unha porta secreta <laughs> e mentre estaban matando o grupo, eu cheguei por outro lado e dixen, ei, por aquí igual sobrevivides. <laughs> entón me fixeron caso, salvamos a outra e aí se sí que fomos xogando. E tamén mirei algunhas interaccións como cando por exemplo o máster hoube un momento que fixo desta que salvaran e fus, eh, actuou un pouco rosmón todo o grupo se quedou así e dixo, non, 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 a outra vez era, era amable, <laughs> sigue sendo amable e tivo que cambiar como falaba pola personaxe, porque notaron aí como unha disunción que non encaixaba ben e foi como, ei, <laughs> non nos vendas aquí a moto. Entón, si sí, como que o resto do grupo tamén estaba metido, era esta personaxe, non era, <laughs> que viñemos a salvar. Eh, moi boas a Diego Cela, amigo da Canli, un saúdo para todos os lobiristas del Dende Ortigueira, penso que estará por ali, e... Eh... Bo amigo da Canle, eh bo amigo de Fran de Muá. Eh, escoitei unha cousa. De onde sacades? porque vale, si, sí, eh, decías, eu son moi curiosa, vale, eu tamén son curioso, temos boa maldición, ti máis eu, sí. pero o tema é, de onde se sacan? Porque sei que hai xogos de rol, no? é dicir, ti podes Como mercar, porque de feito o Marcote, eh, 2 de 20, eh, amosaba eh, a extensión, de, o sea, a extensión de non sei que, o, o pack de non sei que, de non sei canto, digo, eh, sí. colega, cuidado, se un mundo tamén, no? é dicir, sí, está moi guai, que puede jugar sin nada, pero también hay auténticas barbaridades de, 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 de expansiones, ¿no?, de historias. Sí. ¿Cómo es eso? A ver, es que hay muchísimos sistemas, por ejemplo, si quieres jugar gratis, eh, hay eh, editoriales como Shadowlands que sacan cada dos veces al mes, cada 15 días, sacan juegos gratis, aventuras gratis, y dentro de la aventura, eh as veces che trae o propio sistema. E hai moitos sistemas que están colgados de forma gratuita, que os crea a xente e de feito fixemos no Día das Letras Galegas unha maratón para traducir eh aventuras ao galego e eh, para traducir pois algun sistema, algunhas fichas de personaxes. Entón, hai contido suficiente para xogar gratis, non tes por que gastar un céntimo. Se iso se queres imprimir ou gastar, hai un folio para poñer a ficha, pero necesariamente non tes por que gastar nada. Y luego puedes irte o extremo contrario, no que sí que puedes marcar pues un manual o. o manual base, o manual de criaturas, o manual de expansión deste, desta, desta ambientación ou da outra, ou estas reglas extra e demais, un pouco como as expansións dos videoxogos que vas engadindo, e o que pasa que aquí tens que invertir bastante tempo en ler. Moito. Claro, que son como definicións de, por exemplo, o tipo de fauna, o tipo de, de, de flora que hai, ¿no? o tipo de animais que claro. te podes atopar, todo isto. ¿no? Por exemplo, podes xogar en estilo steampunk, entón che bien como funcionan ali as habilidades, os rasgos, como son as persona pois pues, que mellor poden ter unhas prótesis con certas habilidades ou podes estar pois, pues, nun mundo completamente diferente, incluso un mundo onírico, e bueno, aquí como todo un pouco aleatorio, pois pues, igual tiras un dado cada hora e pasa algo aleatorio ou é que a diversidade é brutal, entón hai, hai de todo, pero iso podes xogar gastándote unha pasta ou podes non o, gastarte o absolutamente nada. si, sí, totalmente. Claro, gratuito. mesmo, mesmo nos atopábamos eh, daquela volta que, que fixemos a, eh, que fixemos a, a partida de rol pola noite que había mesmo os, os dados virtuais. Si, sí. De feito, un dos máis coñecidos é Dadiños, que é galego. Que dis? Si, sí, é unha web que escribes dadiños que non sei se é punto .net ou .que con, creo que tiña exclamación e aí pois, pues, era un dos máis empregados normalmente simplemente tiras o dado ali E nada, pois pues, xa che o resultado e demais, é, é como unha sala na que entra todo o grupo e aí poden poden xogar. E non é por nada, eh, pero no rol os nomes galegos soan alto. Hai bastante sentiña de Galicia que Que dis? Sí? Sí, por exemplo, vos, a ver, eh, os galegos de sempre somos vos contadores de historia. <laughs> Hai un sistema gratuito eh, baseado en magia, meigas e magos. Eh, que gañou, creo que foi o ano pasado ou anterior, os premios, creo que eran os ignotus, sabes non alío, eh, que se chama Misterios del Mundo Mágico, que é de Lau Guerrero, eh, Loremi Arts, e Lau Guerrero de Galega, e gañou o premio, e basicamente o sistema de rol gratuito para poder xogar iso pois, nun colexio máxico e demais, e, ois, e, galego, e despois hai Michel González ou Sirio, que tamén son de Galicia, que son moi recoñecidos no mundo do rol. Hola. Bueno, esta Galicia Rolera, que estamos creando un evento presencial que ahora mismo tenemos 49 mesas inscritas para llegar en Vigo en agosto. 49 mesas presenciais de rol, más las que Shortan en un momento. Bueno, pasado, si juntamos entre 30 y 40 mesas, y todas salieron cheas, se ven, o sea, pasamos la pipa jugando a rol. Cheas, salieron cheas, había <laughs> cheas. <laughs> Sí, sí, porque siempre te son miedo de si falla alguien. De feito, en alguna mesa que estaban unas cinco personas a última hora, dijeron, ah, pero conseguimos en chela, o no propio día. Coche. Di aquí a nuestra dietista, que de Vigo, di, oye, Vigo en agosto en Ocasco bello. Cuidado. Eh, Cuidado ahí. Pues sí, al lado de la como sabe. Sí, sí, sí. Contamos verbos por ali ¿eh? Que se pueda pasar. Sí, sí. Oye, eh... máis cousas, máis cousas que viñamos a falar, porque xa eh, sobrepasamos a primeira a cuarta parte. Estou me escoitando con moito eco, non sei se escoitas ti moito eco da habitación, mm. pero eu estou me escoitando con moito eco, non sei por que, agarda. Coido que o problema está aquí. Eh, sigues a escoitar, non? Si. Sí. É un vale. Con eh, <laughs> no, é que estaba é que a veces non sei por que entra o, o, o audio do, da computadora por detrás. Estaba escoitando a min aquí e aí. Entón, estaba, <laughs> era un pouco desordenante isto. Digo, eh, mm... merda, que ia dicir? Que pasamos á cuarta parte. Do... Ah, está sobrepasada xa a primeira cuarta parte do, do maratón. Ti mira, eh, ti mira como estou xa, seis horas. <laughs> non quero pensar dentro de dentro de doce. Eh... La primera a cuarta parte, exactamente. La primera a cuarta parte está ventilada ya. Estamos aquí hablando con, con Jess de eh, La Mía Escura, que es un canle que hace rol y, y que vas mezclando, ¿no? Porque tienes algunas partidas que son plenamente en galego y otras partidas que te diriges en galego, eh, muchas de las asistentes falan en castellano y otras partidas que directamente son en castelán, ¿no? sí? Y hay también partidas en inglés. Tambén sí. tamén en inglés. De feito, eh, por exemplo, manda de Saudado exclusivamente en galego, logo Galicia Rolera eh, galego e castelán, hai que ser sinceras, é máis castelán que galego, <laughs> e despois eh, hai outro que se chama Rolling Languages, que é para practicar idiomas xogando a rol, entón, <laughs> pois pues xogamos en inglés, son outros idiomas que estamos aprendendo. E, por exemplo, hai unha subida que é e en Panxón, que dirixen en galego, e a xogaron pois pues, persoiñas de Andalucía, de Valencia, de Madrid, e van aí facendo seus pinitos para falar galego de feito e varias están aprendendo galego iso, sendo de fora de Galicia porque foron un pouco entrando en contacto en Galicia Rolera co idioma e, pois, a base de lelo e de escoitalo e demais se foron animando así que que ben, bueno, pues ben. Pareceme, pareceme un proxecto super guapo eh, quitar ese presuizo que hai moitas veces de ai, ahora en castellano que non te entiendo no, tío, no. eu penso que todo é facer orella sí, eu mesmo vixe, que, xente Mira, riquiña pasoume a min porque a min eu son un galego raro para isto, vale? Eh, a min gustábanme moito os carnavais de Cádiz, vale? Sobre sobre uh -huh. de todo a parte cómica, a parte de cuartetos e eh, eh, de chirigotas, ¿no? Que son a parte máis cómica. Logo están os coros e as comparsas que son máis seriotes, máis de, ai, vamos a llorar estas cousas, ¿no? Pero a min gustaba a parte cómica e tal. E, e, e a base de, de escoitalos e escoitalos e escoitalos, eu xa collía todo, non? E puxenlos claro. un día a miña muller. E pode dicir se é mentira, eh? que está no chat, o mellor, pode dicir agora se Bueno, igual xa non está no chat, igual xa non vou traballar. Pero, pero pode dicir eh, se é mentira que que, que puxenlos unha vez e díxome no, no, non os entendo. Dixenlo, pero como non os entendes? Joder? É dicir, todo, ao final, isto é como todo, no? é todo facer sí. eh, facer orella e acostumarse, no? pero pasa cos linguas estranxeiras tamén. É dicir, sí. empezas co inglés e ranqueaxe un pouco, eu empecé ranqueándome un pouco e cando me viña dos Países Baixos eu prefería coller o teléfono e chamar que estar diante dunha persoa. Sabes, é dicir, chegaba a ese punto, xa escoitando xa collía todo, non, non claro. había problema. Sí. Entón é o tema vanse facendo. Tamén penso que depende, hai persoas que sí que lle se máis fácil entender outros idiomas, pero bueno, ao final podes facer oído. E ao principio en Galicia rolera, mentras a rol era mentre son estás xogando a rol, decir, hai un chat bastante activo e a xente fala por ali, e pois hai <coughs> xenteña como a min que falamos en galego, aínda que nos falen en castelán, que somos así. E, entón van facendo oído e se non entenden algunha palabra así, pois se la explicas tampouco hai máis problema. Entón, bueno, no entón, comezan un pouco polo lido, entón van atando cabos con máis calma, e logo se xogan xa, e non están as partidas subidas, e agora, cando vai ser o evento presencial, boa parte das partidas van a ser en galego. E xa lles dicimos, eh, podedes poñer un vídeo dos que están subidos en galego, escoitade, eso entendedes, pode xogar perfectamente esas partidas non vai haber maior problema, que hai unha palabra moi enrevesada, se non se saca por contexto se pregunta non, non hai máis problema e logo iso ao final fixome moita ilusión porque por exemplo yeah. en algunhas partidas sacaban algunha expresión en galego estas persoas que ainda non estaban aprendendo era como moi bonito ten que ser ten que ser cómico ¿no? es unha expresión galega e eh, con acento andaluz ou cosas así ¿no? sí, sí, sí logo na presencial estaban tamén igual estaban isto é moi de ubrense todo o rato oi eh, a outra parte que me posa aquí que vamos falar do colectivo. A ver, é que me puxeches aquí nos días do orgullo. <laughs> Tiven que sacar un pouco de tempo para poder. Jo, eu sinto é que é que, que, <laughs> que se se o facía se non facía coincidir con isto, eh viñan as excusas do ano pasado que foron é que mo pous son do camiño e é que me pous, non sei que, <laughs> os do castelo de Vimianzo estarán dicindo é que tamén poñermo o fin de semana do asalto do castelo de Vimianzo os de Naraío na miña poboación en San Sadoriño estarán dicindo, eh que tamén o pozo o fin de semana do Festival do Río Castro. <ríe> <ríe> o no, final día, non o... se fai nunca. Sí, xa supuxen que poñese este porque que inevitable coincidir con algo. Claro. Pero claro, era en plan outra vez vou dicir que non. Porque... <laughs> é que por ontem non puiden facer a prova porque estaba collendo un bo a Madrid. Entón, uh -huh. nada, pois pues aquí estou dende Madrid. Que estás es del... en Madrid? Agora, agora mesmo? Agora mesmo estou en Madrid, teño usurpada a casa de miña moza, <laughs> así bueno. que sí, aí estou. O sea que está eh... a tua moza así. Non, no, a miña moza está co seus pais. A ver se acaba, <laughs> a ver se acaba. Aí no, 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 estás ti xoa. Bueno, a casa de mami Jolín, entón así está calquera. Pois pues claro. eu estou en Madrid tamén. Eu estou en Madrid. Ah, pois pues sí. Pues mira, <laughs> quedaría contigo se non fora que vas a estar reventado. Esto, no, no, é que, é que vou quedar, vou quedar coa, con esta de aquí detrás. Esta, esta de aquí, aí no medio vou apoyar sí. a cabeza, cando acabe, e <laughs> <laughs> penso que non vou erguer ata o domingo pola mañá que arranque, que arranque para a casa. Pues é unha opción. teño estades vendo agora un, un precioso anuncio que nos mete YouTube aí, no, donde estaba o contador, eh? dicirvos, curiosidade, o contador é eh, un vídeo de YouTube. Y YouTube mete anuncios a un contador de Conta atrás de 24 horas. Cuidado, ¿eh? Está bien. Joder, para YouTube. A todo. A todo, ya metemos publicidad, chico. Sí. Bueno, contame de colectivo. Nada, ¿Qué pasa es... en Madrid? viñeche o vinhe... estiveche, estiveche en alguna manifestación? ¿Alguna asuntanza? No, es por primera vez. a a, que, a celebrar o orgullo, aquí en Madrid, a manifestación e demais. E porque eu non sabía que era parte do colectivo ata o ano pasado. Así que sí que apoiaba o colectivo e demais, pero manténdote un pouco a marxe. Sigo sentíndome a marxe porque realmente o non estar, digamos, amosando, pois non sei, eh estando como muller ou demais non vives directamente moitísimas discriminacións e nada, entón a miña loita no colectivo pois foi sempre máis de apoio e demais que hmm, de ter sufrido eu nada entón nada e de, de todas formas podemos falar disto e do rol, porque aquí tamén se pode entón non hai problema porque é si sí que é certo que por exemplo a, o registro de cantidad de, de mulleres e de homes ou de membros do colectivo en plan, pois, dous homosexuais ou algo así en o rol pois é escaso, igual que nas películas e demais non se amosa demasiado. A maior parte do tempo son homes cis o que saen nas, nas partidas. Entón eu, por exemplo, cando collo unha partida de rol que xa está creada, unha aventura, cada vez que aparece unha personaxe, eu que fago é tirar un dado. Se saen pares eh, de muller e se saen par e un home. E de aí xa me saen pois, bastante cantidade de parellas LGTBI ou demais en as miñas aventuras sempre. Las personas que hagan lo que quieran pero a, a, en esta de npc se decir las personas que no controlan de base se asume que son bisexuales o pansexuales de forma que se lien con quien se lien aquí nadie les va a mirar raro entonces sí. siempre se parte de ahí y después sí que hay algunas tiradas por ejemplo que pues podrían gadir personas es, eh, trans o demás sí. anda que finalmente muchas veces no se nota que son porque tampoco hay es que vayan comentando ni nada pero sí. bueno eh, para dar máis visibilidade de máis o colectivo, sí que o colectivo e as mulleres, porque eh, iso nas partidas normalmente a maior parte do que saen son homes e desta forma sí que consigo pois, que saigan máis mulleres. Por exemplo, nunha das que estou dirixindo, alguén fixera a conta, era como 80% ou así da presencia era masculina, era porque había unha NPC feminina que saía moito. Entón era como... <laughs> a totalidade era xogando todo homes e todo o rato. E cando ti vas a engadir unha personaxe, ao final os sesgo ti tamén o tes, entón acabas engadindo de base un home. Entón por iso ¿Qué, de tirar qué pasa, o dado de homens. Que pasa con esas historias? Porque falase moito, non, neste, neste ido de cousas, falase moito desa de feminización excesiva das guerreiras, no Sen embargo, os guerreiros van tapaos ata arriba de, de ferro e de... E de, e de e de corazas e de non sei que, e sen embargo, venme a cabeza, non, non ten nada que ver, pero venme a cabeza xena, a princesa guerrera, non? que levaba pouco máis que un culot. É dicir, que, que pasa? Non hai, non hai unha batalla contra iso, non hai un, unha loita contra esa eh, ese exceso non? De, de feminización neste tipo de xogos das sí, personaxes de, de sexualización... eh, que, que de sexualización feminina sí. daquelas personaxes que son femeninas. Sí, a ver, houve moitos memes e eh, demais con iso de que pon un home un traxe e dí, bueno, presto xo porque tiñas protección e cando pon ela é malamente un bikini É como mm, o super que ahí te protexe todo o corpo. Sí, eso pasaba en moitísimos xogos, entón sí que hai moitas queixas, e demais, sobre todo onde o mundo dos, dos videoxogos, e iso hai unha gran cantidad de memes porque sigue pasando. Logo, en algúns, sí que dí, bueno, pois pues, homens tamén nos despelotamos un pouco e xa está, está todo igualado, e como, a ver... Non sei, eu me acordo cando fixemos un curso de, de diseño gráfico e nos dixeran, bueno, como sempre estamos poñendo mulleres bonitas e demais para que as mulleres non se poñan celosas, vamos a buscar un home, eh, buscar un home que non tiña nada que ver cos estereotipos nin nada, e dicir, pois pues seguimos igual, quero dicir, a idea non é compensar que nos poñades mulleres fermosas no. con... e deixar de sexualizar, que dicir, sí. unha muller xa está en corpo normal, non é ninguna... Pero mm. sí, síguese a ver, porque ao final, Sí, con mentalidade de enfocar todo a, a, home heterosexual cando realmente as mulleres levamos xogando os videoxogos dende hai moitísimos anos eu dende pequena me recordo que a miña Mega Drive dando todo e os meus xogando por aí que bello, que bello son <laughs> Mega Drive, tío A ver, se veis como este existen eu, eu xoguei o, o meu primeiro xogo, cando era cativo cativo, foi o Pong <laughs> bueno. E non era nin meu, era dunha veciña que, que era que tiña cartos para ter o xogo Claro, claro. No, no, yo pedía Mega Drive una la comunión. <laughs> Decía, me sí, sí. ven jugar a videoconsola y aquella o Pong conectabas en la entrada de antena de la tele. Había que desconectar la antena. Sí, y sí, claro, era por RCA, tío. Pero sí. No, bueno, ya podría entrar por euroconector a Mega Drive, yo pienso, ¿eh? Bueno. No sé, yo recuerdo el cable no sé, no sé, de antena, poco. pero ta... Non pero bueno. Teño na casa, eh, ali preciosa. <laughs> entón, voltamos ao tema L L M. Vale, perdoádeme, por favor, eh. En serio, non o fago adrede. <laughs> LGTBI a a plus uh -huh. Bueno, hai moitas letras máis, penso. Penso que sí. hai moitas letras. Porque o plus son máis letras aínda. Si sí, é pangadir ao resto de de persoas que non están dentro das anteriores categorías e seguramente vai crecendo a medida que se vai coñecendo. Pero como bueno, colaborache, como colaborache este ano, dende que, bueno, dende que chegache onte que fixeche esta mañá. <laughs> dende que cheguei onte malamente dormir. Na, pero non sei, eu sempre A ver, hai unha das das formas máis sinxeras, digamos, de axudar ou polo menos non de ir en contra porque hai moitas situacións nas que por presión social ven alguén e fai pois unha burla, unha gracia, na que se mete con, con alguén do colectivo ou fai algunha burla eh, homofóbica, e igual se digamos que o noso xefe, se é eh, pois non sei unha persoa que non coñecemos, sea que lle queremos caer ben porque o que sexa ou simplemente por que non queremos xerar ningún malestar, moitas veces, pois, ata lle rimos a gracia. Entón, cando rimos estas gracias, o que estamos facendo é a persoa ei, está ben esa broma que acabas de facer. Así que, sí. como mínimo, se non queremos meternos <coughs> en Lea, non rir. O sea, podes mirar con cara de pois pues moi guai o teu chiste boísimo, pilla ironía. <laughs> claro, o ideal, o ideal é que se lle faga algunha referencia a que non ten gracia e xa está, porque iso corta o suficiente o rollo como para que pare. Claro, aí pode entrar a atacarte e non, non o queres. Pero imagínate que alguén fai un chiste homófobo e ninguén lle ría gracia. Vai a inmediatamente captar que iso non é aceptado neste entorno e que non siga por aí. Porque normalmente, pois pues pensando pois, pues, eh, na homofobia ou pensando pois, pues, na violencia de género ou demais, ao principio todo empezar en de abaixo pero pasamos ou nos desinteresamos un pouco do tema e vai escalando. Entón, o primeiro, o que fan é un chiste para probar se se acepta ou non. Se se acepta o chiste, o seguinte xa é máis bruto. O seguinte máis bruto, ao final é unha colleja, ao final é un capón, e ao final acaban agredindo e xuntándose en grupo. Entón, se cortamos de base, pois pues xa fixemos moito. E, por suposto, visibilizar, eu agora mesmo sí si que intento visibilizar pois que formo parte do colectivo. Porque, outras realidades, claro, non? Claro, quero dicir, se ti de pequena non tes referentes nin nada, non o plantexas. Se, por exemplo, son bisexual, entón o ser bisexual encaixa a parte de que me gusten os homes, entón, eu, pois sempre pensei que fora hetero porque sempre estivera con homes e pois, non sei, todo mundo me dicía moi ben con homes, eh? como tens que estar. Sí. Entón, igual non contemplara sequera que pudera estar con mulleres, e iso que eu sei sí que coñecín pois, a, a alguna lesbiana de pequena de máis, pero nin sequera se me ocurriu é habitual que as persoas eh, bisexuais e moitas persoas homosexuais tarden moitísimo en enterarse porque non o contemplan como opción. E plan, bueno, igual non che gusta un sí, unha persoa de por... outro sexo porque non apareceu esa persoa. Ou quizáis e... por presión, no, por presión social, por... Sí, cando te das sí. conta, moitos o negan porque, a ver, eh, o recitamento que podes recibir é brutal. Eu, cando me din conta, xa vivía de forma independente e libre, eu tiven que sair do armario, tiven que quedar coa miña familia e dicirles que era bisexual. Que algo que unha persoa hetero non ten que facer. Que... Como foi ese momento? Foi unha escena, a típica escena de tiburón de efecto pasillo desta de... <laughs> a ver, eu realmente estaba bastante preocupada porque iso, son independente, pero se eu dependese, por exemplo, da miña nai e tivera medo de que non o pudera aceptar, ostras, que igual me teño que ir da casa, es un dependente, ou... Imagínate que tes 14 anos xente, e tínas, ¿no? estás na escola. Claro, entón, como a... Eu non tiña ninguna desas presións. E, de feito, eu pensaba que non iba a haber ningún tipo de problema, pois porque, quero dicir, xa coñezo a miña familia, en principio non contaba que hubiera ningún problema. Entón, eu ia toda sobrada, relaxada demais, pero, ainda así, bueno, mi herma quiso estar presente, non sei se para darme apoio para cotillear, pero, bueno, era veuse. Entón, pois, que dei... Os meus pais están divorciados, entón, que dei parte, cada un eh, nos dous momentos sí que sentín, xusto no momento de estar aí na comida en plan, a tensión de ui, ese, <laughs> sabes, iso que eu estaba moi segura e efectivamente non houve ningún tipo de problema pero só esa tensión que tens que sentir simplemente a hora de contalo eh, en eso, no meu caso era unha tensión moi liviana, o sea, pensar unha persoa transexual que lle tens que dicir non sei, que non te sintes o, o xénero que te asignaron é como, ten que ser brutal a presión e o de pensar e que se non me acepta, que? Entón, normal que moitas veces o vayan atrasando. Eu, un compañero, eh, recordo, cando coñecen que xa era bastante maior, eh, quero dizer, era maior de idade, pero todavía vivía na casa dos pais e dizía eu non o podo dicir porque meu pai me vai botar de casa. El tiña moi claro que no momento en que o dixera, a súa familia o ia rexeitar. É como moitísima presión, é dicir, se eu quero amosarme como son, vou ter que arriscarme a, a que me voten. A, a, perder a miña familia, si, sí. é sí, eh, como, pues, ti tí, claro, típico que se por aí, por eso es que non te merecen, ou pues, mandas a tomar polo cu, porque, xa, claro, dicilo dende fora está moi ben, pero <coughs> ti pensa friamente pues, non sei, sé, teu avó, teu avó, que terás vos recordos, ou teus pais, ou o que sexa, es de pronto vai ser abrir esa porta e pensar outra, é como, es, esa tensión... Hai un refrán, hai un refrán en español que di, consejos vendo pa mi no tengo. Claro, porque é moi fácil falar dende fora, pero en canto tío vives dende dentro dis, "A final non é só que xa, digamos, o teu pai deixas de velo, é que e logo as persoas que están conectadas tamén, todos os recordos que o, o día do pai, pois pues xa non vas a non ten sentido que igual se facía ilusión o que sexa a irlle a a velo ou que sexa ou igual xa non podes quedar coa tua nai ou xa o sea, non podes ir a hacer tobar porque tal, ou calquera cousa, que ten moitísimas implicacións que non somos conscientes de entrada, pero despois, claro, as bodas, e eh, os cumpranos, e eh, non sei que, empezas aí a rascar. Oh, é que, é que para... O... Oh, é, é, é que para moitas familias mesmo seña unha, unha vergonza, é dicir, que, que, sí. que sintan vergonza de, de que un fillo en concreto pues, lle pase iso ou cousas así é que ó, pensamos que agora está todo moi avanzado, pero aínda así, no, hai moitas veces que como te poden mirar ou <coughs> facerche sentir, é dicir, pensar en que se trabucaron, que eles fixeron algo mal, que ti saiches con algún tipo de defecto ou que ti viches algunha vivencia que che fixo cambiar ou que sexa e se piden que te ocultes ou o que sexa e aí tamén esas implicacións de cara a parella. Pran, se a ti che pedisen agora mesmo que ocultases que estás coa tua muller, a sensación é como que <laughs> a sensación primeira que tes eh, se eres eh, unha persoa normal é eh, dicir pero que estou facendo mal sabes cuestionarte hostia pero estarei facendo algo claro, mal e dicir ¿no? que te queren ocultar a ti a maior a, a tua nai ou a teu pai che di Vale, me acabas de dicirme isto, o dixiro, e agora che pido que ocultes. Eu acéptote, pero oculta-o hai Aí ti podes facer moitas interpretacións, entón é como... Vale, e se entende que moitas veces tamén hai medo, porque obviamente hai agresións, pero non podemos vivir con medo. Entón é o rollo de que de protexerme, se avergoña, que, que hai aquí detrás. Entón, pues, ao final, é máis dano extra que che fan persoas que che acaban de dicir eu si te acepto, hmm. pero ti intenta ocultar o calar un pouquiño É como, é que... Eu son da idea de que calquera cousa que veña diante dun pero, xa o sea, é no, no, <laughs> <e> no. estás <laughs> sí. dicindo, eu e teño unha canción poetarras moi boa, iso. Vale. Eu non son racista, pero, sí. <laughs> sabes, entón El todo o que poñas antes do pero non anúlase co pero. Entón claro, si sí. si, sí, sí, eu eu apoíllote, eu apoíllotellesi sí, moi ben, tal, pero non llo digas a papá. Claro. Pois, pois moi mal. Sí, eu xa tiven esa vivencia de, de ter que decir en a familia podo contalo ata onde, porque a ver, teño unha familia grande e hai de todas as cores políticas, sabes? Entón sabes que algúns non familias. vai a facer tanto chiste. Entón, como me apetece a min que nunha comida familiar haxe discusión, bueno, pois pues a min en concreto se hai que haxe. Pero a min porque <laughs> Seguir, la como, a mi familia, como, bueno. como a do vídeo de Noa ¿no? A do vídeo de Noa que fixo aí eh, para o Chanfaina o Toño Chouza que dille a, a neta a Boa, dille a Boa son eh, como era como liberal comunista, unha cousa, unha cousa, un contrapunto que diste non pode ser. E di, "Abuela, soy liberal comunista anarquista", unha unha barbaridade, dille, ¿no? E di, a ti que te hacen falta son unas hostias, sabes? En plan, nilla eh, algo así, unha cosa así, cala e come que che enfría fría, ou algo así lle di, non? Pues, sí, a sí, ver, sí. pero eu sei que entendo que en algún ase como o medo ou demais ou iso que se pode romper a familia, pero en realidad a familia non se rompería por ti, se rompería porque esa familia, pues, os conceptos, os principios que teñen, non son compatibles entre sí, porque, a ver, <laughs> non sei, se, a mí, por exemplo, se a, hubiera unha discusión cando se soubera isto, pois, pues, que queres que lle faga? Quero dicir, o problema viña de raíz, non ven por min. Ven porque aquí hai unha homofobia ou hai X problema, pero non é... Sí. Que si, o problema non é a persoa que se a como é. Eu, por exemplo, eh, como bisexual, que estiven sempre con homes sí que creo que aí sí que teño unha perspectiva bastante diferente de como trata a sociedade, ou simplemente como vives ti, porque és consciente de que non está igual de aceptado. Por exemplo, eu a primeira vez que fun a un hotel coa miña moza, a min chamoume a atención que o recepcionista, que igual non ten nada que ver con homosexualidade nin nada, pero nunca me pasara indo con home que nos dixo eh, ten unha cama soa, non é de dúas camas. E non xa. <laughs> Sabes, ela tomou moi natural, non sei, non lle preguntéis se ela lle pasara máis veces, pero a min non me pasara nunca na vida que me dixeran iso que andeba como mozo, como, obviamente, unha cama, fin, se acaba a historia. Entón, destas cousiñas que vas notando, que dis, pois iso, hmm. nas anteriores relacións nunca me pasara, ou, pois non sei, agora sí que tens un pouco máis de medo de onde llevas a mando, onde llevas un bico, non vai a ser que hace por aí algún... Eh? Algún australopithecus, no? Que veña aí... Sí, ahí... ese veña a poñer agresivo o que sexa. Sí. Entón, sí que vas máis alerta. Falo igual, porque é iso. É o que queres facer, o vas a facer, pero sí que, sí que teño esa sensación de estar un poquinho máis alerta que antes me daba completamente igual porque es consciente de que eu o aceptado. Dinos aquí Pero... eh Zupe Iza. Esa é a miña moza. Pois nos vendo agora. Eh, porque pasou máis veces, si. Sí. O normal, de feito, é que te den dúas. É que te ves, den dúas ves? camas. Claro. A mí nunca me pasará iso. Pero esas cousas normais eh é o mesmo que se se os que somos hetero e eh, analizamos un pouquiño, por exemplo, eu no meu caso, no, coa miña muller, que por certo corroboraba, eh o que eu dixen como certo. Eh, pois pues, eh a miña muller, claro, cando vimos por aí, eu non bebo. Vale? Eu normalmente conduzo e tomo sen alcohol. Uh -huh. E pedimos a mellor, imagínate, pois unhas sen alcohol e unha e unha mil nove a quen lle poñen a 1009. Claro, sí. E é moi curioso, son, eh, son aspectos da sociedade que ao final é o que lle chamo eu a presión, a presión social, non? Estás moitas veces sometido a iso, cando polo que seña paga ela, porque ela ten cartos e eu levo a carteira valeira, a volta poñe a min diante sempre. Sí, a min non pasará. E disti, eh, que, que eh, vas montar, vais a montar un cipito o tipo ali. Pois pues o mellor estaría ben, pero o típico xesto sí, de pasar yo a ela, en plan, <coughs> pero sí, sí, hai sí. así de en cando empezas a rascar. Eu recordo que cando íbamos ás inmobiliarias falaba eu, eu en algún caso en que eu falaba, transmitía información e a información e a outra persoa nunca me miraba e sempre lle falaba a él. Estábamos falando en triángulo, eu. Es foi en plan, obviamente sí. non íbamos a pillalo aquí, pero en que mundo, quero decir, nin me miraba. Que, que era unhas de poñer un guante destes do do béisbol, destes que teñen o dedo e e Claro, non sei, oí, oy, oíame, porque formación lle chegaba e respondía, pero non me miraba. Si, sí, e logo cando disen iso unha compañera dixo que fixera un viaxe como ozo, que pagara el todo, absolutamente todo, e a factura chegou a el, cando o nome del nunca o deran. Es dicir, tiveron que facer investigación para poder poñer a factura o nome do home. E así con tantas cosas. Pero vale, bueno, estaba, estaba avisando a nuestra próxima convidada. Sí. Eh, yes. Eh, lembranos por favor eh, que voy a anotar aquí. Señora, estuve uh -huh. anotando cosas importantes de Pos, 24 horas. Entonces, lembranos esa asuntanza aquí de Esther en Vigo, no Casco Bello en agosto. Vale, pues. se vaya a estar súper frisquiño. <laughs> Ei, ollo. O ano pasado no ático morrías un pouco, é certo, pero nos pisos de abaixo estás No, dio, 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 vais a estar moi fresco, pero o mellor pasamos calor. A ver, temos varios varios pisos este ano, vale? No primeiro se estaba ben, no, no último non porque iso é efecto lupa coas cristaleiras, pero van van a no cubrir en teoría, vale? É que me tocou dirixir o domingo pola tarde ali. É que unha tela, pero... unha tela. Confiades é, toda el... todo o se benestar a unha tela que van poñer ali. A ver, o... eu son especial especialmente feble a calor, vale? <laughs> Pero a ver, o evento é 19-20 de agosto, e a vai a ser, é, hai 4 horas de maña de 10 a 2, e logo de 4 a 8 pola tarde. Así que son 4 quendas, en cada quenda vai a haber, pois, pues, máis ou menos 12-13 mesas ou máis, porque temos mesas extra, é dicir, hai persoas que van a vir e se hai xente sen mesa, pois pues engaden máis mesas. Aquí xoga todo o mundo. E quen organizaba? Galicia Roleira? Galicia Roleira, sí. Rolera. Sí. Vale, rolera. ¿Y te des ya cuántas mesas diceche? Tenemos ya esas estampechadas. Son 49 mesas las que tenemos ya wow. fichadas. Y e luego tenemos bastante máster suplentes, que son estas partidas que pueden salir a mayores. En esas mesas hay partidas en castelán y e partidas en galego. Y, Vense y en xa... piña de toda España. Claro, y ya que están pechadas, ¿qué puede topar alguien que, que, que no pueda ya jugar en una mesa? Están ali. pechadas as mesas para sair, pero as inscripcións para apuntarse para xogar eh, as imos abrir o día 9 se non me trabuco. Entón, eh, o ano pasado, a, a ver, aí como, por exemplo, hai xente que é máis coñecida no mundo do rol, entón esas mesas enxense eh, moi rápido. En plan, está todo o mundo aí en canto se abren entón, e <laughs> directamente a darse inscribir e logo quedan en lista de espera 15 persoas. Pero hai moitas outras que tardarán moi sen enxerse. Entón, é dicir, esto, isto é o, o, o Tumor do rol en galego. Claro, claro. Eh, eh, hay que andar áxil, no? Ahora te collelo o es que novia. Que hay que poñer alarma, ahí. se queredes apuntarvos, entrar no, no Discord de Galicia Rolera e aí se vai abrir unha canle, cando creo que as dezo así. Está no blog, se buscades sí. o aniversario 2023, aparece. Puedo pasar o enlace por aquí nun chisco. Uh -huh. e, e aí xa está o enlace do Discord, se abrirá unha canle que as inscripcións, en canto se abra, hai como un bot, e simplemente reaccionando no, no tic, no icono verde, pois pues te apuntas. Obviamente, en, o interesante é non apuntarse a varias partidas na mesma quenda, porque non podemos duplicarnos. Entón, ímos claro. imos a intentar pasar as partidas esta semana que ven, a principios da semana que ven, publicamos todas as partidas, as 49, para que a xente poida ir dicindo pois pues, desta me interesa esta, desta outra, e cando se abran, xa se, se poidan inscribir. Hai partidas de todo tipo, E a maioría son aptas para principiantes sin ningún tipo de problema. Por exemplo, as que, ofre uh -huh. bueno, as miñas son de terror. <laughs> entón son aptas para principiantes, pero mm, van a no ser susceptible non susceptibles claro. a a a casquería. <laughs> claro, a ver, alguna é moi moi dura. Entón, eh claro. os avisos de contido <laughs> que poñen mortes, torturas e tal, es que se quede despaz, de paz e de outras, hai de danños a dragos varias tamén e hai hai de moitos sistemas, hai de avatar, por exemplo, de de Airbender Ai de, uh -huh. ano pasado houve unha, creo que está na de Magical Girls de que na que vos metedes na pel en plan Sailor Moon, pero só des as tan xogueiras. Esa está subida en viz? internet, si, sí, se que a quere ben, fun fungo laia. vos <laughs> sí, pues, vou a spoiler, jo, non me acordo, as ferreñas da Pan de Ireta. Cuando me transformaba, iba haciendo como ese... y luego lanzaba como un chakran como a Siena. No pasamos pipa. Entonces, es, muy, es, muy, es muy tolo todo, ¿no? Sí, a ver, que era esa. Esta dirigí una NIT que ha creadora de Galicia Rolera de Feitos ha buscado en Galicia Rolera esta partida. Ano pasado dirigí una novento, este año creo que no me dirigiré esa. Pero vaya, que hay partidas de, de todo tipo, de todo tipo. Debo dicir que unha das cousas que me, que me, que me queda no? de, de todo isto do, do rol é o fomento da imaginación, no? porque en todo sí. momento tens que estar, é dicir, aínda que o máster che diga o teu, a tua persoaxe así, asá, tal, fai isto, fai outro, o resto polo ti. Entón, eh, a máis imaginación lle botes, máis entretido pode chegar a ser sí. o, o, choio. Para no? min é a diferencia cos videoxogos, porque a mí nos vídeos me frustraba moito de tes os comandos que están programados para que existan, pero se queres tirar desta corda e tirarlle unha cortina arriba riba un inimigo ou escalar por aquí se non estaba no xogo contemplado que poidas, non podes aquí podes sacarte a idea que queiras, vai depender de que o máster te diga que sí ou que non, o mellor ser un máster que teñe pouca experiencia e te diga por favor non fagas iso, que non sei como gestionalo pero normal é que, que sí que poidas virte arriba e demais e se alguén di, joer, que non teño moita imaginación non se me dá ben improvisar, medo ningún como di andré tiradas pa diante porque ao final se vos ven bloqueados, pois, é dicir, non hai problema, se pasa o seguinte ou se dan suxerencias. E de feito, eu non algunhas digo, pois pode ser a típica fada que aparece desaparece a gusto, entón ti só xogas cando queres dis a fada aparece, dá un capón a este por dicir unha tontería e desaparece. Ti xoga na medida en que estés cómoda, non hai problema. Entón se adapta. Que guay. Que se veña todo o pois, mundo. Pois ximos agora, mentras, mentras nos, a, nos acompaña María, que estará agora mesmo vos pues, tentando entrar e todo isto, se che parece, imos facer un par de sorteos de, destes de libros que nos cedeu a Editora Xerais e de... de produtos eh, que nos enviaron as marcas aí falaches e reicentolo entón, imos co terceiro, penso que a pintura de vida de fabio rivas vale y eh, de poniendo eh, quiero agasallo. no no chat os que siente que se chat no va por aquí y de chantando un quiero agasallo. si queréis participar no sorteo y e, eh, lanzamos su sorteo en un par de minutiños entonces ide llegando ahí ya tenemos por aquí a maría entonces eh, en cuanto remate este sorteo maría eh, fagoche pasar vouche lanzar vouche ir lanzando un banner para que o leas porque esta maña foi unha decisión de esta maña, entón eh, pouco vai ser, pero, pero é un detalle que quería ter. <coughs> entón, ide ponendo que era o gasallo por aí eh, e imos lanzar xa o sorteo. Entón, eh, ah, bueno, espera, que teño que compartir teño que compartir a, a pantalla para que vexades o sorteo, a ver si me vades aquí a, a ver si me ides a ver se si me ides de mandar aquí por, por cousas raras. Entón, entón, compartir pantalla e este. Vale, estaba a gañadora do anterior, que é eh, Paula González Fernández. Imos dar de novo, e a ver quen leva este terceiro libro da tarde. Imos facer dous sorteos, María, e despois xa che dou paso e, e, e xa despedimos a Jess. Entón, eh, José Rey Rivas, maniféstate se queres eh, o agasallo ou se non o queres. Eh, manifesta, di, quero o agasallo. Aí, eh, se é que estás por aí, se non, conto. Conto cinco, catro, tres, dous, un, cero. Sinto moito. Voltamos. É que isto, eh, se non, faise moi, moi tedioso estos sorteos. Entón, eh, tedes que poñer no no chat da das redes dietista realista queres o agasallo Eh, o libro e eh, un lote de produtos de Aifalaches. Entón, dietista realista, eh, quere, quere, perfecto, pues, eh, dietista realista. bien, esto todo moi analóxico, todo con papel. E agora o seguinte, o seguinte libro que que ímos eh, sortear É, eh, o seguinte libro é A Pioneira de Héctor Pena vale? da colección Fora de Xogo entón, A Pioneira de Héctor Pena e tamén outro lotiño pequeno de produtos de mm, Rey Centoro, entón vou poñer aquí A Pioneira e vou lle dando vale? e de dando a Quero Agasallo, as que queredes participar que, que non lle derades antes e eh, sorteamos de novo Pionera más rey Centolo. Chiqui Calvo, eh, Gañador, eh, Queres o agasallo Rey Centolo, acaba de poner Quero a Gasallo, pues claro que quererá, digo. Eh. Queres o agasallo, ¿no? Entiendo que sí, eh, porque acabas de poner, hay nada, hay un minuto eh, Quero Gasallo. Pues parabéns, eh, Chiqui Calvo, Chiqui salvo eh, pásame por calquera das nosas redes da Lobeira Today, pásame un enderezo o que poida mandar eh, tanto o libro como os, os artigos de os artículos de Reicentolo. Os artigos de Reicentolo son únicos, non se poden cambiar. Eh, Se, se o que se me ven a má é unha talla enana, pois eh, tedes un agasallo, mercado xa para alguén, entón eh, sinto moito, este ano decidín non sortear tallas, talles, perdón porque porque me parece un poco triste ter que, que alguien diga, no, no, no quiero, sorteo otra vez. Entonces, eh, eso. Vale. Jess, eh, muchísimas gracias por estar por aquí, muchísimas hacer. gracias por pasar eh, esta hora con nos falándonos de rol, dándonos esa explicación tan buena de rol. Hay una por ahí, así que... <laughs> a quien quiera pasar, eh, puede pasar eso. O 19 e 20 de agosto, Galicia Rolera, eh, no Casco Bello de Vigo, na asociación que? Sí, na asociación veciñal de... que está ali xusto en fronte de Araxe. Sí. Asociación veciñal... Da Casco Bello, sí. Penso que nos reunimos ali cando fixemos a asociación cultural. Pois pues de nos deron a planta da baixo, da oficina, arriba de todo e logo o primeiro, así que hai as mesas repartidas. Sí, sí, está ben está ben. Pois moitas grazas. dámolle paso xa, eh, quítote do directo, vale? Baste cando queiras, eu non, non voto a ninguén. E molle dar paso a María de, da asociación Art for Dent, que non é unha asociación, é un proxecto, non? Bueno, xa somos asociación. Xa son desa asociación, perfecto. Sí, eh, benvida, benvida María Gracias. Castelao de Art for Dent, que nos ven a explicar, primeiro de nada, que é a enfermidade de dente. Pois é unha enfermidade destas eh, moi rara eh, que, bueno, tampouco nunca na miña vida escoitar a falar dela e realmente é unha mutación no cromosoma X que afecta aos riles eh, bueno, eu son a portadora da enfermidade a mí non me afecta, é unha enfermidade de homes as mulleres portamos e os homes son os que padecen Entón, o que fai é que, bueno, pues, os pacientes, eh, bueno, depende, non? Uns máis afectados, outros menos, a uns desenrolos e llena a edade adulta, outros, como no caso do meu neno de Hugo, empezou a dar síntomas con 4 meses. Entón, eh, bueno, o que lle provoca a él, pois, el non medra normalmente, ten hormona de crecemento, ten problemas de osos, eh, ten unha insuficiencia renal que xa vai por menos da metade da, da función renal, E, bueno, moitas desas cousas tan agravadas que as teñen tamén, que as ten el neste caso, falo xa do meu neno, porque é o caso que teño evidentemente, en que somos asociación, somos cinco familias, é que nos tardamos en ter un diagnóstico seis anos e medio, non foi porque non o intentáramos, sino porque ten unha alteración genética bastante complicada que o sistema que había non se daba a detectar o que era o que tiña, e non veo hasta decembro de 2019 cando me dixeron que tiña dent, e, e bueno, e aí foi, claro, os anos previos pois non sabían moi ben como tratar o, o tema. Non é que teña un tratamento, porque non o ten, pero o que si ten agora é que se está controlando máis o riñón, non? Entón, ten moitísima medicación, que son suplementos para, pois pues, imagina, a enfermedade que provoque que a parte de non medrar perde proteínas, calcio, fósforo, ferro, todo pola orina entón el ten que tomar moito suplemento pois, pues, para esa pérdida de calcio, para esa pérdida de potasio, para esa pérdida de tal entón, desde que tempos o diagnóstico está claro, non, moi... non, non lle traballa ben o riñón no, non, non, de... funciona, ningún dos dous están atrofiados, é como unha enfermidade degenerativa e eso pois eh, non, non ten cura a día de hoxe, polo que loitamos é por conseguir que se investigue E, e bueno, xa empezamos, xa sabes, como un proxecto, porque isto a nos deron o diagnóstico en decembro de 2019 e no 2020 chegou o confinamento. Entón, pois, aquí na nosa familia empezamos a darlle a cabeza, empezaron a pintar eh o neno co meu marido, que bueno, que nesta casa sempre se pintou, el sempre leva toda a vida é eh, profesor de arte, entón aquí sempre xa tiña o seu proxecto persoal, pero ora xa está todo orientado a o que está. Entón, así naceu todo, sabes? Empezou como eso e, gracias a empezar a darlle publicidade, cousa que nos costou moito ao principio, pois fomos coñecendo o resto das familias. É dicir, hai unha familia en Lugo, hai outra en Pontevedra, hai outra en Muros, eh, temos tamén a único diagnosticado en Asturias, tamén está con nós e fixemos dous anos agora, en maio, de asociación. Que ben. Eh, en, en como, eh, como mellora a situación eh, facéndose a asociación, o sea, que aportou o asociacionismo que non estaba aportando o proxecto? Home, pois pues, unha, a nivel xa psicolóxico e de apoio entre familias moito, xa o digo eu como bueno, para min personalmente non é o mesmo estar sola eh, toleando aí por algo que ser varias familias Ademais, hai, hai xente que hai... Bueno, algunha das familias teñen nenos máis maiores, tamén vas vendo cousas que poden pasar, que non, bueno, que non, é, non é que poida pasar xa, pero isto xa te digo é unha enfermedade rara. E despois, a nivel asociación, pois, home, na asociación estamos todos metidos, eh, a nivel, como se suele decir, transparencia e fiabilidade, somos todas as familias as que estamos aí eh, metidas, e, eh, e despois es que presionamos o hospital o asociacionismo que nos que nos eh permitiu pois que metemos bastante presión ao hospital para que pois para que investiguen sobre esta enfermidade. É dicir, antes pois somos mira, somos agora mesmo uns 10 casos en Galicia, solo. Mhm. Uh -huh. E entón antes nadie lle facía caso, pero bueno, agora foronse, eh xo xuntando estamos facendo analíticas aos nenos, abreuse, empezaron xa un proxecto de investigación aquí en Santiago, no Nefrochus, que para onde van todos os cartos que nos conseguimos con, con todas as cousas que facemos van para aí. E, e entón para nós é moi importante que teñan o foco en DENT, sabes? Tamén temos coñecemento de que en setembro comeza unha, unha persoa a facer a tesis sobre DENT aquí no Nefrochus, e para nós eso é la hostia, así falando mal. É moi bon, é moi bon, sí. sí eh, eu esta mañá eh, erguime erguime así e decidín dixen, jo, xa levaba co, co, run run na cabeza de facer isto eh, algo benéfico no facer dende a nosa pequenez, porque ao final somos pequeniños e conseguiremos como moito 20, 25, 30 euros porque é coas suscripcións de Twitch nada máis pero sí que é certo que decidín esta mañá pois, pues, que todas as suscripcións que haxa durante este, esta emisión de 25 horas e media que temos hoxe, pois, pues, eh, o final falarei contigo e eh, farei un ingreso polo valor eh, que me diga Twitch que gañei. Vale, é dicir, se si Twitch me diga gañache 45 euros, pois pues 45, euros que lle, que lle farei a Artforden para para que para que poñer ese pequeno, pequeniño, pequeniño grau de area e, eh, eh, que, eh, que todo tire para diante, no? porque a verdade é que canta impotencia sintes primeiro ata que tes eh, esa ese esto é unha pregunta, eh? Vai lenta a cousa porque estou formando aí. Sí, sí, estaba... Canta impotencia che dá eh, ata que tes un diagnóstico unha diagnose e canta máis se suma cando a diagnose é eh, que é o mal de dente, empezas a ler e a saber o que é o dente. Bueno, antes de nada, gracias pola iniciativa solidaria, vale, moitas gracias. Eh, impotencia, moita, o sea, a ver, é eh, que, unha, cando tes un neno, eh, eu, era o meu primeiro neno, eu eh, teño dous nenos, vale? Entón, eh, Dinche que dinche no, empezas a ver que hai un problema, o neno non medra, eh, tal, xa hai impotencia, eh, con tres anos non se autoleaba aquí porque vía que non había unha, non había nada e eu necesitaba saber que é o que pasaba. Entón, eh, fixeron unha biopsia con 14 meses, saleu que había algo nos riñóns, que era algo nos riñóns, pero non había un nome. É dicir, había algo nos riñóns, non se sabía como había que tratar eso, eh, dabanche unha pastilla para unha especie de tensión e non sei que, e tira millas. Vale, pero ti vías que un neno con tres anos estuvo en fase pretrasplante. Uf. Entón, eh, claro, e se o ves con tres anos, pues era, naceu nun percentil 90 e chegou un percentil 3. É dicir, era como que non era nadiña, sabes? E hai entón, volta atrás diso. No, todo que, o reño que perdeu nos primeiros anos non se recuperou non se recuperou. O sea, por eso está Hugo, xa che digo, ten a, día de hoxe ten 10 anos e ten menos da mitad da función renal. Entón, hubo aí un daño os primeiros anos que foi, bueno, foi pues, insalvable, por decir, de alguma maneira, non? E, bueno, con decirse que eu, con tres anos eu marchei a Barcelona, fui ao Valdebrón, porque me falaron dunha nefróloga que é a millor de España e de medio mundo, pediátrica, a Laule Bay, díxome que, bueno, que este neno tiña que estar con a hormona de crecemento, empezamos a pelear pola hormona de crecemento que aquí non lle daban. A hormona de crecemento foi o que lle dou a vida, o gusta ten a calidade de vida que ten agora gracias á hormona de crecemento, ti o ves, non parece que sexa que teña ninguna enfermidade, eso é unha enfermidade que vai por dentro, tampouco lle doi. Claro, no, Refírome, esa enfermidade non ten características físicas externas. Como, agora por exemplo... mesmo, a día de hoxe, Hugo, non, pero hai algún vale, caso... se non asociación... está tratada, así... Non, pero hai algún caso na asociación, por exemplo, esta, esta enfermidade provoca eh, raquitismo óseo. Entón, por exemplo, oh. un dos nenos que está na asociación pois pues, desviouse unha perna 21 grados dun mes para outro. É dicir, son cousas que poden pasar que, como digo eu, non as quero pensar, teño que ir tirando día a día e intentando loitar por... É que é único, sabes que pasa? A impotencia é... No, impotencia é. Eu a miña impotencia volqueina en facer todo isto. É dicir, porque como non podo estar parada, nin eu podo facerlle nada máis ao meu fillo do que fago, pois vou intentar polo menos facer o máximo posible para que os médicos teñan algo de cartos para que haxa unha persoa que estea analizando o dente que estén o millor mirados posibles, que, que se hai un problema, pois estemos todos relacionados, ao final, estar todos en, en comunicación e saber que hai un caso que lle pasa isto en Pontevedra, que hai outro neno que lle pasa a outro, sí dacias pistas, é dicir, ao final, como dín aquí no laboratorio, cantos máis casos haxa é mellor para a investigación. Claro. Para fixéronos unhas mostras de orina e de plasma aos nenos e ás nais portadoras, entón, cantos máis casos haxa para analizar é mellor. Por eso a miña labor, bueno, o que intento facer é que nos xuntemos os, os bueno, pues os casos que aparezcan que poidan que poidamos estar comunicados. A difusión, no, ao final, a difusión para, que, difusión para que, para, que, para que chegue sí. a cantas máis xentes mellor. Eh, vin estes días eh, que fixestes unha foliada, foi? Foi unha foliada, non? Bueno, o Festival Solidario, si. Sí, foi o Festival Solidario Art for Den, non? Embrión, si, Fest for Den, lle chamamos. Que eu, que eu, que eu estiven a punto, estiven a piques, es de feito comentar a che pola redes, dixera che, sí, sí. jo, tal, que... Que, que, que que guai, a ver si podo, tal, pero claro, cando vi onde estaba Brión, dixen, eu me cago na leche, quédeme está, un poco... que un pouco... Xa, home, pero dende den, <laughs> den de San riño quedaba un pouco así a desmá, <laughs> entón dixen, va, pois pues, non podo, e foi quizáis tamén un pouco, pois, pues, por esa parte, pois, pues, dar o meu, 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 meu non con isto e tal. Eh, dínos aquí a dietista, lanzo che aquí a pantalla, dínos, estou lendo sobre a Dent, Eh, que pasada de enfermidade? Que tipo de suplementación toma? Vitamina D e calcio? No, vitamina D non o toma, tomou nunha temporada, todo depende de como este a, a, as analíticas. Fixemos agora a mediados de xuño e cambiaron a medicación. Entón, el toma, pois pues mira, pola mañán toma ferro, ten que tomar ferro, ten que tomar tiacidas, que creo que é para reducir o calcio en orina tiacidas, toma citratos, que é outro bueno, medicamento que me preparan no hospital, toma semplar, que é unha, a única pastilla que lle poden dar para controlar xa non sei o que, e é unha pastilla de adultos, que incluso a doctora me dixo que non lera o prospecto, Eh, toma bueno, toma hormona de crecemento todos os días pola noite teño que pinchar de hormona de crecemento eh, toma eh, catro cápsulas o día de potasio claro, todo o toco... que, perde ao longo do día sí. no? por, por, lo, por, por la orina sí sí, claro, hai que ir controlándolle, pero claro, cando lle das algo que lle baixa moito o potasio, o sea, que lle baixa moito calcio, despois a el ten risco de, o sea, sube o, o potasio, ou baixa o potasio. El estuvo mm. co potasio moi alto, ora está con el moi baixo, se si é moi baixo... Que hai risco tamén, de infarto, temos claro. que ir a facer un electro, o sea, é como Ten que ter tamén unha dieta super controlada tamén, é dicir, porque ao final come... hai alimentos que suben o potasio, hai elementos que o baixan. si, sí, el estuvo, cocía as verduras e as hortalizas en dúas ou tres augas, agora xa non é necesario porque con unha medicación tuve que dar a volta a dieta. Estamos así, sabes, el toma as proteínas xustas, non, é, non, non pode tomar tres, tres vistas de carne porque a proteína falle traballar máis o riñón, eh, toma moi pouca sal eh, bueno, cousas que hai que ir, sabes, un pouco daqui outro pouco da lá e todo en función dos controles que temos cada dous, tres meses en función de como dá o anterior, pois dáme para dous ou para tres meses en función da estabilidade que teña e despois, pois, bueno, eh, cando lle dan calambres ou cousas así que a veces lle pasa pois temos que ir a xustar medicación bueno, cousiñas que, o que Claro, tamén eh, haberá analíticas de, de orina de oriños eh, periódicas, non? e todo isto. Sí, sí, de, de orina e de sangre. Cada dous, tres meses, todo. estamos no hospital, si sí, temos que telo, si. Sí. Oye, como pode como pode axudar a xente a Arforden? A como parte pode? de estes que hoxe, que que está ben porque de cada suscripción levarán, pois pues, cederán eses 2.50 que lle dan ao creador, pois pues, a á asociación. Bueno, máis ou menos 2.50, non son 2.50, pero máis ou menos. Entón, como poden colaborar se queren con Art, for, Art Art for Dent. Ah, perdón, mira, que estaba lendo da dietista, dime do da auga. Un ten que beber 3 litros de auga mínimo ao día porque Mínimo. Sí, porque mexa máis de 2 litros e medio de auga, entón ten que beber máis do que do que do que ten, do que perde. Claro, non, claro, se non sí, é unha é unha historia. Sí, cando hai unha gastroenteritis nós temos que ir para o hospital, porque o en medio día vomitando sin ter líquido no corpo xa se deshidrata. Então baixa a función renal e temos que ir a Como nos poden axudar? Pois, bueno, eh, ti xa coñeces o proxecto, isto naceu como un proxecto artístico, agora facemos moitas máis cousas, porque, bueno, pois hai xente que nos axuda a facer o festival, agora estamos metidos tamén en facer alguna cousa deportiva, porque hai xente que tamén nos animou a facer así, entón, eh, nos temos unha web e as redes sociais, que son artforvent.es, aí temos unha conta bancaria e un bizum donde se aceptan donacións, e despois temos... Eh, bastante cantidade de produtos solidarios que nos fai Reicentolo. Desde o principio, bueno, empezaron eles a facernos as camisetas que están en base... As camisetas fixeronse en base a debuxos que, que fixo Hugo, que fixo o meu fillo no confinamento e que seguimos, bueno, siguen facendo así a un ritmo máis relaxado porque non temos o mesmo tempo que cando estábamos confinados. Si, sí, o primeiro foi este, non? O primeiro foi ese, ese rayo chame ese rayo porque así lle chamou Hugo ao principio e en base un pouco a eso o noso lema que é un rayo de luz e xira todo un pouco e, en torno a arte vale e as camisetas que temos pois están basadas en, en, en debuxos del e vendense na tienda online e, de Rei Centolo e uh -huh. Aí non, a, aí non as terás. Que no, eh, aquí de... aquí está na está web de eh... Centolo, na web de Rei no apartado Temáticas, aí hai un apartado que se chama For Dent e mm. o 100% do beneficio de todos esos produtos que temos camisetas, tazas, láminas e demais, todo vai para a investigación. Rei directamente mánda ao hospital. Desde que comezou todo isto, Rei leva máis de 20.000 euros mandados ao hospital solo de camisetas, tazas, mascarillas e, e bueno, a verdade é que bueno, que, que vou decir? Estou super agradecida porque non nos coñecíamos de nada, mandeilles o proxecto e encantoulles e están nos axudando mogollón. Esos de Mona e de Rosa, fixémolos porque outra das cousas que facemos son murais urbanos que os fai o meu marido, ponse subes a grúa e pónse a pintar a Rosalía, temos en Padrón, en Lugo, eh, fomos ás Meninas de Canido tamén, Eh, Eh, bueno, entón é eh, Todo o que facemos é dar visibilidade e intentar que, bueno, pues que vayan os máximos fondos posibles para aí. Porque ao final eh unha investigación parece que é un pouco inalcanzable para para un bolsillo normal, vale, e é algo que nunca deixan de necesitar cartos ata que se consiga algo, que tampouco sabemos se si se vai conseguir, pero bueno, temos esperanza de que o millor algún parche polo camiño poida poida aparecer e, eh, e eh, bueno, eh, aí estamos Bueno, pois pues xa sabedes eh, se queredes colaborar con, eh, coa asociación Art Dent se coñecedes a alguén que teña eh, algún familiar algún fillo ou algo eh, relacionado co mal, coa, coa enfermidade de Dent poñedela en contacto coa asociación xa a asociación Art Dent dios, teño a voz super <laughs> estou me escoitando e levo sete horas e cuarto. Xa, xa xa claro. Eh, eh, son sete horas e cuarto sen parar de... E noto, de noto como que vai a voz un poquinho tal. Pero, eh, iso, eh, poñedevos en contacto xa seña, mercando as camisetas eh, na... na na páxina de Rey Centolo que está desvendo en pantalla esta ligazón que eh, puxo aquí a, a dietista realista vale eh, barra es barra 525 guión art guión for guión dent ou falando directamente con Art for Dent nas redes, contestan sempre, porque eu devo sí. dicir que contestan sempre, dentro do primeiro día. Estou eu aí, estou aí detrás. Então... <laughs> estás pendente, estás sí. pendente. Então, bueno, eh... ao final é como o meu segundo traballo, ¿no? por decirlo de alguma maneira. Non traballo, é o meu proxecto, pero dedico a mitad da miña vida está dedicada á asociación. Eh, mm, que esperanza tedes con todo isto, é dicir, eh, esperanza dunha cura, a esperanza dunha mellora na calidade de vida, eh, dunha regulación da da pauta médica. a ti, Cale, a, a, a esperanza que tes máis a bote pronto, máis preto, no? De dicir que que che gustaría que fixeran primeiro. Que me gustaría de decir, que fixeran primeiro, Coño, obviamente en... Obviamente unha cura. Home, claro, pero, eso... refírome, vale, a pero non sendo como a cura digo, é o último que se perde. Que que mm. que me gustaría, pois pues, co mellor veran cunha clave para facer que pois pues, que deixen de perder algo. Imagínate que deixen de perder proteínas, que deixen de perder algunha das sí, cousas que máis afecte. O millor, as proteínas é o que máis afecta, non o sei, no crecemento ou eu que sei. Eh, que eu poida deixar de dar algunha medicación a Hugo, que está super saturado e que ao final ti como nai dache non sei que, darde tanta medicación e tantas historias ao neno e que ele sí, tamén se cansa, sabes? O final tamén era que ter algún tipo de protetor do fígado, non? É dicir, tomando tanta medicación... Non ten medicación... nada, no, no, non toma nada, non. Ademais, bueno, o pediatra, imagínate, se si o está enfermo, eu que sei, pois pues, eh, sempre intenta, bueno, vamos a intentar a ver se si aguantamos sin apiretal ou sin esto, porque puf, canta máis merda. Se lle dé a Hugo, todo vai para aí, sabes? O final... Jolín, cando lle demos a hormona, cando empezamos a darle a hormona de crecemento, os papeles que tivemos que firmar para, para a hormona era como se lle estuveras dando e ao final fanchaste dudar de, de, se de si ya deberías de dar, tampouco se sabe se si iso pode ter algún efecto día de mañán, pero claro, como digo eu, eu teño que mirar polo neno agora, vale, o neno ten que ter un, un, día a día, unha calidade de vida, dentro de dous días pode me caer unha bocada a mí na cabeza e el tamén. É dicir, Hugo, antes da hormona de crecemento non tiña unha vida normal vale? O sea, non podía ca súa alma, eh, non, non daba nin corrido medio kilómetro, o sea, quedábase dormido porque ten unha insuficiencia renal bastante grande. Entón, eh, eu teño esperanza en que consigan algo, en que, bueno, den con algunha clave que permita frenar isto Hugo non vai recuperar o seu riñón, vale? Non, o, non, o vai recuperar, pero si pode seguir vivindo o resto da súa vida que a función renal que ten agora, vale? Sí, sí. Eh, teño eu as palabras da doctora de Barcelona porque ao final ti pola ignorancia dis, bueno, bueno, ignorancia ou que sei eu dicía, bueno, pois se hai que o trasplantalo, eh, facede máis probas a min, eu dou o yo riñón ao meu fillo e que pase xa isto e tal. Claro, ela dicíame, pero é que as cousas non son así. O sea, un trasplante non é a solución. É que non penses no. como o trasplante na solución. Ademais, o tras un trasplante de ril non, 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 tes un solo na tua vida. Tes que ter, o sea, un ril ten un período moi corto de tempo. Entón, eh, díxome, vívese moito millor cun reñón propio, enda que este o 30%, que cun trasplante. Entón, claro, a min quedou meso aí e digo, madre mía, bueno, pois pues habrá que intentar eh, cuidar isto o máximo posible. Eh, non hai garantías de que isto siga así. Nadie me di, oye, mira, Hugo, se si sigue así con este tratamento, vai chegar aos 40 anos co, co... como está. Non, é que non o sabemos. É unha enfermidade rara, e, bueno, e polo camiño pois intentamos, como digo eu, este proxecto ou esta asociación tamén é como unha especie de terapia mental de, de decir, pois eu estou facendo o imposible por conseguir o que sexa, sabes? De resiliencia tamén, non? Sí, eh, aproveitando que temos unha, unha, un programa na Canle que se chama Resilientes, pois pues, un, un unha historia de resiliencia, de superar, e superar, e superar, superar caídas, e caer e volverse a levantar, e caer e volverse a levantar, non? Sí. É unha, unha batalla constante, non? Sí. Bueno, pois, pues, eh, eh, María, otra. moitísimos azos coa vosa... Moitísimas, gracias. Moita forza. Eh, a, ver, a ver se a próxima festa me cadra desto. De, de non as vacacións. Invitado, o... invitado estás. Tal... Unha vez, vez o ano intentamos, intentamos facela. Tambén, é, bueno, é bonito porque xurdiu aquí de veciños de Brión que nos dixeron olle, vamos a hacer un festival solidario e tal, entón, pois, pues, bueno, é super bonito, sabes, entón hai que intentar facer, facer aquí todo. temos, eh... Aquí temos, a, polo menos, mira, xa, eh, xa van pa eh, vamos lle dar aquí o moitas Castela Colega. eh, a Chiqui Calvo que se suscribeu, eh, moita forza, eu teño unha crianza en camiño, ese lle, ese lle encollo o corazón só de pensalo. Sí, o sea, encolle en se lle o corazón só de pensalo. Sí, sí, é que... É totalmente. que totalmente. bueno, Pero eu, bueno. Eu, eu, cando me dixeron do, do Hugo, eu pensei que me tiraba dun puente e acababa de ter outro neno, porque se levan, teño dous nenos, levanse 20 meses só, entón tivenlle que facer as probas genéticas a Lucas para saber que Lucas tiña ou non, tiña un 50% de posibilidades. Síntomas non tiña, pero que non se sabe, poderían salir agora, xa está en oito anos, pois pues poderia ser agora. que idade ten Hugo? Hugo ten 10. Acaba ver, de facer o 10 en maio e o Lucas ten oito. Entón, Lucas non ten. Pois pasei, pase o meu cromosoma X, bo, cousa que tamén é moi complicado psicológicamente contar de todo eso a un neno e que che digan na consulta isto a portadora eres ti e tal e cual, uf, estamos indo ao psicólogo tamén porque é complicado que che sí, diga. o síntoma porque... o síntoma de culpabilidade oh, eh, aínda sí. sendo non sendo culpa tua, porque non é culpa tua. É dicir. No, claro, no, pero el sendo pero claros, non é culpa. Así. claro, pero e por que eu e Lucas non? E por que me tivoches a min antes e non tivoches a Lucas? E se si sabías que tiñas eso por que me tiveches, claro, Pobre. pero isto con sete anos, cando nos deu no o diagnóstico. Exactamente. Claro. Entón eh pues vimos aquí a editista realista de todos os xeitos, facerse antes sempre, que non costa nada e eh, nunca se sabe, doar pode dar vida. Totalmente. Eh forza, María, moitos azos, dixe, e dachi moitas gracias, gracias a ti, chique Calvo. Moitos azos, María, moitas gracias, gracias. por pasar, eh moitas xa falaremos, estamos en vale. contacto para, para o pouquiño que poida aportar, pois pues aportalo. Eh, imos lle dar a entrada a este directo Gracias. a Anxo Sánchez. Eh, que ven a nos falar, xa podes marchar María, se libre de vale. marchar cando ti queiras eh, que, no, que imos falar agora, que me fixo moita gracia usando as inteligencias artificiais para crearmos, para crearmos contido, cambiáxemo sí, se mangante yo, o, título, <laughs> parecía máis interesante facelo así, bueno, hola <laughs> Para ver Benvido por por po la iniciativa, Fran. Aquí que... estamos, aquí estamos. Hai que dála e recoñecela. 7 horas 22 minutos en directo, cambiei a camisa a 6 horas, eh, ninguém me dixo nada. Eh, sí, porque o ano pasado foran 25 horas Zanove coa mesma camisa. Podedes imaginar soltei a camisa no chan e marchou sola, pa vos. Bueno. <laughs> <laughs> directo. Entonces, sí, sí, esta, esta, de, de esta vuelta cambiamos camiseta. Pregúntanos aquí a dietista eh, qué pon esa camiseta de ancho. Ah, pon llegar en Cher, eh, de ahí falaches. No sé si tienes alguna de sortear sí. de estas. Tenemos ahí... alguna, pero no sé si tenemos de llegar en Cher. Tenemos a de Falame, <laughs> a de Son Untocho, tenemos varias de Son Untocho. Entonces, Correcto. Eh, contame, bicho eh, que te mandé, ¿no? ¿Viras o, o bin, conversa bin. esa con a. Con a Con a inteligencia artificial, preguntando ya a inteligencia sí, sí. artificial. Correcto. <laughs> Contame. É a hostia. Pois, eu pensaba que, eh, igual que o ano pasado, falamos, ti máis mais eu aquí no, nesta, neste maratón, de tamén de crear contidos. Neste caso, faláramos de fala, de como crear un blog, non? de, bueno, de que a xente se se lanzase a facer cousas, a escribir en galego, a contar as súas historias e todo uh -huh. iso. Entón, a mí pareceu moi interesante pois, pues, un pouco recoller esa... Non sei, vamos a dicir que ese fío conductor e dicir, bueno, pois pues, pasou X tempo e, se... E houve moitos cambios a... A... Pois pues moitos niveis entre eles eh, houve un todo este do que era a inteligencia artificial que, uh -huh. que se popularizou hai uns meses, aínda que xa viña un pouco de antes. Eu, por exemplo, no primeiro vídeo que ti tamén coñeces, Frank, eu subir a miña canle de YouTube falando das inteligencias artificiais, sí. aínda non saíra chat GPT, nin nada diso, pero non a cousa que xa se notaba que tiña potencia. Entón, pois un pouco a miña idea era, era propor, propor este, este exercicio, e dicir, bueno, pois pues mira, temos unha oriña, eh, a min, non sei como ti, gustaríame o que Proporía hacer, si te parece bien, y decir, bueno, pues eh, podemos hablar de qué son, mm, puedo mostrar alguna, cómo uh -huh. funciona, etcétera A ver si comparto pantallas hay ahí, ¿no? no sí, se, compártela y lanzo comparto. a Ewa directo. Eh, Entonces, pues por ejemplo, ¿no? Ver esa... Ta... Pues decir, mira, pues esto funciona de esta manera o de esta otra. esto, a ver, eso vai ser, non sei, o mellor 20 minutos en total. E logo, pois, pues, conversamos, se vos parece ben, sobre todo a xente que este no chat, que lle, que, que lle comente, parece tamén. Que comente, no? que comente, claro. sobre, sobre de todo, a min fixo moita graza entrevistando a Verónica Bolón o titular que poñía que ciencia de eh, como usuaria chat GPT eh, como investigadora, causame moita curiosidade, pero como usuaria dame medo, no? ese, ese detalle de <laughs> que, que sentides vos, eh, xente que estades no chat, que sentides vos coas IAS? Eh, dan vos medo? Eh, vos medo, eh, por exemplo, no caso da de realista, dache medo que acaben creando unha IA que en función a determinados análises e a determinadas pautas conductuais saque dietas aí como churros eh, e lle quite o choio a todas as dietistas? Como, como, como vedes o tema das IAS? No? E de comentando no, no chat e cada X tempo para un pouquiño anxo e lemos o que, Comentamos, o que ides ponendo, eh? non? Entón, lanza se quere xa a sí, pantalla. Eu eu nada, simplemente por por conceptualizar un pouco cando se fala de inteligencia artificial, realmente non se fala, polo menos na que nas que nos podemos utilizar. Bueno, realmente a inteligencia artificial leva vas utilizando en moitos sitios e moitos hmm. sectores moi, durante moito tempo. Foi agora que se popularizou, digamos, para o público xeral geral, democratizouse, sí, digamos, digamos. Digamos pero... que ao final un algoritmo, o, o famoso algoritmo de de YouTube, do que se falaba como el algoritmo eso era unha inteligencia artificial, é un Correcto. programa que ao final toma as súas decisións, non? En base a uns datos, pues, solta unhas respostas baseadas y aprende. Pues, nunha mostra de datos. E pasó... y vai, y, y, vai ser refrescando, vai ser alimentando desas Correcto. respostas. De novos datos, etc. ¿no? Eh, e iso leva a ser en moitos sitios ante moito tempo. Pero, bueno, o, o que a popularización que houbo con chat GPT, como, vamos a dicir, como exponente, sí, como... realmente non son programas que teñan consciencia como tal, non estamos nese punto. E non sei se nos o veremos en algún momento, mellor si. Sí. non sei se hai aquí alguén máis experto que nos poda, podes portar a Fedello en algún momento con mellor controla máis de, do tema de investigación. Eh, realmente, o que son agora, basicamente, é un conxunto gigantesco de datos o sea, uh -huh. pensemos en datos casi infinitos e o final o que fan estos programas están moi optimizados para cos datos que teñen e os datos que nos metemos sacar unha resposta caída eh, claro o tema é que teñen tal volume de datos e fan tan rápido a um, resposta que cada vez nos quedamos máis eh, impactados más porque... pizcuet, pizcuet Vamos a utilizar esa palabra hoxe, pizcueta. Que é Pizcuete cando cando guiñas o ollo en plan pizcueta. Ah que te quedas flipado con algo. Pois pues sí, é algo así, non? Hmm. Entón eh eu pensei, bueno, pois podemos, que podemos que temos a nosa man, por exemplo, para dicir, vale? Pois eh como podemos utilizalas? Bueno, eu, por exemplo, son usuario delas en, en xeral a nivel profesional eh, nomeadamente chat GPT eu teño GPT-4, o sea, estou pagando premium, por exemplo. Eh. Si, sí, pero para traballar está moi ben, é dicir, sí, para sí, nivel programativo e todo isto. Creo que é un que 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 son a hostia, sinceramente, e que efectivamente inventan cousas, non se pode utilizar para calquera cousa sin saber. Preguntaballe o de dietista, evidentemente non se pode por parte de persoas profanas como a ti ou como a min, neses campos, non? Pois utilizala para unha resposta médica, pero para personas profesionais do sector que lles se axude a mellorar certas cousas, porque claro, xa van dunha base, entón eso sí, igual que a min me axuda para iso. Entón, eh, a min gustaría de mostrarvos, se vos parece, digo para entrarse máis en materia, Eh, como podemos facer cousas con xa GPT, como podemos facer xeración de imaxes por inteligencia artificial, eu aquí mostraría vos, mostraría vos, dúas ferramentas, e logo tema de vídeos, que, bueno, os dous últimos vídeos, por exemplo, que subín eu a miña canle de YouTube, sin fixenos con a IA, vale? Eh, con dúas, concretamente, no? eh, con unha para textos e outra para, para a, os vídeos. Entón, eh, vou compartir a pantalla, entón, se vos parece, podemos ver, dicir, bueno, Nos queremos Crear contenido texto. Pues para escribir un blog o para que, que iramos, ¿no? Obviamente vamos a hacer en galego, que para eso es este, este directo, ¿no? Por cierto, también que se vea estoy intentando compartir pantalla, mientras que falo. Eh, es difícil, ¿eh? Es difícil, es, ¿verdad? Seguir, seguir mantendo, seguir mantendo conversa. Ver, sí, e ir haciendo sí, sí. eh, Voy a compartir Google Chrome, creo que así puedo. Sí, sí, sí. sí, Google sí. Chrome. Eh, Lanzo, a directo ya. Sí, sí, dale, dale. Eh, aquí eh, dicir bueno, pues vamos a ver como como podemos utilizar ChatGPT para, por exemplo, crear cousas en galego, ¿no? Que ao final pues nos tien que axudar tamén a a facer trangalladas e tal, ¿no? Eh, entón, bueno, non sei sé si, se supoño que así todo o mundo que nos está vendo utilizou ChatGPT algún día senón, Bueno, pues ChatGPT e isto hai que facerse unha conta. E uh -huh. aí conta gratuita e conta premium. Eh, e vale. isto vai básicamente de posts aquí abaixo algo e logo el sacache a resposta me llora, me llora aquí vale, sacache, pos de aquí abaixo algo e sacache a resposta ahora mismo hai dous modelos que se poden utilizar, chat GPT 3.5 que este o gratis, digamos e o 4 que é o premium, son 20 dólares o mes e ten máis sí. cousas, como por exemplo pode acceder a internet cousa que con 3.5 non podes instalar plugins e cousas así, vale, logo veremos uh -huh. se si nos queda tempo tema dos plugins sí. entón eh, vale para mil millóns eh, de... Bueno, como podes ver aquí, eu teño un montón de, de cousas creadas e tal, que eu fun pedindo, é o histórico, pero eh, exemplo, non? Si, bueno, eu outro día o exemplo. Imaginemos que... Vou tirar moito por o meu sector que o que coñezo, vale? Pero podíamos facelo outro xe, Imaginemos que quero sacar ideas para facer un vídeo. Un vídeo de como crear unha página web, non? entonces eh, ¿Qué me puede ayudar a esto? Esto tiene que ayudar a acelerar esa creación y a darme ideas. Entonces, uh -huh. es tan sin cielo como decirle, eh, dame 10 ideas para crear un vídeo sobre cómo lanzar una tienda online con WordPress. Vale. El eh, él ahora vais a sacar aquí, eh, pues, por ejemplo, unas sugerencias de... Bueno, en este caso, eh, para que os haga bien en galego, hay que ponerlo, hay que en galego final. Espera. Vamos, a, vamos a hacer lo que os haga en galego, porque si no tal. Vamos a utilizar un, un modelo gratuito, ¿vale? Uh -huh. En galego. Venga que si no falan castellano, si non e, sí. e armónico, no, que bilingüismo armónico. No, mira, no me pilla idioma, no me está pillando el idioma <laughs> ahora mismo. Bueno, ahora les digo a que me... Imputea mor... me vivo eso, porque no sé cuántas veces y dicen, ¿puedes me traducir esto, a y, y nada, y tampoco, no, no, ahora mismo no puedo, ta, no sé qué, bueno. Vale. Dinos... Ahí, dinos... Ahí, ahí opte, ahí Dinos Cris Nena Gazafello mentre se escribe di a min aí IA unha ferramenta brutal pero dependerá do uso consciente ético e responsable que nos lledemos que nos lledeamos e non sei se estamos preparados eh, eu ainda non Correcto, eu, eu estou de acordo con, con iso Claro, é que f, um, cando empezas a pensar en ética, ves esas asociacións que saen para a ética da publicidade, para a ética das emisións en televisión e ves que non valen para nada, porque seguen seguen saindo anuncios pouco éticos, programas de televisión pouco éticos ou de dudosa certo, ética. Eh. Entón ao final estas cousas é como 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 todo, no? É dicir, o, o a mala praxis, a mal o mal uso tamén é malo. Certo. Eh. Pero, bueno, o bon uso está moi ben porque o, eu coñecía bon un, uso... un rapaz que traballa nunha empresa de aquí de Madrid que utiliza a IA a nivel biomedicina, é dicir, a nivel por biomédico. Por exemplo, si, sí, si. Sí. Para acelerar os procesos de investigación, por exemplo, que é, é moi bon iso. Aquí por exemplo, ¿no? nos pedimos 10 ideas para facer un vídeo para... sobre tendas online e deume 10 ideas, vale? Que son 10 ideas que podemos ter se si coñeces o tema, pero, bueno, hai as temos xa estemos escritas, non? É realmente eh con esto se pode decir, bueno, pues realmente podes facer 10 vídeos un con cada idea. Pero unha vez que el me dá as ideas, podo intentar sacarse un pouco máis de proveito, como por exemplo, collamos a primeira idea, a introducción a WordPress, explica brevemente que é WordPress e por que é unha plataforma popular para crear tendas online. podes dicir, vale. Vale. Colle o punto número 1 e crea un guión para un, para un vídeo, vídeo de aproximadamente 5 minutos. minutos tres minutos fuche, fuche, eh, vai xo facer en castelán entón non, mira, aquí fai galego Coi... Coi... entón, Coi... entón... Vale. bueno, pois pues nada eh, el vai escribindo aquí as cousas e escribe un pouco que cousas podes ir poñendo non? cuidado entón A ver, non, non fai falta, vamos a dicir que siga xerando a resposta, non fai falta lelo todo, porque como podedes ver, é eh, amplo, Pero él, básicamente aquí, dice, pues, me envió este vídeo sobre cómo lanzar esto, tal y cual. Aquí también, a todas las opciones de cómo queremos iniciar el vídeo, o que más nos guste. Luego, pues, transición, ¿no? Otra, mayor, otra escena. Sí. Pues, cómo hacer una presentación a WordPress, decir los beneficios, no me halos. e crear unha conclusión, non? E poden ser pois, pues, un pequeno vídeo. Entón, pues collemos, coller este guión feito e, bueno, obviamente, adaptámolo un pouco claro, estendelo. o, que, o que nos nos dá. Uh -huh. Outro día, por exemplo, xa teño feito, pero para non volver yo a pedir, eh, busco aí na parte de, de, esquerda que xa teño feito, eh, quería buscar, dicir, bueno, vou facer, por exemplo, crear vídeos en TikTok e Reels sobre web, marketing e tal. E dixen, vale, dame 90 ideas Y categoriza más. Entonces, eh, si a topo, que debería estar por ahí en algún sitio. Digo para no volver yo a pedir. Va a ser más fácil que creo eh, que yo. Si no, pido yo, eh. Marketing, no sé qué. Migrando creando un chatbot. Igual te lo no. no Aquí no, no cuatro. Aquí. Vale. <coughs> Claro, esa es otra cosa boa, que guardas conversas. Gardas conversas, ¿no? Entonces oye dicen, por ejemplo, quiero, cre que quiero crear un total de 90 vídeos en TikTok y Reels de menos de un minuto sobre marketing digital, WordPress, SEO, estrategia, copywriting, bla, bla, bla. Bueno, voy a subir uno al día, dame 90 ideas. Y aquí, bueno, dame 90 ideas y oye, dicen, vale, categoriza más, pon más por categorías, ¿no? Y aquí, efectivamente, me dice, claro, aquí están las ideas por temas. Y me dice, diseño web y WordPress, da 9 ideas de vídeos. Introducción, CEO. cómo usarlo, cómo personalizarlo, ¿no? Así. SEO, pues, qué posicionamiento web, no sé qué, Daza 8 vídeos sobre SEO, ¿no? Estrategia de marketing, pues hasta aquí. Daza eh, 8, daza 8 vídeos también sobre marketing, copywriting, cómo escribir textos persuasivos de venta, pues 14 ideas con vídeos, ¿no? Branding, pues 14 ideas de marca, cómo hacer marca, cómo hacer un diseño gráfico, tal y cual. Pues por ejemplo. esta sí, quero dicir, este tipo de aplicación que se isto po podemos aplicar a casi todas as profesións, ¿sí? eh. Eh, estudar ideas, crear contido con isto, porque a cada un de estos vídeos yo puedo podo pedir que me dea, por exemplo, o guión. Ento podi abrir un Word co o guión, adapto un pouco, se si eu me escribir ese guión tardo duas horas, o mellor con eso tardo 10 minutos. Un minuto en sacar e 9 minutos en adaptar. Entón realmente E non nos metimos en nada, eh, polo momento. Pero daste conta que realmente é unha cousa que... Que, hostia, que ten a súa... non? Eu, a sí, é, un... é, é, potencialmente que, é bon. É potencial... Ten unha potencialidade boa. É dicir, é, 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 é bo rollo isto. Por exemplo, non? Entón, eh... non sei que, que opina por aí a xente se apetece que vexamos algo máis, pero, bueno, isto é un exemplo claro, non? De, de como podemos utilizar isto. Uh -huh xa para acabar con chat GPT, eh, que tampouco tal. O GPT-4, que é o premium, eh, nos permite nos facer cousas, como por exemplo, esta. Eh, o, GPT, o, o, gratis non nos permite entrar en internet, pero o premium sí. Ou poñer a miña, vale? Pero pensade que isto se pode facer con calquera. Y puedes decir, vale, una web X. Che diga perdón, en que hay Perdón, que no le dicen que entrar en Internet. Aquí hay que darte y hay que decirle browse en Internet. Me estaba diciendo que vale. no sabía porque no. Eh, de HTTPS 2.2. Esto Yo como voy... un neno pequeño aquí mirando y diciendo, hostia. Os imagina de que claro esto podemos lo hacer, vale, está entrando una, está entrando en internet y buscando. Eh, esto podemos lo hacer con muchas webs realmente, con webs incluso que nos interese decir bueno pues hay una web gigante con un montón de información, con un montón de links porque esto que falle va entrando por ahí por la web. Eh, bueno pues falla un resumen, tampoco pasa nada. Honestamente no probéis si si falle resumos de vídeos, pero probablemente es algún plugin que se puede instalar que tú le pones un vídeo y diga. Ala, no sé, te sé te eh, te... Open Open Item uh, o Whisper. O Whisper, También que es un, correo. es un traductor de, de, de audio, entonces, dentro de lo que cabe. Bueno, ejemplo, ¿no? Él entró en una mina web, leo por ahí a miña web, y ahí está diciendo que Fago. Bueno, Fago cosas de works de web y tal, no sé qué. Obviamente, ahí está poniendo que es cierto. Por aquí es cierto. ¿Vale? Esto es un ejemplo así básico. De... Hostia, DJ, que busca de Aloveira, joder. Pues. <laughs> a eh... de hogar, ¿no? Podemos decirle que. Pero, pero a da Lobeira xa está aberta. Sí, sí, está aberta xa. Pero non a de fala, eh? A de fala... Ten no, un... no, a da Lobeira Sí, sí, esa está aberta xa. Ainda teño que facer un par de cousiñas aí, pero está eh, aberta xa. Non sei sé se si lle Ah, sí, aí está, browsing the web. Bueno, pues a ver, a ver que di. A ver que nos di da Lobeira today. A ver que... <laughs> o mellor aprendo aquí o que fago realmente. Outra fago... cousa na que eu utilizo, por exemplo, para facer traduccións básicas. E non lle mm -hmm. quero quitar traballos traductores, pero eh, falo, falo de traduccións básicas en ferramentas. Exemplo, nunha web eu instalo unha ferramenta e a ferramenta trae, trae cuatro cousas, tipo, pon o teu nome, pon a tua dirección, e catro frases, está en inglés. o mellor, cando hai un parágrafo, por exemplo, aviso de cookies. Pois o aviso de cookies moitas veces eu traduzo con isto. Teño o mellor en castelán ou en inglés e digo, pásame o galego, collo o texto, poño yo, el devolvemo. Son frases curtas, moi sinxelas. Obviamente non, Bueno, aquí está. Parece ser un recurso multifacético que agrega unha variedade de conti contidos digitais, principalmente en galego. Página descrita como un, fo eh, focalizada nun ruralismo digital e outras doenzas queixumosas. ixumosas. Iso está na tua web. Eh, iso está... Sí, bueno, estaba... Se murió, murió o Non pode. Del bueno, was, was it's an an it's an an error. <coughs> no deben de entender muy bien esa web ahora <laughs> tendríamos que mostrar a web que... correcto <laughs> peña... a web para que a peña eh... entendiera para que a peña entendiera a, a, a barbaridad ahí te des. O sea, hay que vela hay <laughs> <laughs> que vela es <laughs> para ver es para ver es para ver pa está feta sí, con el mentor, sí. correcto Sí, de feito, eh, temos que falar tima seu dunha cousiña que hai nesta web para modificarla, bueno, se se pode, se claro. se pode, pero nada máis. Bueno, isto creo que nos queda claro como é chat GPT, no? Digo, para sí, non sí, realmente sí. mola. A mí o eh, que me bola a cabeza é a xeración de... a xeración, tanto a xeración de imaxes, pero imaxes pues, que co, son... Pois, imaxes, se si queredes, vamos, vamos agora. Veña. Eh... Bueno, de xeración de textos hai un porrón. Para min, este que foi o que máis apetou, eu creo que é o mellor dos que provei. Tamén hai que dicir que hai unha burbulla moi unha bolla moi grande con isto. dicir, sai, cada día saen, a min en Twitter, eu sigo a xente que fala disto, e dice, nueve, cada día salen miles de herramientas. Bueno, isto como todo. E o boom, salen miles de ferramentas, dentro de tres anos quedarán dez ferramentas, non? Sí, tres ou cuatro de cada. Claro, e sí. esta eu creo que vai quedar. Faime me graza, fai me graza, como lle chamaba Verónica Bolón a, ao chat GPT, que lle chama o becario. Sí, ah, bueno, chamaba, correcto. Chamaba o becario, decía, eu pido o becario que me faga un resumo do un paper. Entonces metía copia, copia, pega un paper e dille, faime un resumen deste de paper e despois revisa o, ¿no? Pero claro, o correcto. resumo xa lle fai a ferramenta, que, que é bon iso. Sí, sí. Por exemplo, para facer resumos, é a hostia. É a hostia. Ti metes, por exemplo, un, un documento eh, de 10 páxinas de Word ou de 8, xa o 3.4 acepta máis entrada que 3.5. Pero, bueno, metes un documento de 4 páxinas e dixe resúmenme dous parágrafos e fai xo ben. O sea, a ver, sí. como todo, eu creo que hai que utilizalo do que coñeces. Do que non coñeces, non. Porque, Porque podes soltar unha burrada, acero. claro, podes claro, soltar no. unha burrada e cagáchela, sí. Efectivamente, pero se o coñeces, sí. Mirade, aquí eh eu pedinlle a chat GPT uh -huh. bueno, este é unha conversa grande, pero mirado o que, o que eu lle puxen aquí, vale? Eres un programador experto en HTML5, bueno, en linguaxes de programación web. Vas a programar un juego sencillo, tipo Pong, sabes que o tipo Pong é un xogo que sí. tiña dous barreñas e había unha sí. pelota. O primeiro xogo que xoguei eu na miña. foi que debe ser dos primeiros que existiron. Bueno, que usai, vale? <laughs> pero non porque xogaras ti, sino porque é un xogo de xos que que, ¿no? Sí, sí, sí. Y el juego se inicia, dar la barra espaciadora, gana quien llega tal. Bueno, y él me creó, bueno, fue me creando el código y creo un código aquí. Dice que continuase. O código no funcionaba, ¿vale? Faltaba ya unas cosas. Digo yo, no funciona, revisalo. Y me sacaba otra cosa, ¿no? Y dice que no, no, no funciona. Vuelvo a escribir, volvemos a escribir o código. Titi, bueno, custode, te llevas A ver, un código final, bueno, tenía que controlar eso y no, un código difícil. Pero tenía algún problema ahora de iniciar el show. Y al final. Eh... Eh... Mira, bueno, yo he contestado cosas de este estilo. Mal. <laughs> Entonces ya dije: disculpas a él. por no haber <laughs> corregido el problema disculpas. correctamente. Voy a seguir pasando a bronca, chat GPT. <laughs> Mi logo disculpa. pedi logo pedi noutro un pouco máis difícil que era que crear unha pista Donde un coche iba dando voltas e eh, se si entraba se si no asfalto Iba ben, se si iban a erva Iba chungo. Eso custoulle máis, eh, pero o do uh -huh. o do Pong fixo ben. Uh -huh. Non sei sé onde acabou o do Pong aquí. Aquí acabou. Eh, o que pasa que non sei onde o teño, se non puño, eh? Porque eu probei e uh -huh. funcionaba. Ah, está aquí. Está aquí, está aquí. A tope Claro, pero tes compartida a estaña de, de... ah, vale. Mirad. Hostia. Vale, Eusomo la izquierda. Qué bom. Toma ya. Pues esto creo un no 8 GPT so. ¿eh? Bueno, SO, a ver, co bueno, con mi no. intervención. Caray, pero a nivel cuidado. Eh, eso cambié <laughs> yo, EU. Cambié yo EU. En plan, cada vez que da, cada vez que rebota, aumenta o doble velocidad. O sea, duplica la velocidad. en un momento que esto no se puede, ¿eh? Quedó ahí petado. Pero bueno, eso cambiar <laughs> yo código. Esto fui yo él. Eh, entón bueno, pa que vexades No, isto vale tamén para dicir, mira, quero escribir artigos de cousas. Escribo un artigo de, pois, pues, como facer unha web, pues, como crear un vídeo, como tar. Isto vale para quedar sí, sí, contidos sí. en galego. é o sea, sí, sí. así. Bueno, veña. Imos co das imaxes porque nos quedan 10 minutos. No, que eu teño unha hora. Ata ata que hora? Ata xoito Ata soito? Espera, démeme mirar. Aí sí, vale, <laughs> si, ata as vale. No, no, quedan, no, que si, si, si claro, 40 minutos. Pues. No, no, pero que, eh, a media a ver si, si acabamos. Non sei se si a xente que non está vendo lle mola isto, pero eu creo que é interesante. Mira, eu de aplicacións de imaxes teño dúas. Unha que se chama Leonardo, que esta, Leonardo Esta, ahí, esta teño sí. un acceso anticipado, non está aberta ainda, o público. Había, hai que apuntarse. Tu lle dís, quero entrar, e despues dun de tempo dicen, vale, podes entrar. Adi adiante, Ancho, basa. E logo teño esta outra... Bueno, que... Ancho an ou, ou Anxo. Mirán ancho, e esta que é Midjourney, vale? Uh -huh. Leonardo Midjourney. Bueno, vamos a probar primeiro eh Mid Journey que para min é a mellor. Uh -huh. Con diferenza. Isto funciona en Discord, vale? Uh -huh. Funciona, ah, que non está vendo. Perdón. Teño que darlle, vou compartir no. a a pantalla inteira, non só. Que non estaba vendo. O Discord, porque abrindo Discord e non se vía. Ah, claro, no, claro, tens que compartir a pantalla, ten cuidado, non tiñas... Na no, no, no na, uses... no nada. No, no hai nada, non hai nada problemático. Vale, lanzo a pantalla logo. Vale. Vale, vale Discord de Midjourney funciona por Discord. Entón, uh -huh. eh, ou estás no servidor de Midjourney ou interactúas co bot de Midjourney. Entón, Midjourney funciona. Tú tens que poñer barra /imagine e un prompt Es decir, algo que nos queramos que él, eh, él ponga. ¿Vale? Podemos empezar con algo sin celo, como. Eh, una pelota de playa, venga. Una pelota bueno. de playa. ¿Cómo es? Sunrise Day. Esto es un día soleado, ¿no? Creo. A sunrise, a ball, de, y a sunrise Day. En, nunca mencer. Sunrise. sunrise, sunset, eh posta de sol. Sí. Bueno, un amanecer, un, vale. Un amanecer, a pelota de Vamos a ello. Es pues bueno, eh canto máis complexa sexa o a imaxe, eh? pois, o sí. sea, canto máis máis clara, máis tal, máis concreta sexo prompt, máis mellor sairá, non a foto. Mellor uh -huh. sairá o tal, pero bueno, el vai aí a xerar as súas fotos. Que chulada. E tarda, ¿no? Bueno, vai tardando e tal e cual. Por exemplo, o de o que xerei antes, mentras que, mentras que se remata, fixadevos, aquí, puxenlle, uh -huh. un emprendedor que, bueno, e querei unha imaxe para subir antes o Twitter, para dicir que, que íbamos falar de inteligencias artificiais, ¿no? uh -huh. E puxen, bueno, un emprendedor mozo, eh, participando unha conversa de Twitch desde o seu ordenador, non? Eh, pois pues o xoven emprendedor está sentado, o ordenador ten dúas pantallas e unha webcam, eh, ten uns cascos para que se lle escolten, un micrófono para para falar e ten a, unha fiestra a súa dereita cunha e unha luz eh, tenue, azul. Eh, é de día, pero non hai moita luz e tal e cual, non? E entón sí, explícase como... todo. Estas catro imaxes, vale? Claro, o demozo iba ia por ti, ¿no? Sí, correcto. Ese <laughs> vale, como estas catro imaxes. E <laughs> entón eu destas catro decidín quedarme con esta daqui. Mm. E lle dixen, "Vale. Sácame, sácame catro variacións desta." De e entón sacoume isto daqui. E quero que me quedei con esta daqui arriba e dixen, "Vale, poma en grande." Y esta de aquí, que... Eh, esta imagen de aquí. Que a hostia, sinceramente. Esta Uy, imagen, nao. quiero decir. Vale, obviamente se ve que teclados tenga algún problema, siempre. Igual que Quasmans. Eh, no sé. Quasmans, eh, este tipo de programa. De, sí. de, de, tal. Pero bueno... coach eh? eh, <laughs> eh, Bueno, vamos a ver cómo se ha ido De aquí a Dietista Cuspidiño, eh. Correcto. Mirade. Bueno, pois sacounos estas catro imaxes. Hostia, mola me moito a da dereita a da arriba Esta. Si. Sí. Vale. A pues min si. Sí. Nos vale. Aquí Non concibo, non... Non concibo unha pelota de praia transparente Ainda Aquí nos dá, por exemplo, catro catro opcións, que é U é para upscale, para facela máis grande. Imaxe 1, imaxe 2, imaxe 3, imaxe 4. o para sacar variaciones. Entonces vamos a decir que saque variaciones la segunda. segunda. Entonces nos saca cuatro imágenes baseadas en esa de ahí, ¿vale? Ajá. Y nada, bueno, pues esperamos tal. Mientras, Bobos que... imágenes que, que seré <laughs> eu con mi Journey, por ejemplo. Hostia, ¿dónde? por qué? ¿Saca chungas dónde? por ahí? Sí, sí, ahora... sí, pero no me he bien, pero sí. Mira, aquí un ciudad futurista, por ejemplo... Joder, a mí me parece que as imaxes son a hostia. Vale para ilustrar o que nos dé a gana. si Sí, usaras, Magago, eh, Manuel Gago, para ilustrar un, un fío sobre vikingos e pues saltando e e todo o tema. Un gatiño. Se parece -me increíble como fai os reflexos da auga. O sea, no chan. Sí. Tenho Aprendeu no ben. Aprendeu no ben iso. Ehm... A ver os do depor, a ver os do depor. Un gato... A ver, os do depor, os pobres... Mira de que cara... Mira que cara de saiba esta daqui atrás, joder. E aparte... Terán no, seis no, dedos, no. aljún. Sí, eh... Os dos dedos non o leva ben, evidentemente. No. Pero bueno, por exemplo, saquei estas, saquei algunhas outras... O sea, a mí pareceme unhas imaxes que son a hostia, realmente. Sí, as máis ten un problema con elas, eh. As máis teñen un problema. Sí, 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 sí que é certo. Sí bueno, a ver... Pois, pues, por exemplo, mira, estas catro tal. Podemos quedarnos con algún ahora, si nos... A, de, a si da, a esquerda vemos. de arriba. A de esquerda de arriba. Sí. Vale, pois pues, o que podemos dicir é, vale, pues, esa primeira ponma en grande. Upscale. Entón, bueno, pois... Pues, eh... Vale. Mira que chulada. Joder. Que bonita. É a hostia. O sea... Sí, sí, sí. É sí, sí, a hostia. Sí. Mira de Omar, é que tremendo. Sí, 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 sí. Vale, obviamente non é unha Bueno, é un que se isto mandas por un WhatsApp, o mellor non queda tan claro que non é unha foto, eh? Ou sexa, eu vexo... Mira, mira do ceo. incluso <laughs> sol. Podemos la poñer... Podemos la poñer... Mándama, mándama pa... <laughs> por WhatsApp, que apoño no Instagram agora. <laughs> Esta mañana, relajándome en Madrid. <laughs> Ay. Sí, sí, sí. É que, é que mola, mola moito, tío. A verdade é que está lograda, sobre todo o, e os, sí, os reflexos e todo. Que mola moito, sinceramente. E, bueno, pois, mi journey, vale? Eh, mi journey é de pago, pero, pero, ten unha parte gratuita. O sea, podes registrar un e utilizar unha parte do... do... da aplicación de balde. Entón, pues, pois, que te apetece probar, hai que registrarse, ter Discord, hai conectar o Discord co a conta e probar. Eh, esto ten un montón de aplicacións. Pues, digo, se poden eh, poden ser crear moitas imaxes, vale? Por aquí. Todas estas creínas eu, por exemplo. Pues, Dios, así, mas está moi ben. Entón, bueno, pois pues... Imolle dicir unha cousa a Cris, eh Cris Nena Gazafello que, que tentou sí. etiquetarte e eh, Anxo en Instagram é eh, Sánchez Anxo. Si, sí, son Sánchez Anxo en todos os sitios. Si, sí, non é non é o que puxeche. Eh, pero bueno, Correta. grazas, grazas pola etiquetaxe na, na, en Instagram vou, vou subir a foto esta aí, mentre, trasteas aí. vale, e logo, <laughs> por exemplo, Leonardo Leonardo é outra, esta é gratis te, gratis entendedeme gratis ten uns tokens o sea, ti podes xerar X imaxes gratis e logo a pagar claro, logo pagas, eu creo que xa xerei as 4 que se podía entón, por exemplo eh, Leonardo esta ten un tipo de imaxe moito máis escura un xeran, o, bueno, ten moitos modelos de xeración, pero o modelo propio del é unha xeración de imaxes máis escuras, no? non bueno, no, Pero... a pasada de foto, eh? estou unha vendo agora aquí en directo, cuidado, eh? vou vou a poñer en Instagram para, para que vexades a foto, porque é unha pasada, eh? estou flipando coa foto. Eh? Vamos a poñer o mesmo prompt, a beach ball in a sunrise, Entonces, bueno, vamos a ver que nos dá. Este ten, este, no caso de Leonardo, ten varias maneiras de xerar foto, vale? Eh... Que hai que elixir aquí o modelo, Y nos vamos a escoger o, o modelo que nos trae. Bueno. Está claro que no entiende muy bien exactamente con una pelota de praya, pero a praya y a atardecer, pues not va. Eh, Sánchez Ancho todo en minúscula, ¿no? Sí, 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 correcto. Sánchez Ancho todo en minúscula. Entonces, bueno, pues por ejemplo, esto sería eh, Leonardo. También os puede registrar y... e velo xa digo, aquí temos Midjourney temos Leonardo para xerar imaxes, hai moitísimas de xeración de imaxes eh, os que fan chat GPT os mesmos que fan chat GPT teñen dal y que a súa parte de imaxes que a min honestamente sí. creo que non é tan boa como esta pero bueno, para gustos colores de que nos pode valer esto? pois pues, ostras, vamos a chat GPT xeramos texto e podemos ilustrálo con, con fotos xeradas aquí. Vale? Mismamente, dicir, bueno, pues vou crear un artigo sobre castelos medievais galegos ou sobre órreos ou sobre o Camino de Santiago e se non teño unha foto que vou ali facer a foto o castelo o orreo tal, pois pues antes de roubar unha foto de internet, pois pues veño aquí xer unha foto ilustrativa con castelo sacacho, perfectamente. Por exemplo. Entón, de cada a, a imaxes, pois estas dúas mola. E logo, pedazo fotón finalmente... que teño aí, eh? Dime? Que pedazo fotón que teño ah, agora mesmo, Sí. É que... É, é a hostia, é que a mí no, que... No, é que... é que... estou flipando moito, moitísimo. Parece tal cual a frouxeira. Esto vou, esto vou dentro de medio mes, que estou de vacacións. É dicir, mañá comezo as vacacións. Esto marcho, o martes ou o mércores, a frouxeira pola mañá, a ver a mencer. Saco unha foto do mencer e despois saco esta, Y que me diga alguien que le cal. Cale verdadera, cale falsa. Mira, lo único que tengo aquí de raro sí, es justo aquí está este como que augas choca pero porque, aquí ahí. Claro, pero me llora que entiende la pelota de playa como un balón medicinal. Es que eso no lo sabes. O me llora claro, a no, La pelota no, de no playa pesa tres kilos y medio. Efectivamente. No sabemos exactamente qué, qué piensa él. Pero bueno. Claro, claro. Pero, pero es muy lograda. Es decir... Lo, o qué increíble es ver... que imaxes xeraba hai un ano. Claro. Quero dicir, é que hai un ano parecían cuatro polígonos aí puestos, cuatro cuadrados. O sea, que nun un ano acabouse a hostia. Eu non me quero pensar que será dentro de un ou dous anos. Quero dicir, uh -huh. eu, como todos, eh, haberá gran parte do meu traballo, por exemplo, que vai ser substituído en non moito tempo por estas cousas, pero, bueno, eu, sinceramente, eu estou a favor. Logo, se si queres, podemos ter un debate máis. Tarde. Bueno, para acabar as ferramentas. E logo, se si queres... Sí sobre todo a xente que está no chat que que comente a súa as súas opinións eh, pois pues se si lle mola, se non lle mola, ou se lle parece que lle vai quitar o traballo. Bueno, sí. este este esta aplicación. Esta aplicación vale para crear vídeos, vale? Entón, non vou crear un vídeo porque tarda moito en procesar, sí. pero vou ensinar os que subín eu últimamente a miña páxina. Eh, que bueno, bueno é algo deste de estilo, vale? Joder. Bueno, e, ti, e ti doblas por detrás, ¿no? Hay un no, no, esto é es... eh eu o que fago é métolle a o texto e elixo o tipo de voz, que por certo hai modelado de voz en galego. Solo hai sí. modelado de voz en galego neutra, masculina e femenina Carmela en, castelán, está Carmela. en inglés hai como acentos, como sotaques, en galego no. Solo o sea, hay. está, pero digo, está Carmela e está a no Carmela. Pois pues non sei quen lle pon voz, sinceramente, pero No digo que be, lle chamaban eh os de Apple, chamáronlle Carmela a voz. Ah, el... no, que debe ser otro, este de creo que é outro modelo de voz, pero bueno, eh porque o de Apple supoño que xa de Apple so. Pero bueno, o tema é, eu lle poño, poño o texto e aquí este paisano larga todo. Eh, fala, fala o texto que eu lle pon. Uh -huh. E en galego e a ver, non vou dicir que non o fai perfecto, non o fai no, perfecto. O sea, quero dicir, se ti te fixas nos beizos, hai algunha sílaba, algunha sílaba que o sí. movimento do beizo non é exactamente igual como se pronuncia a Sí. Uh -huh. Que obviamente, obviamente estas ferramentas irán mellorando. Pero a clave é que eu elijo un avatar, eu lle poño un texto e claro, un pero, vídeo, pero sei. isto, Concordo. pero isto que saiu este ano, por exemplo, ti dicías antes, no, da das imaxes que que hai un ano eran polígonos, e agora xa son imaxes cuasi reais, pois isto pasará o mesmo, igual estás vendo este vídeo agora e velo dentro dun ano, a mesma xeración ou o mesmo ou coa mesma pauta xeras o mesmo vídeo, e está nos luz blues, dicir, Correcto. irá irá aprendendo e realimentándose pois da das correccións que a xente lle faga, no? Non, non, eso seguro. De feito creo que a primeira vez que me creei unha conta aquí tiñan a versión, tiñan avatares, versión 2 e ora este e outros dous son versión 3, xa, dicir, notase que mellora. Entón, eu non digo que sexa a solución definitiva a nada, pero é unha ferramenta que me permite crear un contido Eu, nunha hora, teño feito un vídeo de 4 ou 5 minutos, incluso con subtítulos, porque hoxe metimos os subtítulos en galego e todo. Tamén está ben que en YouTube faxe subtítulos en galego. Sí. Eh... Sí, o, quere vídeo, revisión, si, eh, tamén que revisión. este, a mí me levaría, o mellor, tres horas facelo, dúas horas, o fin, de grabarlo, editarlo, tal. A mí este vídeo levou máis exportalo que crealo. Claro. Entón, eh, o, o guión Realmente, o guión de esto, utilicé un artículo de miña web, resumílo y pusílo. Pero guión, puedes hacer con ChatGPT. Y se utiliza esta otra herramienta. Y tenemos un acanle perfectamente para hablar de algo que no existe en Galego y que podemos tener ahí para hacer, ¿no? Entonces, uh -huh. pues, esto es un. Y ahora y abro, abro o debate. Tom, Eudio. Eh, es legítimo. Es decir, imagínate. Eh... ti falabas antes, no, de de que claro, de que para o que un sabe utilizar este tipo de ferramentas é moi útil, porque ao mm. final, pois pues, Verónica Bolón contábanos que ela eh, resumía moitos papers para axilizar a lectura de moitos papers sobre sobre temas en concreto, resumía os co becario, no, como dicía ela. E isto eh, facilitáballe moito, pois pues, eh, enterarse do que poñía un paper o mellor de oito follas, pois pues, nunha ou dúas, no? Mm. Eh pero para alguén, imagínate, alguén quere eh, coller o atallo eh, de, en vez de formarse como te tes formado ti en Wordpress, por exemplo, e quere coller ese atallo, ese en formarse, facer ese tipo de, de, de vídeos, no? eh, polo atallo, no? facer eses vídeos con esas trampas de eh, hmm. dicirlle o chat GPT que faga un tal, a base de carto no? se, se suscribe e faime un, un guión de non sei sé que, o mesmo que fixe a ti e sí. agora faime un vídeo, e agora ponme non sei sé que, agora os subtítulos, e, e aforra 10 horas con respecto a ti, e o vende. Imagínate que posiciona ese vídeo e, e lle pagan por ese vídeo. É lexítimo. A mí non me parecería esencialmente mal, realmente. Quero dicir... Todo mundo fusila de todo mundo contido. E... Eh aquí o 99% da xente e eu me incluo non inventamos o contigo. Eu creo, fago cousas de web e de WordPress e de marketing online e tal, e eu yo de outros, eu aprendiño de outros, eu como moito darelle o meu estilo, pero home, non che vou dicir que que sexa o futuro de facer de que todo teña que ser así. Alguén ten que crear contido original porque as ferramentas non aprenden soas. Pero logo, Tampouco, non me parece excesivamente grave, tampouco. Quero dicir, bueno, pois... Eh, Tambén é certo que, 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 que cunha persona non experta nun campo, por moito que utilice certas ferramentas, chega ata un punto. Chega mm -hmm. a, o que está parametrizado, pero as infinitas variables que pode dar un tema, a persona que non controla non os vai saber encarar. Non, claro. sei. No, non me parece <coughs> que, tampouco... Que pensades vos no chat? Comentádenos que pensades sobre sobre isto, ¿no? Sobre este este meloncinho pequeno que, que abro, ¿no? De dicir eh, ata que punto é lexítimo que alguén lego nunha nunha materia, ¿no? como a min, por exemplo, que non sei nin papa de WordPress, poida de dicirlle, pois pues escríbeme un guión sobre como iniciarse en WordPress. E sen revisión ningunha, eh, xérame un vídeo con tal, e subtitúlamo o galego, e faime isto, e faime outro, e o mellor, o que Anxo lle adicou eh, anos de, de, de estudos e de, e de formación e de tal, e lle leva cinco ou seis horas facer ese, ese mesmo vídeo, pois vou eu, sin esa formación, sen pasar o traballiño de escribir ningún guión, nin nada, collo e en dúas horas maqueto, maqueto un vídeo e empaqueto aí na lobeira today. Eh, ata que punto é lexítimo, no? ata que punto non é impostar eh, facer iso? Eu abro ese melón porque tampouco tampouco é unha cousa que No, no, pero refiero, está que, ben. Digo, que eu vai a eu facer, no, pero eu animo a xente eh, a que compárteme isto, porfa, mentre mm. que tal. Eu animo a xente a que a que mm, si lle mola que participe, que dea a súa opinión. Mentres mostro vos, por exemplo, un eh, algo que é eh, eh, facer un vídeo, por exemplo, directamente desde ChatGPT, sin outra sin sacar, como sin, que fixemos antes, que foi sacar o texto e metelo no avatar este que vos puxe. Mira, chat GPT-4 ten un plugin que se chama Visla. Entón, te instalas Visla e olle dicen, quero crear un vídeo explicativo de por que utilizar WordPress para crear unha web utilizando o plugin Visla. Lluvia de ideas sobre las demás cosas acerca del vídeo, bla, bla, bla. Bueno, el dame aquí unha serie de consellos. Sinceramente, no cambió nada. A tú a lo que te dé la gana. Pusen muy bien, crea el vídeo. Y él me dice, vale, tu vídeo ha sido creado con éxito. Título, ¿por qué usar WordPress? Bla, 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 bla. Bueno, le dices, ver vídeo. Eh, creo en inglés, ¿vale? Ante que se puede editar, pero él creó en inglés. Tampoco le dicen que yo creara en otro idioma, entonces supongo que por defecto creo en inglés. Entonces, eh, él, oye, dicen, créame un vídeo en inglés diciendo que es WordPress. Pues él creóme un vídeo. que básicamente falla. digo estos textos de aquí y pongo las imágenes de fondo. Entonces, claro, a ver, ¿qué me puedes decir? Hostia, realmente en la práctica, pues esto es un... Claro, dice lo final, no es difícil, no, dice el chat GPT, falla esto. Ni en cambio, toma, haz lo que quieras lo que me das. Y realmente saca un vídeo que vale. Que es un poco putre, Pero un vídeo feito en 45 segundos podería cambiarlle aquí os textos. Sí. E tiña un vídeo aí con catro cousas de fondo. Mira, entón, parece... claro, sí que, sí que me parece un pouco máis discutible. Hmm. Parece moi importante o que pon Meixinha, que di que... Benvida, Meixinha, por certo. Eh, a min o que me parece é que todo isto vai traer unha, unha uniformidade de contidos un pouco aburrida. Todos van ser un que sei eu igual. E sí que é certo, eh, ao final eh, cada, cada IA terá un estilo, ou, ¿no? ou poderá mudar o estilo así tan alegremente. Ti a ChatGPT lle podes dicir que escriba de maneiras diferentes, sí. que escriba pues, dun xeito, do tal. Eu doulle, doulle unha volta ao argumento, Eso é certo, iso é certo, pero doulle unha volta ao argumento, valorarase máis o contido non xerado por unha IA, sino xerado legítimamente pola personalidade de cada quen. Eu sei que o meu contido está creado coa miña personalidade. Por exemplo, todo o contido que teño eu, por exemplo, no meu blog e tal, ningún saiu dunha inteligencia artificial. Escribi no seu todos. Por Salvo o vídeo no que explicas... no, como no blog. Pode... No, blog, todos. E na de YouTube, menos os dous que teño de dous avatares, que se ve perfectamente, o resto son eu. Entón, é certo Que... Mira que di mei que di eh, como agora, que ves un cartel e sabes que é canva, no? sí que é certo, é dicir, ao final, eh, ti como creador, tanto señado e visual, como gráfico, como eh, como escritor, no? Ao final, ti tes un estilo e ese estilo é algo que ningunha intelixencia artificial está en, en está en capacidade de copiar fielmente, no? Pode imitalo, pero non copialo porque ao final a miña creatividade é única, non por máis que veña unha inteligencia eh, unha inteligencia artificial, imagínate, ti unha inteligencia artificial dixe que che saque eh, 30 posibles convidados para un maratón eh, 24 horas, a esa que está conectada a internet, 30 posibles convidados para un maratón 24 horas eh, en galego, eh, que falen de temas completamente dispares, nunca xa máis vais a ir nada como este maratón. Non, no, no, correcto. Evidentemente hai certa creatividade que nunca será sustituída. pero eso claro. está ben tamén. Iso sí, é sí, eso, eso é o Eso, eso é bon, no? Que dicían moito eh había moitas asociacións, isto comentaba o o o comezo do o comezo do curso, coido. Poñía un ou rechuchiaba, non me acordo, un artigo Madialevo, que Madialevo, como sabedes, é mestre, e dicía que, que quizáis o que teríamos en vez de demonizar as IAS era comenzar a saber traballar con elas, é dicir, eh, pois dicir yo mellor eh, aos rapaces que collan a Iá, lle digan que resuma un texto e que lle busquen os erros a esa IA no resumo do texto, no que lle falta é que é que redunda, porque sí que é certo que se dicía contra o principio do chat GPT, por exemplo, que era moi redundante, no cando facía un texto redundaba varias veces no mesmo dato. ¿no? Notas eh, que está escrito por... Ahí. Sí. Eh, dicían os dietistas realistas eh, eso pasa xa de sempre canta xente hai falando do que non sabe ningún pemento si, sí, a ver, mansplaining womansplaining houbo e womansplaining houve sempre e aí só axuda a que o traballo vaya máis rápido para os que saben eh, os que non van a facelo con IA ou sen ela si sí que é certo si sí, si sí. si sí que axuda a que vaya máis rápido quen sabe eh, axuda a que quen sabe dun tema saque moitas máis ideas eh, e lle quero dicir, e, e sexa, eh, creo que lle axuda a explotar moito máis os seus coñecementos pero tamén a que non sabe moito que se xa capaz de entrar a, bueno, a certo punto de coñecemento. Eu podo che dicir que, por exemplo, na parte de programación, eh, eu podo lle pedir a ChatGPT que programe cousas que o mellor non sei facer. ou eu claro, tardaría mira, moito máis en facer. Mira eh, o que nos de, o que nos di Irene que eh, que di, por certo, eu son programadora e temos terminantemente prohibido o uso de ChatGPT baixo pena de despido fulminante e irrevocable. Claro, depende para que eh, o final a min dicíamos Fedello cando cando estivemos traballando na na web da asociación, esta asociación que vedes aquí arriba, vale, a Codega, que da que da que Anxo aquí presente é membro tamén, eh a Asociación Cultural Obrador Digital Galego, que aúna as tres grandes comunidades de, xa aproveito para o Anxo. Eh, aúna as tres comunidades, as tres grandes comunidades de creadores eh, audiovisuais en galego, que son eh YouTube en galego, Twitch en galego e Pod Galego, a máis enlleira das tres, con máis de 15 anos de existencia, e eh estivemos facendo esa web e claro, ele apoyábase moito no chat para pedirlle pues, determinados códigos, no determinados chogurizos claro. destos de, de código e, e para cambiar e, e vou fa vai falar un tipo que non sabe nin o que é o que vai dicir, vale? Pero el dicía, entón el dime, aquí donde pon jasón, mete o jasón de non sei que, eh, cambia isto e eh, cambia outro, e eu dicía, jasón. <laughs> eu así. El <laughs> <laughs> dicía, ja dicía jasón. No, Jason. Dicía, Jason. <laughs> pero bueno, con jasón. <laughs> Sí, sí. o J son, J son ou J -a son, unha ah, cousa así. Sí, sí, eh sí. o caso o caso agora agora están todos os eh todos os programadores que nos están vendo escarallándose de Frank da sí, Loida, sí, pero tamén no, pero... igual. Dame eu, igual. Eu chamolle J son e a min aquí na comunidade de WordPress me dicen, pero que mierda es esa? Eso es Bueno, pois pues, o caso, eh o JSON. Eh entonces cambiaba que cambiara isto, cambiar a outro e probar a ver. Entonces él metía lláscorecios o que hacías Tinoco Show, mm. metía lláscorecios. No, no llegamos a ningún momento de decirle, mal, ¿sabes? Pero... Y eu, yo eu decía, ¿E podemos hacer que? ¿E podemos hacer que? Y él iba a ir poniendo, iba a ir poniendo, mm. iba a poniendo. O Jason, ahí está, que era como decía, como decía o, o Fedello. Eh, Entonces, o Jason tal, no sé qué. Para hacer la coña, decía yo. Jason este que... Entonces, o final, sacamos una, una web, pero... a... Um, a linguaxe, e isto é, é imaginádevos, non? Chegaba ao mesmo espacio dicindo eh, o gato come peixe que, que o peixe é comido polo gato. Pero o correcto nun programador humano é dicir o gato come peixe. Sen embargo, a máquina decía o peixe, eh, cando chega o gato, é comido por él. Chegaba ao mesmo sitio, pero cunha tipoloxía cunha serie de, de pasos, no, programativos que non usaría unha mente humana, no? E isto era o que me dicía eh, o que me dicía Fedello, no? Que dicía é que utiliza un, unhas formas de escribir moi raras, non? E nisto pode ser que por iso a Irene lle digan, "Oe, pois pues, eh, baixo pena de, despido fulminante, non us, non usedes o, o chat GPT, porque o mellor utilizas este tipos de programación que de donde trabal. Bueno, non, non fai que diga a empresa, <laughs> pero a min sorpréndeme, non sei como é, como son autónomo, Eh, pues faise o okay. que buenamente se puede, pero coño se gente que trabaja en empresa que sí que utilizan chat GPT. <laughs> estaban estaba la misma línea. Mira, hay, hay un meme hablando ah. de programación <laughs> sí. que este de aquí <coughs> Comparte. que explica un poco o que te saber A ver. Sí. Vale, te trabaja para un banco para una gran consultora. Bueno, claro, puede ser. Este é o meme. O meme quere dicir, por diante, todo moi bonito, como di Fran, todo funciona. Por detrás, unha por callada. Vamos a ser claros. Da igual como se escriba o código, conta de que funcione. Sí, pero eu, eu son da idea... Hasta cover, hasta cover flow, copias e pegas. Funciona, palante. Sí, ancho, eu, pero... Eu eh, era consultora conmigo... de Irene a hostia, pero eu traballei nun banco tamén, antes de ser autónomo. Y en fin, allí se trabajaban con DLLs, que son os arquivos de se sí. eh, utiliza Windows para os controls, non sei sé, que non sei sé cuánto que madre mía. O sea, aí non vou dicir que calera, eh, pero bueno. Pero escoita unha cousa, E <laughs> como como tipo que nunca programei na miña vida, eh, bueno, si sí, fixen os meus pinitos estúpidos no Blogspot, vale, pero moi pouquiño, eh, copiar pegar basicamente, pero eh toquísi sei é de punto de cruz é dirás que ten que ver o punto de cruz coa programación pois ten unha fase, unha, unha fase de paciencia e hai dúas caras do traballo hai o back-end e o front-end no? ti ves un cuadro de punto de cruz por diante e dixi, ai que bonito che quedou que chulada, que ben, todos os puntos iguais que tal, sabes o primeiro que fai eh, miña mai que é costureira ou a veciña de miña mai que, que fai punto de cruz, que flipas punto de cadeneta, punto da hostia sabes o primeiro que fan, cando xe enseñas o traballo mirar a parte de atrás e se non está curiosa, dinche, vai a merda de traballo, Xa. ainda que por diante este perfecto, porque logo hai moita xente e isto é unha cousa que nos estamos indo do tema pero bueno, logo hai moita xente que eses cuadros de punto de cruz utilizos nunha bandeixa transparente polos dous lados entón non está ben que por un lado este precioso e cando lle das a Xa. volta a bandeixa de, de ganas de jomitar casi no, vendo fios pasando daqui pala o meu primeiro traballo iban fios que parecía eso, non sei parecía unha tela de araña case, iban fíos de lado a lado por non cortar o fío e enebralo de novo no outro lado, non? Pois é unha cousa así. Entón, si sí, estou contigo nese rollo de que funcionalmente importa che merda o que teña dentro, si por fora na cover vese ben. A ver, conste que eu entendo que diren di aí no... Ah, perdón, pensei que morrera a, miña cámara. Eh, digo, que entendo que di Irene aí no chat eh, hm. Ten razón, a ver. Di, a e ningunha empresa quere que o seu ten, código pase ten por mans de chat Eh, penso que por medo a unha porta traseira é porque non deixa de ser eh, que o teu código está en mans alleas. Sí, eso eso por unha parte. A ver, e outro pola parte de que se si hai un sistema de programación X, o que seña, primeiro a despós a B, despós a C, despós a D cando Irene se vaia e veña outro con esa mesma formación, entenderá ese código, pero se si Irene fai o seu traballo a través dunha inteligencia que o pon pero, como pon pero para, no eh, para eso hay que, o que hai que facer é documentar o código e tal, quero dicir, evidentemente non llevas pedir que saque 10.000 líneas pero si que, si que lle podes pedir que de respostas a problemas concretos como facer tal cousa, o que lle pasa a tal historia, etc. Non sei, eu, eh, obviamente, cada sitio ten as súas normas, pero si sí sei de xente que utilizan a empresa e, bueno, logo, obviamente, cando... Entendo tamén que dependerá dos objetivos. No meu caso, pues, unha persona que quere, eh, quero ter isto e vender. Eh, e dá un pouco igual pois pues, como este o edificio. Vou aproveitar Tampocos... para ir ao baño. Ninguén vai perder... De... Ok, eh sí, vai que... perder decenas de millóns nunha web, no destas, de, a ver se si é a web da banca. A ver, eu entendo que a web da banca non a fagan con ChatGPT. Pero bueno. Eh. É así. É así. Fun eu o do pitido, se se coitou un pitido, fun eu. Vale. Está silenciado. <laughs> Vou ao baño, enxeme aquí estes dous minutos. Vale, vale, sin fallo. Sin fallo. A plantilla do de si que fan con chat GPT, se si o, o... a selección do destrador, desgraciadamente, tamén. Iso parece. Bon, ainda así, jodes, iso nos pasou a hora inteira. Miña, nai. Xa... Xa foi. Falamos de catro cousiñas, nada máis. Isto é unha cousa da que eu son bastante profano. A ver, non o dixen o principio porque xa nos metimos en materia pero non son experto nin especialista nisto. Eu son usuario. Eu son usuario. Mais, bueno, de uso diario, non, non diario pero si sí de uso habitual. Eh... Hai outra mmm, aplicación parecida a chat GPT que chama Perplexity perplexity.io, creo que que o que falle dar dar fontes, os fontes de datos. E iso está ben. Tamén. Mais bon, non sei, se hai algunha pregunta, cuestión, crítica ou indicación, eh, o momento, que xa logo marcharei e darei paso, dar a paso Fran o seguinte, despois de 8 horas 21 minutos de directo. Que se di pronto. O resumo disto é eh, que temos ferramentas para poder crear contidos en galego. Que é unha cousa que no que eu tamén sempre fago fin pe moito, porque eh, atópome moitas veces eh, na súa idade de, de casi ser dos poucos que fala de tema, por lo menos tecnolóxico, non? Entón, eso molado. Pero bueno, animarvos a que credes o que vos apeteza. Eh, dinos e aí, aquí, diz, non sei se no, lixe eh. os comentarios, dicíanos, sí, eh, dicíanos Madialevo, a plantilla do Depur si que afan con chat GPT. <risa> eh... <risa> Dinos, eh, dietista realista fai unha, un plantexamento de acabaremos como na peli de Ger na que o, o tipo se se namora, namora dun, dunha, dun chat conversacional tipo Siri, unha cousa similar eh, o oh, spoiler, merda eh, se, non, se non existise Fran había que inventalo hai que <laughs> Ainda que fose por pezas. Pois pues as pezas, cuidado, eh? ferro fundido aí, algúnas. Eh? Eh, y eh, Irene comenta Pregunta, parecía que Google Iba eh, dominando el mundo ¿Ahora domina o Microsoft? Ancho Pues Supongo que porque Microsoft Investió ahí potente en Open Ahí eh, Opinión Completamente personal Sin datos y como dicen antes Sin ser experto en esto Pienso que Google, que xa ven aplicando temas de inteligencia artificial hai tempo nos seus produtos, é que ten o rollo a súa aplicación as chamada BART Bard eh aí como que a punto. Creo que lle pillou un pouco a contra P este boom. E tamén penso que hai outras outros eh outras plataformas gigantescas como Meta, que lle pinchou un pouco aquela cousa do metaverso eh e a Apple, por exemplo, que está un pouco eh cope cambiado neste tema. O que pasa que bueno, a ver, eu tampouco <laughs> tampouco teño pena por eles, porque teñen tanto poder económico que, oille, eh, esperar a que unha plataforma destas eh despunte e coge billetada por delante e catapum, pero bueno, creo, a resposta creo que Microsoft posicionouse bastante ben coa compra de ou coa participación, creo que non foi unha compra non, parece que unha participación en OpenAI, eh, joder, e a integración en en, parte, en Edge e quero dicir, unha especie de chat GPT Edge, non sei, eh, creo que vin que na próxima versión de Office vai haber unha integración con inteligencia artificial aí en Excel e en Word para hmm. cousas, eso... Digo, eh, debo os... dicir unha cousa, eh, que a xente está moi equivocada, pensan que Google domina, domina o mundo, porque Google é o buscador máis usado, eh, Google a nivel usuario eh, privado é eh, eh, potentísimo, porque ao final o que está é eh, recopilando os nosos datos para facer bases de metadatos, etc, etcétera, etcétera, entón todo é gratis, todo moi guai, todo moi tal, tenos moi controlado, pero non se hai que equivocar, e isto lino non dime pregúntame onde non o sei pero link que Microsoft abandoara o pequeno usuario para adicarse ás empresas e, e como adicación ás empresas estábase forrando con sistemas eh, con sistemas de, de xestión de empresarial e toda vez cosas servidores etcétera etcétera tipo o que fixo no seu día eh, como se chamaba Cisco vale eh, pe Ti pensa que Google ten o primeiro e o segundo buscador máis grandes do mundo, eh? que, que é pouca sí. cos, que é Google e sí, sí, YouTube. Sí, sí. sí pero então... a, nivel, a nivel privado. dicir... Sí, pero... A nivel usuario, pero as empresas moven moitos máis cartos. É dicir, cando unha empresa compra un mega ordenador, eh, a gasta ver, por cantos usuarios pequenos. A empresa que move internet é a AWS, Amazon Web Service. E a partir dai, pois, pues, vienen el resto, a, a rebufo. E, e, Google é -a, a hostia e Microsoft creo que se posicionou ben pero como dixen antes, esta opinión personal sin, sin ser o experto especialista nisto, ni ter datos máis salados que podo ler en internet a miña opinión personal é que se posicionou sí. ben e Deve creo decir, que Deve... rematar, de... franc, que non se sí. quero quitar máis tempo pero co... van a integrar na próxima versión de de de, de... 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 de Office o tema este Eu provei un plugin que se pode instalar en Google Sheets, que é as follas de cálculo de Google, que é como Excel de Google Drive, no para entendernos. Hai un plugin de conexión de OpenAI, e tú ponías igual a GPT e lle puñas unha definición e el mesmo te creaba a fórmula de Excel. Digo porque, cando integren eso en Excel, nativo a formulación de Excel, que este é o programa universalmente utilizado vai eh, ser moito máis sinxela. formular en um... esta, que saiba, sabe que non é No, non é fácil. doado, no. non é E eso vai bueno. ser Pero bueno, non sei, espero que que vos molase o tema e eu me quedo agora no, no, menos... anaco podemos plantar unhas semillinhas aí, no? que xer molen e eh, que a xente fale, non? que é do que se trata. Imos animar, a paso... a, animar a Irena que cree un blog sobre programación en galego, que non, sí, hai, sí, sí. non existe iso. Eh, eh, imos, imos dar paso ao noso Carlos Vieito. Eh, benvido, Carlos, estás muteado, xa cho digo. Agora, Agora. Bueno. bueno, moi boas. Boas, boas Carlos. Eu ya. marcho. Quedo menos chat. Chaiño. Un placer. Chao, chao. Adeus. Levamos xa oito horas e media de directo, un cambio de camisa, vou cambiar unha camisa cada seis horas. Eh... Que tal o levas? Bueno, ben, ben, ben. Mentre é día, moi ben. Despois a noite, ben, e despois de madrugada, petarei, como a sempre. Pero, pero, pero bueno, eh, quería dicir, eh, que, escalafón temos no, no xercito meque-meque? Porque ti que serías? O xeneral? O... Sí. o o, o capitán, que, que serías? Un coronel? Con... O, o, o gracioso, o gracioso é que somos xenerais, pero a min chamam capitán. Eh... Pois sea, é moito menos, eh, xa xo digo, están te sí, degradando sí, sí, moitísimo. Eh. O, o resto son mequemeques e a min chamam me capitán, facemos isto, capitán, fazemos o outro. Eh, bueno, vai, van facendo as cousas. Pero, pero, bueno, eh, xa rematamos a tempada, está todo un pouquinho máis apagado, por dilo así. Porque bueno, estamos descansando eh, cada un temos os nosos traballos, non? Si. Sí. Eh, por exemplo, no caso de Lidia, non, que que agora no verán é cando o mundo actoral vai facer sí. pelis, tour, gabatios, bolos, tal, si. Sí. Eh, está a tope, Miguel tamén anda por alá facendo as cousas. E eu, pues, eh preparando a miña tarde tempada ademais, eh, ademais, claro, o exército meque meque require unha parte extra que é a de acudir a, a Radio Ames a gravar o programa. Correcto. E recoller, e recoller ese estudo cada vez que acabades o programa. <laughs> Porque eh, cada vez si, tedes máis cousas, tío. Sí, si, o tema é que somos outras persoas que se tuveramos pues, como unha tele, sabes, estás aí un equipo de persoas, ti estás metido nas tuas cousas, Eh, pois pues hai xente que fai as súas tarefas tamén non? que va, é dicir rematamos e eh, literal apágase o on eh, da radio de que estamos gravando eh, e xa empezar a recoller eh, eh, como todos, porque a xente que está gravando na radio, pois pues, ten as súas vidas ten os súos horarios laborais e teñen que largar, non? Eh, claro, claro. Pero, si, sí, si, sí, non agradecemos moito a todos dos Gómez polo patrocinio porque a verdade é que foi un patrocinio bastante chulo, pero o toldo no me cago no toldo, no, eh? Porque leva unha estrutura de ferro detrás. A toldos Gómez, a toldos Gómez, eh, gustalle este comentario ahora mesmo. No, no tol... No, témolo, témolo en palmitas, porque eh, hai moita xente que escuita... a ver, que han o programa, ve que o primeiro que dicimos é o de todos Gómez, a empresa máis glamourosa de Arzúa patrocina este programa. E claro, estamos eh, moi contentes, faremos unhas publicidades que ninguén, ou por exemplo, onde mellor se come é a lá onde está a comida debaixo dun toldo de todos Gómez. <laughs> <laughs> Pulpo, churrasco... Si, sí, si, sí, si. Sí. Pero... Hoy... Pero bueno, ben. Imo, imos imos a aos anais da historia de do do exército meque ¿no? Eh, como como xurde a a a formación de tan insigne eh, corpo. Eh, xurde vam, vamos a facer así épico. Xurde en Barcelona. Cando eu vivía en Barcelona, empecé a facer radio e eh, a verdade que me gustou moitísimo. Eh, voloume que nin diole, é, é verdade, esa frase que dica a radio engancha, non? Eu creo que é como streamear ou facer un podcast ou algo así que tamén engancha. E, e claro, despois, ti sabe lo ben, non? Por temas de traballo, ven que voltar, bueno, por Madrid, ao país sí. e tal. E porque, Aí as... coñecímonos. Aí coñecímonos, en Madrid. Eh, por casualidades da vida, xusto cando cheguei aquí a Ames, pois me di a concelleira, oiches, non che molaría facer un programa de radio por aquí en Ames tal, nun programa cidadá? Eh, bueno, va, eh, mandei unha solicitude como rollo, eu, Carlos, quero facer un programa. dixen, vai ser f, tostón, e eh, máis viñéramos de facer, sabes, na pandemia, non estas entrevistas, directos todos os santos días e sí, tal. Bueno. Eu sigo, eu sigo sigo aí. E, e sigues aí? Eu quedei aí, eu Como quedei. Aí? Dixen, aquí estou cómodo. Eh, e dixe, "No, non pode ser que só estea falando eu. Eh, chamei a Miguel, mais a a Xavi para, bueno, para botarme unha man, colaborando co programa e na Cidade o Exércite Mekeke, porque non sabemos que facer, e o que Mekeke ao final son os malos de Ultraero. Y ahí está, bueno, ahora está Lidia, que bueno, ahora está ahí un poco. Tengo que editar un feed de Instagram, que así no queda bonito. Pero bueno, eh, se metiendo más gente. Eh, eh, bueno, vese bueno, ve ve un traballazo, debo decir que se ve un traballazo de redes brutal, que coido sí. que lo que comes tito, tito. Eh, eh, aparte esa visual, si sí, después editar, edita Miguel, Lidia también botó a mano con. Bueno, pois pues, a crear, pois pues, eh pasarme cortes xustos do do programa e tal para non facer todo o traballo, pero dan mesmo, da mesmo es que tivestes tivestes a voz de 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 ultraherói, ¿no? No, de No, no do, do malo, ¿no? Do, o sea, do do no ainda non, non. É que é unha historia curiosa porque o malo, bueno, o malo, o boa ultraherói, ultraherói é un dobrador do Porriño que anticámaras, eh non queres saber nada de de que se lleve esa a cara, non queres ser coñecido ni nada. Eh, e eh bueno, pois estaba difícil, eh bueno, xa a veces pa a terceira tempada si que aparece no programa, pero pero bueno. Eh, pois iso, si, co que dicías antes que o das redes, a xente que a mellor sigo a xerte me que me que unha das queixas que ten é eh, que non publicamos moi a cotío e é basicamente que para publicar un reel levanos unha burrada de tempo, non? Claro, a, mí eh... dicir, que non publiquei o primeiro. é, <laughs> <laughs> é un traballazo, é un traballazo. Sí, Pero sí, disfruta, sí, sí. sí a verdad. É a verdad que gozo moito. Pasadelo ben, pasadelo ben, e iso, o, o, que mola, o que mola de cando alguén fai algo en, en liña, e... Y e o fai a gusto e o está facendo porque lle peta e porque lle mola e, e sí, vale, con unha pauta hai que facer un programa cada x tempo hai que, de que falamos no programa má, pois podemos falar disto, disto, do outro, tal non sei que, esa escaleta, ese guión, ese non sei que pero o bon rollo non se pode impostar e dicir, ti non podes eh, poñerte unha son, un sorriso e facer humor e, e facer rir e contar unha batalla se non o estás pasando ben mm. e iso, eso notase é dicir vese é no... En os programas donde algo non saiu ben, porque a min es un capaz de esconder a, a minha cara de enfado cando algo non está saindo ben, <laughs> notase, pero non vexas que se note, eh? <laughs> Pero notas en voz, é dicir, cando escoitas no podcast tamén se nota. Bueno, ti sí, sí, porque eh, se si es tío que te cabreas, ao final notas eh, ese puntiño de... A mí no, non tanto na voz, pero no vídeo sí que notase que a miña cara non... Algo que non deve dicir, insultar ou dicir cousas que non hai que dicir, pois a miña cara cambia... Pois cara de mai, eh? cara de mai, cando Carlos, que Pero... Pero é poucas veces, ou, por exemplo, cando falla algo da radio ou tal foi, pois, bueno, a principio levaba un pouco regulinche porque o tomaba moi en serio, pero o tempo ensinoume a tomar todo isto con gracia. E temos, temos fallado cousas técnicas pff, pero heavies de que se apaga unha cámara e non grava, ou que fallan micros audios, e da, e xa da igual. A, a xente incluso que nos escoita, pois eu que lles mola estas cousas, ou, por exemplo, un día fallou -nos unha convidada e Xavi Culliu empezou a ler o, O... o, catálogo de xoguetes de corte inglés. Boa, mira, pois pues hai aquí unha oferta... Eh... <laughs> e así foi o programa e a xente gostou que é o que non me explico aínda eu eh. sigo dicindo en cada programa por que a xente nos escuita ou por que a xente nos ve non... eso nunca o vas a ver eso nunca o vas a ver é dicir te des algo no. xa está é o no mesmo gusto. que é o mesmo que eh, eu digo por que por que será que, que que hai xente vendo, depende que cousa, no? De da Lobeira mm. ou porque hai unha xente nuns programas e esas mesmas xente non vai a outros, no? Pois por por gustos, por eu que sei, polo que seña, non sei. Mm. Non sei, eu, eu, suponho, eu penso que a familiaridade, <laughs> non sei, non sei. Quizais a frescura, non sei. É que eu eh maiormente consumo eh cortes do do Instagram de Bodicilo, eses vexos. Mm e e escacho, é es dicir, pero claro, ese momento buscado aí cortado. Pos pues vou buscar dar unha cousa. Ta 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 ta. É dicir, si, sí está buscado pa iso e está moi ben, está moi ben, é dicir, traíche un un rollo moi moi guai, no Eh, a ver, eu veño dinos aquí Irene, eh eu veño cando lle vexo os invitados, eh porque me olvido. <laughs> eu eu veño cando yo vexo os invitados, porque me Supoño que cando traes convidados, sabes, cando ah, dices, podemos vale. falar con non sei quen, e esa persoa debe decir, pois pues, hoxe estou na lobeira. Eh... Sí, sí, sí. Pois pues, non sei, non sei, é dicir, eh, o final, eh, nunca te explicarás por, que a xente fai depende de que cousas, no Eu, eu, por exemplo, sei que en, en, verán sempre tiñamos un baixón, entón eu favorezo ese baixón non creando contido en verán, <laughs> e todos felices, sabes? E eh, despois en setembro, pois pues, a volta ao cole, pois pues, comezamos na volta ao cole cos contidos de novo, porque xa sei que a xente en, en, en setembro xa comeza a facer un poquinho máis de mal tempo, non vai tanto á praia, non hai tanta terraza, entón xente queda na casa, tal, non sei que, pois pues, oi, pois... Pues, eh, pois é así eh, eh, vou lanzar aquí, que para algo preparei vou lanzar o Lobeirista Pro eh, porque temos a Madia Levo que vende suscribirse de novo, again daza oito meses xa suscrito a Lobeira Today, gracísimas Madia Levo que estaremos xogando con el en breve coido, porque despós de eh, despós de Carlos ven a nosa super libreira de cabeceira, Ana Belén Gudín de Gundín de San Sadurniño, da librería Bretema, e despois xa temos eh, xogo sobre o lore da Lobeira, o que vos convido a todos a xogar, no que se xogarán dúas canecas coma estas. Vale? Unha, unha no Gioguéser, o que gañe o Gioguéser, e outra o que gañe a persoa que gañe o Cajut sobre a Lobeira. Uh, pues, o ano pasado, eh, os xogos eran de cuitelo, eh? No, pero eran de otra cosa. O año pasado eran más de, de cinema, creo coido que hubiera un. Y los de GeoGuessr, fuera una partidaza de GeoGuessr, de decir, fuéramos a todo extranjero, incluso todos. <laughs> pero sí, sí. Pero eso nunca nunca oímos saber, é eh, dicir, nunca oímos saber eh, como vou quitar xa aquí o Castelao, e vou poñer aos novos lobeiristas tamén, as novas lobeiristas que son la mía escura, eh, Xangal, que son novas lobeiristas, comezaron a seguir a Canle, recordarvos, lembrarvos, que eh, todo o diñeiro recabado en suscripcións eh, nesta xornada, nestas 25 horas e media que imos estar en directo, se Deus quere, nada falla, eh, vai ir íntegro o todo o diñeiro que me diga Twitch que gañei vou no doar íntegro a Fundación Arford, Arford Dent eh, para a investigación da enfermidade de dentas e o fixemos saber a, a María eh, dito isto dito isto canto tempo eh, real gastades en, en crear un programa de a vera, de todo, ¿no? É un programa mm. de, de do exército meque meque. Mm, o proceso que... creativo. Fálame do teu proceso creativo, Carlos. <laughs> eh, Si queremos unha vez chegamos e dices, ¿quién prepara chistir? Nada, eu tampouco, veña, va. Compromiso <laughs> a tope aí eh, as veces hai programas que non se preparan e sempre digo, son os mellores os mellores programas son os que non preparamos casi nada pero, pero é certo que o programa preparar o programa non tanto que tamén leva o seu traballo porque cando tocamos temas moi concretos si sí que temos que, pois pues iso, eh, investigar eh, falar con xente todo iso ou buscar audios e cortes que é o máis complicado, sobre todo se queremos facer as cousas en galego, porque non as hai, decir, ai, sí, acordas que en Star Wars cando... Ah, vale, non hai peli para poder descargar en Star Wars en galego, vas aí a os arquivos da Meiga a ver se a topas, bueno. Eh, pero o que máis traballo dá é o que falamos antes de conseguir um, trocear ese programa que antes duraba unha hora, agora dura media, eh, é subilo ás redes. Eso é o que máis, máis, máis traballo dá, eh, é o que nos dá máis para romper a cabeza. Pero bueno, eh, a xente, é o que dicías ti antes, non? Eh, ti os cachos de programas que ves, velos a través das redes, porque moitas veces eh, pouca xente hai, non? Que se poda poñer un podcast escoitalo escoitarlo enteiro, ainda que unhas estadísticas vexo, que a melloría de xente que nos escoita, escoita desde o 0 o 0, 0 hasta que comeza a sintonía final do programa. Así que, Así que, ven, porque hai xente que si sí que vos coita de verdade, Hai que facer, hai que facer algún algún eh algún Marvel, eh, para fastidiar esa peña que para o podcast cando comeza a música do final. Eh, algún Marvel e seguir un un anaquiño máis despois. Pois, pues <laughs> gravar o que dixes, non des, non, des recoyen, non é mala o de facer algo así. Eu fixen algunha desas, de eh, má dialego sábio, eh teño feito algunha de, bueno, eh, vais, eh sabes, entrar a, a a chisma do final, no, a, a musiquiña do final, ou mellor dunha conversa, ou que seña, ou dun patiño en Twitch, acabar a música e pum, voltar a directo nos. bueno, pues eh, esquecimos facer isto, tal, então imoslo comentar agora, tal, e a peña, oh. Si, si. Si, si, si. Oi, eh dis que estás a preparar xa a nova a nova tempada Eh, ¿En qué, en qué andáis pensando? ¿Qué, qué más ides meter en esa mesa? ¿De que meter un refuerzo o algo? Eh, estamos pensando en hacer en un poquito mejor. Es decir, hacer un poquito mejor sobre todo para que nos podamos vivir mejor. En <laughs> no el sentido de no vivir estresados. Eh, mm. Es decir, pues organizar mejor los trabajos, la eh, edición... Mm. É dicir, intentar buscar facilidades para que, por exemplo, Miguel, pois se temos que pillarnos un programa que nos edite mellor o, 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 o todo o programa, pois pillamos ese programinha que nos edite algo mellor, pois pillar un equipo técnico tamén mellor, é dicir, dar un pasiño máis cara cara a facelo mellor. Si, sí, traballar a preproducción, no Que se di. Preparar sí. as cousas máis antes para non ir tan tan petados despois, non? Sí, sobre todo para que nos poidamos non ver o programa como unha tarefa fastidiada do noso día. Porque moitas veces estás saturado e por encima tens que editar o programa, tens que subilo ás redes, tens que contestar comentarios, mensaxes privadas de curiosidades, e claro, non pois contestas, non? É para, pois iso, axudar un poquinho máis a iso, pois intentar, bueno, vámoslo a chamar profesionalizarlo un pouco máis por decirlo así. Eso que nos gustaría, ainda que teño que decir que o goberno de Ames cambiou. Así uh... que pode ser que os me que, me que non estean en Ames. Bueno, que, que acaben estando en outro sitio, tampouco... ¿no? Sí, abrímonos aquí a radios que nos estean escoitando que que quen queira os mequemeques pois pues que avise que... Mayor... Hombre, sempre, Sempre podedes, o que pasa que eh, o, o final, claro, eh, entendo que todos radicades arredor de AMES, non nun radio asumible. Entón, eh, se agora ven a radio pública de Lobeira de Ramoín, e eh, vos di oi, vinde aquí, va a un programa quincenal e eh, tal, e eh, tedes que metermos sí, unha paliza de dúas horas de coche pa chegar a lo... Non, non, eso, eso sí que nos mata. Eh. Tampouco é... Pero... Pesí un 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 unha das cousas guais do programa é que temos axuda da da radio e eh, ao final a nivel audio xa falamos unha vez e que, eh, que é unha é unha chulada, sí. non? Porque sí. os micros da radio son moi bons. Eh, claro, puñernos a nos obra gravar aquí na miña casa, pois pues, claro. si, sí, pero bería que gastas un pastizal en micros, en conexións para, para sí, os una, micros, Unha mesa, no un mezclador sí, eh... Habería que mercar, vos teríades que mercar catro micros dinámicos a razón de unha cousa boa resultou natal, serían uns, entre 80 e 100 euros cada micro eh, e despois un mezclador que entre asumible, que non meta ruido e tal non sei que a partir de 150, 160 euros a mezcladora no, E despois no. unha gravadora, claro, para gravar. Ou, ou metelo o, o PC e gravar no PC. Non, É, fastidiado, pero... é, <laughs> é fastidiado. É preferible, é preferible falar con Radio Ames. Máis, o, o gasto que queríamos facer era a nivel audiovisual porque estamos grabando cos nosos móviles. Espera que non quitei aquí Se o ve... castelao macho. Aí, os móviles, non non hai outra cousa. É todo bastante precario. Eh. No, pero pero moitas veces é moi resultón, é dicir, ti sí. o, aquí lo que grabas con móvil é máis manexable, por exemplo. Eu sei non porque gasto GoPros para a moto e todo isto é moito máis manexable a hora de editar, por exemplo, fai a vida máis fácil a un editor ter un vídeo dun móvil para, depende que cousas, non, non está desgramando tampouco un texto, sabes? É dicir, non tens que ter esa definición para ver as palabras escritas ao fondo. Si tens que ter esa figura, no? que te vexan a ti a cara, tal, non sei que, que vexan que a mesa ten cousas, que a mosedes algo a pantalla se vexa o que é. Entón, ao final, queres algo resultón, é fácil de manexar a hora de editar, porque se ti metes un vídeo de, de GoPro coa cantidade de información que leva o sensor da GoPro, son vídeos inmanexables, é dicir, eu gravei en 4K, eh, víamos hoxe pola mañá a carreira de de Alberto Fernández Bo, na moto, nesa moto que leva as pegatinas da Lobeira diante como se foran faros, eh, e víamos ese vídeo dende o Colín, no? metimos unha, unha GoPro das que teño eu, amarrada no colín e tal, gravando en 4K e pesaba cada parte e fai partes de non sei cantos minutos, pesaba cada parte 8 8 GB. Entón claro, para manexar iso necesitas xa un equipo eu para pasar o vídeo nada máis, pasar o vídeo da cámara ou a computadora botou toda a noite conectada a, a ao portátil, a sí, cámara. Entón sí, despois sí, sí. para renderizar todo iso, toda esa información é unha barbaridade. Sí, sí, entón sí. o mellor para, depende que cousas non está tan ben, sabes? Non mm. é dicir, é máis é máis útil un móvil. Sí, pero era por a ver, cada un ten, temos un móvil diferente, non? Eh, mm. é claro, non queda un queda claro, ben. iso si, sí. o mellor comprar unha partida de móviles iguais. Sí. <laughs> Todo eh, eh, aí. Estou gravando agora con el, por eso teño aquí arriba <laughs> encima de moita roupa. Eh, é un iPhone destes de tres eh ollos, eh, me caben, de tres estalos, de tres estalos. Salen comprar 13 mil e millón de pesetas, eh. Así o tonto. sí sí pero pero é unha tontería, pero si sí, é certo, é certo. Pero pero, pero non sei. Sé. O o o o de chegar a a esta tempada é por facelo un poquinho mellor, eh, comentaba un, unha vez nunha entrevista que nos fixeran os, de, os da revista 20 na, na rede, o, o, de intentar facelo, dar un contido bo, e ti, por exemplo, sabe, non porque te esforzas en facelo tamén ben, dar un contido bo, porque é casi como unha forma de agradecerlle a xente que está contigo de sí. darlle algo ben. É dicir, ninguén te obriga, pero é como que tens un si, sí, sí. un orgullo, un orgullo. Sí, pero tamén é, sí. é un compromiso, estás comigo aquí, sí. vou char algo bo. Vou. vou cuidar e eh... e non vou facer trangallada, falar mal, meter mal son, meter mal vídeo. Sí. No, intent tentar dentro do que cabe coidar, pois pues, eh, o o que esté na túa má, cuidalo. no? É dicir, claro. eu por exemplo, eh, linje un vídeo a a Jaime Altozano sí. que dicía que é máis barato mercar unha luz que mercar unha boa cámara, e aquí estou transmitindo 25 horas e media que vou estar aquí, con esta webcam que está na pantalla do meu portátil, e unha luz. É dicir, é ese, cando falte moito a luz, teño aquí un aro sí. boísimo que podo, que podo prender aquí nunha bolsa que teño estratégicamente colocada nuns libros, e, e doulle así e algo de luz aquí neste lado, sabes? Pero moi pouquinha. Entón, claro, ti vas xogando co que tes tamén, non? É dicir, tampouco hai que deixarse unha pastaza aquí. Non vas dormir nada, nada de nada. Non, como ano pasado, non dormín. Dormín de pé un pouquinho, pero... Bom, que no pero o ano pasado acabaches e eh, dices, va, unha hora máis, venha unha hora máis. No, acabei así porque tiña un compromiso con Jordi de, de Aifa que estaba con Rey Centolo facendo unha intervención artística e tiñamos que aguantar até esa hora. entón, desta volta, pois... Eh, desta volta xa, xa falei con Jordi, entón xa non hai esa, esa movida. Eh, eh, xa puxen como, como fin da, da historia a unha a outra vez aguantáramos, espertar a casi a mesma hora que desta volta e aguantáramos ata as dúas e pico uh -huh. da tarde. Pero desta volta a unha acabouse, non hai estén, non hai nada, é dicir. De feito, xa estou quedando medio afónico. Uh, Mas, é que... Eu, eu, eu creo que se me puxera cando cheguen, cando diste as horas duras, non da noite, eu creo que se me poña xogar un videoxogo, xogo, pasase má noite voando, non? Pero... Pero, jolín, Eu penso que vai haber récord este ano. Eh, dinos aquí, eh, bueno, dicía, dicía Madea Levo antes que falabas dos programas improvisados que eran os mellores, dicía o máis creativo e improvisar. Sí que é certo que salen moi boas cousas de improvisar, pero tamén salen moitos estreses innecesarios de improvisar. É dicir, cando de repente che dá o que eu chamo un blancazo que te quedas eh, e non sabes por onde tirar, pois tamén pásalo moi mal, porque a túa cabeza vai a mil tentando buscar algo de, de, algo para comentar que non seña un eh, ou un ah, sabes, entón, pásalo mal, pásalo mal, porque, eu, por exemplo, o Patiño en Twix, no noso caso, era un programa netamente improvisado, non había ningún tipo de escaleta, o único que había era un orde das seccións para dicir agora vai Eva, agora vai tal, agora vai Ana, e fin, o resto era todo improvisado, entonces moitas preguntas que saían eran moi interesantes, pero outras eran eh, bazofia, porque que non se te ocurría outra cousa nese momento pero sen embargo eh, podo dicir que era un dos programas que máis lle molaba a peña de, de, de toda a parrilla da Lobeira Today no? por qué? porque ten unha, a improvisación ten unha frescura que non consigues cun guión nunca xa máis nunca consigues, eses blancazos tamén son son agradecidos pola xente, no cando te quedas en blanco e a peña sabes, comenta algo, ou mesmo no maratón pasado que me deu un ataque de, de como de, de, chorei, no? nun momento dado do final do maratón, pues, eh, emocionei e tal, non sei que, e claro, a xente pues, te anima no chat, e ti estás aí de baixón e a xente, veña, ánimo, Frank, tal, moi ben, non sei que, sabes, eso tamén mola, e dice, tamén fai agradable unha un contido. No? E, e non sei aonde quería chegar con todo isto, pero bueno, <risos> <risos> porque <iso> tamén é <laughs> <he> improvisado. <laughs> Dicíanos aquí o tuiteiro eh, Boas tardes xente e eh, Parabéns ao Lorcho Como dixo Miguel de Lira Sí, porque Miguel de Lira na conversa chamoume. me Dixome que era como os Lorchos no? Que eran peixes que non abundaban no mar Pero que eran moi fermosos eh, facían, eh, Eran moi, moi bonitos e tal pues, Gracias a Miguel de novo Dende aquí Fran es increíble Grazas eh, tuiteiro Sacasme as cores sempre Cabrón Eh, vai haber récord este ano vai haber récord este ano porque o récord estaba o ano pasado dixámolo en 25 horas daza 9 minutos ímolo subir, ímolo subir un pouquiño, sí, un pouquiño. Temos aí, de feito podo lanzar agora un momento, podo lanzar agora un momento o o ese, vou non lanzar. Quito isto daqui, de tener pantalla. <laughs> bueno, agora vai lanzar algo. Dime que está gripando, dime, Levo que será malo. Bueno, quedándonos dos, dos minutos para ter a Ana con nós, xa está por aquí, de feito. Pois pues nada, eh... cando queiras teros eh, me que meten o completo eh nunha sí, conversa, Jonin. Había habería que ter unha conversa con con vos. Falar das diferentes ocupacións, de, de quen é por... o matao que que edita, non? Quen é quen é mm. o que nunca fai nada e leva as flores. <laughs> es... <laughs> Hai que sacar a merda. <laughs> No, no, pero un día, un día aí de que cada todo mundo lle veña ben, claro, porque cada traballa ao final a horas hora día diferentes, pero si sí, ou mesmo un día no programa que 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 vayamos antes eh ou algo así, pois pues, si sí que mm -hmm. estaría guai alí. Ese es urgos da radio quedar outra hora máis por ali <laughs> esperando non pasa dezaoito, de cinco, Sí, eh, quedan eh, 15 horas. Ben. Nada. Ben. Quedan A mí, pues, o Age of Empires eh, sobrame. É eh, a cuantas, non? Toda a noite. Pero Uau. ao final, uololo, ao final está o, o, o druida nunha esquina do mapa que non hai nada ali facendo uololos e eh, eh, Carlos así. <laughs> Outro día a miña compañera dicía, mira, eh, se vas a xogar pola noite, xoga moito para eu poder quedar dormida e puxa a vez. E, e, así que dei, hasta que era moi, moi de noite, eh, un canadiño. Si, sí, si, sí, si. Sí. Pero eso nunca, nunca dá resultado, porque sempre desperta. Eu, sí. eu cando eu fago a Lucía que quedo mellor vendo algo e tal, sempre quedo pendente, non? si é un ben resposo mellor de, de como entra o sábado, pois pues, puñer unha, unha lavadora, agardo eu pola lavadora para puñer a secadora, se que está chovendo o día seguinte, entón tal. E claro, eh, quedo e moitas veces estou aí sabes que, que, que sí, estou vendo a serie, pero a serie xa non a vexo. Sabes? Está, a serie está asoando, ata que sai o típico cartel que Netflix é superintelixente, que che di estás, sigues vendo esta serie, ou, ou deixo de pasar capítulos o <laughs> sin ton Nelson, oh, aquí Non sabía que Netflix tiña esa potencia. Si, sí, si, sí, ten, ten o rollo de cando levas tres capítulos o mellor seguidos, sabes, dunha serie eh, sai, de repente para esa serie e sai unha pantalla negra como translúcido, non vese o, o, capítulo por debaixo pero sai está, Porra. eh, continúas viendo la serie eh, entón nese momento se si das a, a, barra espaciadora ou a play tal, si, sí, se non quedase aí sabes non che pasa má serie para que non a perdas claro, sí, moi guai sí, a Franda Lobeira gusta lle iso Porque así non, así non perdo o fío tanto. Eh, 15 horas non quedan nada di aquí o Madi levo e eh, di Netflix, pero aínda vives? Si, sí, si, sí, tal cual, tal cual. Bueno, eh Carlos, moitísimas pues bueno. grazas por pasar esta medio horiña por aquí. Un prazer. Eh, Tes te, te, te te maneira de facernos eh, panorámica dos percheiros, telos, aí a a a vista. Eh, é que mudei de piso Es eh, no que os utilizaba non como percheiros, utilizabas como Sí, como polla libros, dixeras. Sí, que me quedaban que nin dio os libros aí. Pero creo que os teño no, no cuarto. Bah, no non cuarto. pasa nada, non pasa nada, de que de lecha tamén. Eh, moitas grazas por pasar, voulle dar paso a nosa libreira de cabeceira, a Ana Belén Gundín, da libreira de tema de San Sadurniño. Moitas no, grazas pola túa asistencia a este mega maratón, a, estas, a este segundo maratón da Lobeira e tocan un par de un par de sorteos. Eh, Carlos, cando queiras és libre, eh fai bah. vida, vive. <laughs> pois pues boa nada. boa libre. Moitas, moitas grazas, é moito moito ánimo coas 15 horas eh parabéns por por todo o currazo, meu. Moitas grazas a ti. Veña, a seguir así. Chao. Ana. hola <laughs> que xa, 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 pechache, xa pechache, non? Sí, tuve que pechar a porta xa me empurraron, eh? Bueno, como é a xente así absolutamente. Baixer estores, eh... apaguei luces... <laughs> imos, imos, eh, se che parece, imos eh, a sortear outro libro dos que nos cedeu a Editoria Xerais e despois faremos ¿Marcantel? o teu sorteo que tamén está aí. E, mentres tanto, podes mir contando de que me vas a falar. Que, que nos traes hoxe? Pois non sei, despois do que estuve vendo que falaron os demás, eu casi non teño nada que falar, porque os demás teñen moitas cousas, é, eu <laughs> vendo libros, lápices, gomas... Bueno, é unha estás... de artesanía de Gasario. Está comezando, está comezando a temporada agora de xa, xa está comezando o verán, está comezando a temporada do da volta ao cole, ¿no? É dicir, a xente xa estará mandando chelistas dos colexios de Já que comezar a facer as reservas de de libros Manda de texto, caramba, porque aínda sí. que parece que basta setembro. Despois pues, rímonos que, que despois rímonos que que Mercadona poña, bueno, Mercamona poña os os turros en agosto xa, ¿no? Que sí. cuidado, eh? <laughs> Sí, pois pues, cos libros pasa así un, un pouco rechiño, porque hai hai teorías que pechan en, en agosto e, bueno, e ven ir adiantando para garantir ter sí, os sí, libros sí. a, a comezo de setembro. Este ano xogamos con ventas que o polo non bueno, comeza hasta o día 11, creo que de setembro, que, bueno, uh -huh. hai uns días de, de marxe que, bueno, que saca, ye, y... siempre, bueno. Y de llegando a eh, cancelo, quiero agasallo, no chat, a eh, las personas que queráis participar en no el siguiente eh, sorteo, no que sortearemos, eh, voy a abrir descargas, que es donde tengo los libritos. o último que, que sorteamos fue a Pioneira, ¿vale? Y ahora ímos a eh, sortear... Eh, Alguén nos lembrará Antoloxía de relatos LGBTIQA+. Alguén nos lembrará da colección Redes de Xerais. Entón, imos sortear eh, ese libriño e eh, eh, algún cachivache de eh, aí falaches. Entón, alguén nos lembrará. e de llegando, a quero a gasallo no chat se queredes o libro. Alguén nos lembrará pendentes, os que xa opuxestes antes, eh, máis aí falaches. Eh, imos eh, sortear de novo eh, entre nove eh, persoas que lle deron a Quero e que non deixaron o directo dende aquela. Entón, imos lle dar a sortear de novo e presentamos aquí o tema para que vexades que non hai trampa nin cartón. Xa lle dimos e tócalle a Miriam Deschain. Está Miriam Deschain no directo. Eh, boas tardes. Dinos aquí Televisión da Galiza. Boas tardes. Acabamos de chegar destruídos do resu. Menuda maratón levades. Pois sí, levamos maratón. Miriam, maniféstate se estás no chat. Se non estás no chat, eh, perdes o teu agasallo en 5, 4, 3, 2, 1, 0. Se vedes que eh, o voso nome non sae, é porque o programa borra a xente que que saiu e non lle tocou, o sea, lle tocou e non o levou. Entón, o me darella, queres o agasallo eh, de aí falaches e o libro ou non o queres? Maniféstese dinos aquí, mentras tanto, Ana lanzo echa pregunta de Sonche eh, eu teño unha pregunta para Ana para alguén que non é capaz de rematar ningún libro, nin sequera coas temáticas que lle prestan que me recomendarías? Cuidao, pregunta profunda esta complicado <coughs> el, el, é moito de temas de mecánica e cociña podría asegurar non sei se son as temáticas eh, tuiteiro que che molan pero penso que sí. Eh, o home de areia non se manifesta. e lle dar de novo. Pues, iso, que non lle guste moito ler, non sei, eu casi empezaría por un cómico, algo así que ten moito debuxo, pouca letra. Contesta é, Sandra, Sandra, deixar as redes sociais. Tamén é. <laughs> Paula, bon, volveu, volveu a tocar a Paula. Eh, Paula González Fernández, Pau Gonfer en Twitch, eh, quere o libro? Aquí hai premios. Daste conta? Si, si, xa mencionai os que é. Sí, sí, Eñecimos son libros. <laughs> Au fer tes cinco segundos. Catro, tres, dous, un, perdido. Imos dar para atrás e ir a todos de novo quero agasallo a xente que está en directo porque penso que isto está collendo xente que estaba aí tempo conectada e agora non. Entón, imos poñer, eh, cando vos diga, poñedes de novo, eh, quero agasallo. Vale? Pois o, o que preguntaba, o rapaz ese que preguntaba por, por os libros, iso, cando non che gusta ler, a mí sempre me gusta moito que son os libros de, que teñen algo de intriga. Sí. Entón, eu por, diría recomendar algún de, de Manel Loureiro. Son en castelán, iso sí pero, pero sí que odio os cómics. Leo pola dereita e resulta que tiña que seguir pola esquerda. Pero, pero aí sí que me gusta ser moito ese tipo de, de libro, pero claro, ao mellor se que lle gusta máis unha novela romántica, pois pues non... Claro, Manel, non Manel, Loureiro, a... Manel Loureiro é o de Apocalipsis Z, ¿no? que se fixera moi sí. famoso con Apocalipsis Z. Caínda Steven, eh, fai moita graza, porque nun momento do segundo libro, coido que é o do primeiro, do segundo, do primeiro, non me acordo, do primeiro libro. Nun momento eh, vai a Madrid. Está en Madrid o tipo. Non digo máis. é para nun cuartel xeral de algo. Wow, non digo máis. está nun helipuerto. hasta ah, está aí podo ler, no? E outro día estive nese helipuerto. <risa> <risa> que me molou moi. E che recordou o libro. Hostia, si recordou, joder. É que, é que a vista caí dende aí é chula. Pero bueno, si, sí, pues a mi eh, Manuel me, me gusta moito como, como escribe o defeito sí. eh, que escribín polo Instagram se, se viña a presentar aquí o seu último libro e eh, me contestou en nada eh. podo dicir a mellor 20 minutos media hora se tiña a súa resposta de que non tenía no pero bueno, que estaba ah. coa, co comezo de, da promoción do libro que falaríamos despós dali meses dali uns meses e volvín a falar e sigo esperando pola resposta Eu supoño mm. que se traspapelou a mensaxe. Claro, xa o sea, está Pero sí que me molaría claro. moito telo, porque además aquí en, En Bretema hai moito moito lector de, de Manel. Uh -huh. Bueno, xa lle destes todos eh, imos sortear de novo, pero agora imos sortear o vale de desconto de librería Bretema por valor de 25 euriños que chamades a, a Ana eh, e dices María del Mar Fernández P. Fernández P. María del Mar Fernández, queres o agasallo ou seguimos sorteando? Non fai falta vir á librería, fai os envíos a, fai... a domicilio. Non fai falla ir á librería, eh, deixanos aquí, se queres o ese, en cinco segundiños, se non damos de novo, estamos todo o tempo cos sorteos, ao final vou facer lotes de libros, espérate ti, porque non vou estar para cada libro facendo sorteo, mando lote de libros e punto. É listo, é sorte que enlevo lote. Claro. Entón, eh, ben, non o quere, imos para a seguinte a ver a quen lle toca agora que se manifeste si é de si é de, de e que si é de Youtube me parece a min que está fallando e, e Facebook coido que tamén está fallando porque toca a Joan Arco da Bella non sei se vai poder comentar porque está dando fallos aquí o Facebook non sei que lle pasa, tenemos bueno, eh, es posible que a transmisión halle finalizado, se haya eliminado en Facebook. Non Seguimos está preparado como maratón como a túa. No, non está. Bienvenidos a San Sadurniño, ciudad que en gallego se llama San Sadurneno. non mira sí. esa No, este é eh, invención, me parece a min. Ben, eh, Juan, sinto moito, non te podes manifestar eh, dende o Facebook. sé que alguén nos está vendo dende Facebook, que penso que non, e aquí márcame que tampouco nos está vendo ninguén dende YouTube, entón vou lle dar ata que apareza alguén de Twitch e carretera. Estrada en galego. Entón, vou xe dar. Pois, eh, Sonche, eh, empeza polos de Manel Loureiro, mola moito, a verdade é que mola moito. Dietista realista, Wow. Jolín, segundo, segundo premio. Mira, ves, ver, ver os directos da Lobeira ten premio hoxe. Ten premio. Eh, dietista realista non está, como non está. Home, claro, aí está, claro. <laughs> non está, decía María Levo. Pois, dietista realista levas o, o vale por 25 euros en na librería Bretema. Podes eh, eh, libremente podes contactar a Ana, paso che o, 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 número, a parte está no grupo da, da Lobeira, no Holding, e eh, podes encargar libros, ela eh, envía xos a donde, a donde, bueno, neste caso a Vigo, eh, envía xos a casa sen ningún problema. Entón vou apuntar aquí, eh, dietista, joder, dietista, macho, Mira, diet... no, dietista non é aquí. é eh. Bono, 25 de Bretema. Dietista. Bueno, como está Ana aquí, ya os sabe Ana. Ya <laughs> sabes que es Sandra, a te voy a contratar para, para pedirte cosas. Por valor de 25 euros. También puedes comprar Lolas de cascarillas en eh, un Tocan después. porque tamén ten lolas da cascadilla. Ten, temos a tuiteiro por aquí que di ben os merece a dietista que traballa moito. Si, sí, é verdade que si, sí, oxe, hoxe, miña pobre, sufriu aí unha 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 folga de, de transporte público. <laughs> Estaba ajoviada non o seguinte. Eh, Ana, yeah. que podemos que, que novidades imos ter? Porque eu sei que vai haber unha presentación na que vou estar eh, a vindeira semana. Vou estar, vou estar, vou estar é... Entón, eh, Uy, no, aí. Dimos, o ano pasado tiñámolo aquí presentando ese libro precisamente e a vindeira semana, o día 8, creo, no O día 5. O día 5, o día o lunes 5. No, eh, mércores 5. que estás No, estou mirando xuño. <laughs> Teño aquí en grande xullo. Eh, o sea, en pequeno xullo. O 5, mércoles 5, temos a Carlos Callón eh, no de cine presentando eh, eh con con Ana Belén o libro o libro negro da lingua galega, da lingua galega. Eh, que uh, o seu é un corolario eh? é unha enciclopedia de sí. de agresións como a que vimos de vivir a semana pasada, eso, esta pasada sí. semana de por parte de, de asociación de contra a lingua galega, non, que só premia a lingua eh, o seu, o, iso, Carlos e xa había uns meses que, que parara, <coughs> o que pasa que estaba traballando non, en Portugal non podía achegas hasta aquí arriba uh -huh. a presentalo, eh, me pasapeou outro día, e bueno, eu contente e feliz. De feito, eh, cando chamei para encargar os libros para ese día, me dixo a comercial, e ti como conseguiste que se fora Carlos Calón a librería? Porque el vai a librerías grandes, se vai a Madrid. Eu, poxa, ves tamén ben a mas que pues, somos pequeniños e somos do rural. A parte está a Fran de Lobeira e tamén, para darlle unha aperta forte. Bueno, non sabía que iba a estar Fran, e se xa outro puntazo. Ahora, ahora xa o sabe. <laughs> Cando vexe isto, o mellor xa está presentando o libro. Xa está. E, vai, me ver ali así. Pois pues bueno. sí, estou moi, moi contenta de que de telo aquí, porque xa digo. Que máis presentacións imos ter este verano? Ai, ver, vou ter unha presentación más eh, en agosto uh -huh. dun conto de nenos e nenas. Uh -huh. Pero ainda me teñen que pasar os datos do, do libro, porque é unha amizade dunha clienta, me dixo que estaba de vacacións aquí en, no mes de agosto, se eu podía vir a, a presentar, e eu, obviamente, dixen que sí, que máis quero que, que presentar libros. Despois, eh, máis adiante, non sei xusto cando, vamos a presentar este. Ao revés. Cinzas. Sí. de quen é? É un, re, é un libro de poemas de unha rapaza de, de Moetxe, daqui do Concello do Lado, de Soraya Castro. É unha rapaza que xa cando viña aquí a, a eso, a San Sadurniño, xa te engañado algún, algún concurso de, de relatos. E, ela hai unhos anos pois, pasou unha mala época, non sei como, como definilo, e pensou que era mellor non estar aquí neste momento e se tirou dentro dun terceiro piso, creo que foi, oh, e quedou tretapléxica. Pobrinha. E agora publicou este, este libro onde están recollidas poemas que escribeu antes dese de, ese, de ese día e poemas que escribeu agora ultimamente. E, bueno, e, é unha historia bueno, que, que chega, e máis sobre todo cando coñeces a, a persoa desde desde antes de, de todo isto acontecido, o presentou en, en no seu concello, hai dúas, tres semanas, e falaremos de presentarlo aquí, pero, bueno, como eran concedidos pegados, decidimos pospoñelo. E, bueno, dado que a xente sigue preguntando por ele, o ben mercar, e está interesada, pois eh, se vai a presentar máis máis adiante aquí. E, se hai alguén de Coruña, e a querer ir ver, está interesado, o día 3 o presenta no fórum en Coruña tamén. Uh -huh. E, eh, bueno, bueno, parece pues, no. iso. Despós temos outro do... Pero este non sei se vai a presentar aquí ou non, porque ahora mismo non está en Galicia, está traballando fora daqui. Non sei se ten presentado, pre... pensado presentar aquí ou non, que é o Camiño Natural de Iago Varela, Natural, tamén veciño veciño do, do noso Concello, que escribeu si anteriormente o do Buda, ¿no? o do, o do Eh, e xa digo, Iago non sei non, non falei ainda co, con el de presentalo porque non está aquí ahora mesmo, entón non sei se ten pensado ou non. E despois un que, en principio, non, non está previsto que presenta aquí, non contatei con actor ni nada, pero que me ten moi boa pinta, é este. Ui, que teño problema seu se para dar aquí. De, eh, ese teño lle eh, botado ollo, eh. ¡Ah! eh? Ese <laughs> mola me moito a min, eh. Por lo que, por lo a min este me me moi boa moi boa pinta. Entón, para mí sería unha recomendación para verán. Sabes que me así, lembrou, así, esa, esa carátula, esa, esa, esa carauta, eh, eh, esa capa, capa eh, frontal, ¿no? Eh, sí. Lembrame moito a, a, o filme este que chegou os, os premios Goya, Irati, que é o filme vasco sobre unha lenda vasca da máis naturaleza que ta, ta, ta. Pois eh, lembrame moito iso, vale? Ese, Se esa grafía, ese, ese deseño de, de, de capa, molame moito. E, e o que lín na descripción, estive no follando así eh, un, un destes días de fin de semana que estiven aí por Sansa, estive non follando e dixen, metí na lista de agasallos. Pero, <laughs> sí, pois pero... pues, cando pues, sí, non me acordei de, do comentario que tú éramos, pero... pero sí tristemente, tón, dixen, sí. tristemente non teño agasallos xa ata Nadal. Porque, bueno, teño, teño o, 4, o 4 de outubro, que é San Francisco, entón, o mellor ese día cae algo. A que se acorda de que pe... San Francisco... Pou no pedir con moita forza. <laughs> a ver se a gente Pero, escoita. A ver se a gente <laughs> escoita. Pero, bueno, eh... Jolín, quedan nos 10 minutos. Que máis? Pois, pues, que máis? Non sei sé se si queres que falemos do proxeto que temos cara o ano que ven. si, sí, por vem. favor. Sí, por favor. O de, ata agora falábamos de libros que se eh, escribiron hai, hai máis de dous anos, que tiñan máis de dous anos de, de, edición. Exacto. Eh, me procurso, Fran, pues, darle unha volta a ese formato e falar das novidades que, que van a salir. Claro. Entón, me terei que informar das novidades todas que, que vamos a, a ter e falarei co, coas editoriais, se me poden facilitar así un, información o que tes, de, das, de, de... das novidades que, que, que van ter ou tamén das novidades que che entran a ti ne, nese momento na, na libraría é dicir, si sí, o que pasa máis, veces... que veces... máis que facer esa labor é un pouco máis farragoso ter que contatar as, as que choqueiran contar antes de facer esa a presentación pois tampouco... Bueno, que, que, non se xa non intentar poder podese facer, no? pero facer como ver, sex... se vai facer publicidade claro, dúas seccións, no? a novidade e o que vai ser novidade no? parte si de é certo, mesmo certo... as tres no? xa non é novidade a novidade, é <laughs> ser novidade, <laughs> no? en plan. o xa sea que si é certo que as novidades me suelen chegar ben pero non me chegan como chega un centro comercial ou a la casa del libro porque eu aquí hai libros, por exemplo, o Premio Planeta e cousas así que a mí mm. algunhas veces me chegan casi dos meses depois. Pois se non chega, parece, chegan, saco. Non é novidade. Non me parece xusto, porque, bueno, as librerías tamén estamos para vender libros. E te, creo que temos un trato sí. máis próximo co, coa clientela que non que non un centro comercial. Pero, bueno, eles o consideran así. E, e como non temos título... Ali... E como non temos título, vou che un título que se me está ocurrindo ahora, super, wow. super ocurrente. <laughs> super, eh, super. Libros na bretema. Guau. Wow. Aí o deixo. Aí o deixas. Apunta, que despois nos acordamos. <laughs> apuntar. apuntar, que no... Senón... Que nos conocemos os dos. Da igual, despois eh, non me lembrarei donde o apuntei. E darei mil voltas. Libros na bretema. Aí o tedes. Pois vai ser o novo, o novo programa sobre literatura infanto juvenil e adulta de en colaborar coa librería Bretema. Aí o tedes. Xa está. O se alguén quere suxerir algo máis, pois pues aquí me presto, eh? Non. Decide no chat que vos parece, se que vos parece ben ou que non vos parece, que vos o parece. Ou dicid, bua, iso é moi farragoso. Preferimos <laughs> outro tipo sí, sí. de cousa. Sí, sí. Bueno, estamos eh a 10 minutiños, a 10 minutiños, 9 xa, 9 minutiños do do da hora. Eh estou mirando porque houve un baixón agora. Non sei, todo está saindo ben. o tema sí, de libros non é tan atractivo, Fran. No, sabes que pasa? É que se conectou e vai. vai moi va, va. vai moi entroncado, vai moi entroncado co noso o con noso contido, claro. Vou ter que dicir a Aicia que fale con Ibai e que porque se si é vale moito mal. A ver, a ver, Ibai, Ibai non, non sei de que esto. está falando. Mira, non sei de que está falando, pero ten 562.962 persoas en directo. Entón debe de estar Casi falando nada. de algo, de algo bravo, eh? A oh, no. Tanta gente. no, no, normalmente ten 100 y pico mil, trescientas y pico mil, pero cincocientas debe de estar hablando de algo al mayor de presentando o, o review este que fan cada año o cosas de estas. O sea, o mayores, después no sé. pregunto en la casa que usa, me fijo. porque a mí que non está conectada Dine, a Bende porque está facendo dinos recados, levo, pero... Dinos levo. e mira que lle dixen que non fixera direto fixera directo, <laughs> fixera directo. <laughs> aquí estamos de volta, Dieguito Cerre moi ben, Dieguito, benvido, estamos a falar con Ana da nova de, do novo programa que imos ter eh, pero este programa dixemos que o íbamos facer só en Youtube, non vai ser un programa en directo propiamente dito, como o resto de programas senón que vai ser un programa grabado e editado moi pouco editado porque gravaremos xa pensando nesa, nesa pouca edición que vai ter pero vai ser un programa falando pois, pues, desas de novidades eh, na que Ana nos falará desas de novidades é dicir, un programa de Youtube albergado na Lobeira Today pero netamente de de Ana Belén e o payaso eh, bobo, que son eu facéndolle preguntas. Eh de que vai? Eh canto custa? Eh onde mercamos? Sabes, as típicas preguntas que se fan. Onde mercamos non se pregunta. Fran. Onde mercamos non, non se, se pregunta. Que, o sea, que non hai dúbida. <laughs> é certo. certo. Aí que empezas a patirar <laughs> Temos por aquí, temos Lleva por aquí. Horas. Temos por aquí a David Paz, Madia Levo que nos trae dous xogazos, os que eu non vou xogar porque eu confeccionei eh, axudei a confeccionalos vamos dicilo así porque el traballou máis que a min eh, a dar paso moi boas David, benvido boas. A, esta, a xatoa canle que tal, que tal, Ana, que tal moi ben pues, sí. o sea, como na eh, casa eh, sí. ah, por certo, podido recomendar unhos xogos en galego Pois todo libros Veña. Da, da firma Brazolinda Que é unha rapaza de Santiago de Compostela Que fai xogos de, de madeira para crianzas, algúns tamén son de de tela, outros de como tipo cartas e todo en en galego. De verdad, están moi currados e e son, non sei, me gusta, me parecen moi didáticos Então, uh -huh. pois pues, outra idea para o verão bueno, bueno. que tamén podes ver en bretempo. Bueno. Moi ben. Aquí autopromoción. <risa> <risa> bueno. Dicirvos eh dicirvos a a xente que estádes agora seguindo o directo, eh tedes unha mm, pseudo escalaeta eh, en Twitter que cada cinco minutos antes de cada entrada de dunha, dunha convidada ou dun convidado eh, chía dicindo en breves estaremos a xogar en breves estaremos a facer en breves falaremos con entón eh, animo vos a, a ir ao Twitter da Lobeira e ver que é o seguinte vale agora estaremos unha hora con David que imos xogar dous xogos nos que se sortearán entre a xente que participe Se que participa alguén, porque non sei como non sei como está isto así, pero se se participades, se vos metedes no Kahoot e participades ou no Yogeser e participades no Yogeser con nós, podedes gañar eh, o que gañe, gañará unha cunca. Eh, que non a gañades, queda para outra vez. Non teño ningún problema, é dicir Pero bueno, sí, que xentes sí, anime, no ent... que, que, sí, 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 tío, que que pero... anime, que xogue e que, sí, que señora. lle de a rechou aí eses chíos para que a xente entre e xogue con nos. Eh, dinos, eh, Dieguito, que el non, non vai xogar porque Renfe non me quere. No, eu, eh, eso xa o sabía, que Renfe non me quería. <laughs> e non hai cobertura. Nunca hai cobertura no Renfe. Parece mentira. Eh, dito isto, parece che que vayamos lanzando xa, a David. cando ti sí. ti quedas, parece... no sí. quedas a xogar con nos, Ana é unha hora, eh. Quedo a mirar, pois porque ao mellor me <laughs> quedo un pouco curtita, eh. <laughs> Eu no, estou sobre... un pouco espesa. É sobre, é sobre a lobeira today, eh. Ah, sobre. Bueno, <laughs> <laughs> público aquí. Compárteme, <laughs> compárteme a pantalla se iso. Comparto se. Y... Sí, lanzo sí. a xa o directo na nosa configuración de GeoGuessr, que é esta, que vamos quedar pequeniños aí arriba. Mm <laughs> lanzamos isto e, e tedes vos que conectar e, a este é o GeoGuessr, non? Si, sí, sí, a dirección que pego aí, geoguessr.com barra join GeoGuessr, tedes de quedar aí ao DC o código DC sí, eso, é o código, Xer. Exactamente, o código que pide para entrar na partida geoguessr.com vale, barra join e depois meter ese código Eh, e as persoas que estades no chat que, que irá de xogar con nós eh, comezaremos en eh, canto haxa alguén conectado, porque senón isto non non vai, é dicir. Se non se conecta pues, se, ninguén. Eh, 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 que eh, facemos pues, se non se conecta ninguén, David? Pues, difícil entón, pero bueno, é eh, que mellor a non ben que consiste o xogo. O xogo é eh, indicar no mapa os lugares que aparecen na imaxe. Son lugares. Claro, tedes te que, que buscar no mapa. Claro, eh, Paula, queres agasallo? Conéctate a ser. Se queres agasallo, conéctate e Jogeser porque aquí hai que gañar o xogo, para gañ pa gañar o agasallo. Aquí é con eso, é requisito, requisito é hogar. Claro, o requisito é xogar E canto tempo no? ten para cada resposta? minuto e eh, medio. Eh, minuto e medio Minuto e medio No, minuto, minuto e sí, sí, no, medio, medio era no cajut No, no. Ou era aquí, mi, no? No, no, aquí, aquí, aquí minuto e medio sí, sí. aquí, sí, e medio. Un minuto e medio ¿no? podes te mover polas estradas, buscar letreiros, buscar pistas. Esase... Ben, o, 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 tema é que tedes que tedes que entrar nesa dirección, nese enderezo que pon aí debaixo do código de C5EOX eh, tedes que entrar en geogueser sen a e, final, duas S .com barra join e meter o código eh, de c 5 x senón eh, escaneade este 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 QR. QR que non me saía, xa empezo a patinar, eh? <laughs> eh. Escaneade este QR, <laughs> e entrades na directamente á partida. Mentre, claro, mentres non haxa ninguén pois non comezamos, vou quitar a chisma, xa me disti se hai alguén, volvo a lanzar a pantalla, vale, vale. vale. non está quitada, vale. pero vou nos poñer aquí en grande vale. para porque... Sí. para que nos vexan as caras as caras de decepción porque non están <laughs> entrando no xogo que o xogo ese sí que non coñecía <laughs> así <laughs> como fu pues é, como no un Google, é como Google Maps pero sen mm. o mapa está limpo non ten ninguna indicación entonces Exacto. ti caes no ti eh, caes nun sitio e tens que adivinar onde é Eso. sabes, nun mapa sabino, con eh. cousas tens que adiviñar <laughs> bueno, hai algúns fáciles eh? tens, que, tens que posicionar tens que posicionar o, o, muñe, o muñequiño eh, te, o bonequiño ter o que posicionar onde crees que é e el así uns puntos en función o cerca ou lonxe que, que o preto ou lonxe que quedes do sitio non? Pero é fácil buscar a veces pistas, porque hai letreiros nas, nas ruas rúas, sí, nomes dos sitios... Nomes dos concellos. nomes dos concellos. Nomes dos concellos xa, entón. na, na, nas casas do concello non está pixelado o nome do concello. Moitas no, entón, no, veces no. Se, se atopas a casa do concello, pues xa sabes máis ou menos onde Exacto. estás. Sí, entón, pues moito a, buscar... a veces pola policía, buscas a, os coches de policía a policía local e está cerca e <coughs> ves un letreiro... é sí, Un pouco esa cosa. Sí, no, pues, o, o, o xogo ese. Sí. O sea, sí. Mira, di, eh, está, está Dieguito reprimindo a dietista realista porque quedou esperando as 14 por ela e non apareceu. Non sabes a historia, Dieguito. Había, había folga de vitrasa en Vigo. Claro, en folga, non, non chegou a, non chegou a Bueno, avísame, comentar... Levo, se se conecta alguén. Eh, porque estou, se, se pendente, se conecta... estou pendente de momento nada. De momento estamos a cero aí. Pero terei que abrir o Twitter para berrar a xente. Manda carambas. A ver, vamos a ver que teño por aquí. A xente está cenando. Si, sí, pois pues, o mellor, o mellor é agora, eh, ollo, eh. Si, sí, con este tempo, si, sí, parece que me empresta máis cedo, verdade. Así hace a Me dendo a tracilla. Si, sí, si, sí, si, sí, si. Sí. Fa un bo día. Vale, pues eh, nada, me contestando aquí Chiqui Calvo, que le tocó antes un premio. Eh, nada, continuamos agardando. Pues esto puede ser, en vez de un geoser, puede ser agardando a que se conecte a gente. xogar o Diego podemos, eh. podemos contar contos. Como como chegache, <laughs> Madielevo, como chegache o Diego ese? Pois polo Twitch, realmente, eh, Foi eu cheguei a Yogeser primeiro polo Twitch, na unha cale de Twitch que a, vin a, a a xente que xogaba a Yogeser, entrou tamén a curiosidade, e despois é cando entrei a xogar e fixen a conta, o a final, final do ano do 2020, uh -huh. non coñecía tampouco xogo antes da pandemia ao final a supervivir. pandemia a, a moitas cousas sí. propiciou a pandemia, non? A pandemia. Sí, eu dou charlas a institutos, a mestres e a profesores de institutos e de escolas dunha aplicación que utilizamos a partir da pandemia. Eu sempre lles digo ao principio, bueno, eu estou aquí porque houve a pandemia. Senón non estaba dando ni esas charlas, non? Así que hai tantas cousas que venen da pandemia. sí E bueno. que marca un antes aquí e un des temos un docente aquí no, no cole que está en excedencia porque a, a raíz da pandemia lle pasou un pouco o pouco a tío, empezaron a chamar para dar formacións de claro. de cousas relacionadas co do incluso publicou un libro claro. eh, e se ese non viña a pandemia non non facería posiblemente, sí, sí, sí. era relacionado coa robótica. Eh sí. e saiu de eu... A mí agora chama me <laughs> moi con moita frecuencia chama para dar charlas, claro, porque necesitan xente para para un programa moi concreto que a xente non coñece moito eh, bueno, pues eso, cando podo, pues, aproveito tamén do los... xa Pois pues que guai. Tamén... Mira ti, non ves? Yo, Yo sei un día especial para os mestres, porque para non sei sé como fin de ano, porque estamos a 30 de suño, ou se si fixemos sí, a comida sí, sí. final de... Están os restaurantes cheos de comidas de, de mestres. No bueno, hoxe, hoxe ti, pero, por exemplo, eh, Cristian comentou nos eh, que fora onte, onte foi a de Cristian. Aquí en xa foi onte tamén. Nos fixemos os pues encambados, que facían un día fantástico e había, sei, Eh, xóganse só con mapas de Galicia, de de Galiza 99%, ¿non? Na no. Bueno, neste neste xogo en concreto, no. E nos xogos en xeral, o ano pasado, o xogos sí. que fixemos eh saíremos tamén. Si, sí, podes facelo do que ti queiras, podes podes elixir as claro, localizacións, pois pues, mapa do mundo. Si non están todos os países no xoguese pero bueno, a imensa maioría si sí que está que de feito a mí molaba, me alabame moito porque sitios que visitei, si sí que teño esa esa memoria do tipo de sinais, do tipo de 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 semáforos, do tipo de sinalización, sobre todo, e podes saber o país polo tipo de sinalización Totalmente que ten, polo claro. caos que ten na instalación eléctrica, sí. por exemplo. Sí, sí, hai xente moi experta que sabe polas liñas das estradas, polos postes da polos mm. bolardos, das estradas saben que país é. ¿eh? Sí, algúns algúns si que bolardos, sí que o dominio, o ¿no? de Japón, a Corea do Sur, algúns así sí que son bastante curiosos, ¿no? Pero aí xente que era que xoga moito e sí. ao final acabas sabendo por detalles. Claro que auténticos expertos, se dicir, ao final é claro, un, un xogo de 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 retención visual, ¿no? Entón sí, sí. eh se si ti te vas quedando coas pautas que che din, que que sitio é ou tal, pois pues ao final eh Sí, é sí, eh, eh, guai. Conectas alguén? Non se conecta eh... nin. ¿no? Maldita sea. Mira, tanto traballiño que pasamos. <laughs> bueno, queda para outra vez, ¿no? ¿También? Queda para sí, outra sí, vez. No? ¿no? Eso está Eso claro. Eso está Como claro. na casa Estamos... con comida. Eh, no, no, se desaproveita nada. Eh, todo que se fai... No, no. Que le podía despois. Podemoslo... <laughs> pues, Podemos lo claro, vencellar, ou claro. mellor vencellalo para que a xente xogue na, na web da Lobeira, non? Podemos meter unha ligazón da, Da... neste caso non se pode, porque os, os, os quizzes eh, hai que lanzalos, porque hai que, ah, para, vale. hai que se no momento porque son en directo. Ah, vale, vale, vale. Podes enlazar os mapas, se si ti faz un mapa de distintas localizacións, se sí que se pode enlazar, pero que o, o, quiz, como as partidas do Cajut, eh, teñen que ser nese momento. Claro. Vale, vale, vale. Pero vale, pois pues, pues nada, pues contádenos entón, eh, xa que non queredes xogar, Conta, a xente que non quere de xogar, contádenos eh, que, vos, que vos está parecendo o directo, a parte de aburrida esta parte de Joe que non quere xogar <laughs> tamén está ese medo de, de a veces de probarse no, de, sabes que, que pasa? si ahora dixera, se si ahora dixera eh, veña, eh, quen entra a xogar eh, leva un iPhone último modelo eh, gratis e tal. O que gañe leva un iPhone último modelo gratis. Aí acabábase a, um, acabábase seguramente esa sí, sí, sí. esa esa vergoña e eh, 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 Dieguito baixaba do tren. E aparecía xente <laughs> de, sabe, quen sabe de onde, aparecía xente de, de, bueno, de, todas as canles, habería unha raíz. No, igual non, igual no, pero bueno, non, sí, non, non vai por aí. Daquela, no, nin iba aí, nin nada. É que claro, podíamos aquí puñera xogar a Ana, nada máis, Pero sí, pero claro, no te diría Porque parte sería ridiculizar a Ana, decir, eh, anda, que non sabes, como non sabes isto? <laughs> Básicamente por iso non estou xogando. Claro, sí, sí, o que eu dicía, porque sempre temos o sentido de ridículo de marcar unha cousa evidente. Era, evidentemente isto era cantada e marcaxe se un jibadeo. O marcaches... Sí, mira, non ves, xa está dieguito, non, porque non me gustan os iPhone, sí, carallo, pero, pero dicho, o iPhone vale mil e pico pavos, tamén o podes vender, non che gustan os mil e pico pavos? <laughs> Iso, a mí fai me graza. Hai pouco, bueno, cando fun, estivemos falando con Alberto Fernández Bo esta mañá e, e claro, fun a Jerez a ver a, a ver a carreira e tal e a estar con el o, o, sábado. Eh, e voltando no, no ronquillo hai unha macro área de descanso ali e tiñan un tráiler con cousas dentro que ian sortear coincidindo co sorteo de Reis da Lotería Nacional, ¿no? Dice, no, da 11, o sorteo de Reis da 11, do día 6. E eu merquei unha rifa. As rifas iban, ian a cinco euros. 5 euros unha rifa e pode tocar un porche un Quad, unha moto, todo todo xunto toca, non o sea, un rollo valorado non sei cantos cartos. E a cousa que dixen eu, pois quedo coa Panigiale V2, que, que me mola moito, a Ducati Panigiale V2, quedo co, co Bugi, cun Bugi que había destos para andar pola lobeira. Sí, porque co Porsche non te vexo non lo vende No, o Porsche vendo É que non toca nin a carretera O Porsche en canto me toque vai a vender Pa que quero un Porsche? Pa gastar máis cartos? Non, a menó Pa no. onde vas nun Porsche? O Porsche camaleón este, o que é verde Todo chillón, sabes? A onde vou eu cun Porsche? A que me rouben, únicamente Unha provocación Un de 600 ou de 200 E non os vendín Bueno, pois pues moi ben é unha lección. Non se conecta a ninguén, non? Non. Bueno, pois nada. Pois, eu, se non se conecta a ninguén, vou ir preparando aquí unha ceniña. Pai, pai. Vou sacar o queixo. Teño queixinho aquí. Ah, podemos xogar nós, buscamos un mapa e xogamos nós, ¿no? un... Teño queixo, a sí. Que sei que iso. Sí, se non sei. Teño queixo aquí, mira. Este este é Edam. Edam, que, que me encanta a mí, O Edam. de San Simón da Costa, parece. O... E, sí, este é un San Simón pequeniño, pero o malo que ten que non teño film aquí na habitación, é case mm. moito. Se case moito. moito. vou coller... Eu collería uns canónigos que teño aquí. Non sei como estará isto. Pon que caducaba o 28 do 6, pero... vos que dicides, isto non está tan mal, non, Pero non, ten mala pinta, non tan mal a pinta. Non? Vamos a día 30. Está ben, está ben. Cheira e ober. No, bueno, é que levan un gas para conservar. Pero está ben, non está negro nin nada. Vou por algo para botar. Estou facendo aquí ruido de cea. <laughs> bueno, Ana, eh, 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 conta algo máis. Por Peñana, si que, improvisa. Es que Promoción aí a, a libraría. Nada, eu se digo que nes queren vir mercar aquí ou se non queren vir físicamente iso pode por correo electrónico, teléfono, whatsapp, había que Facebook, Instagram, encargar os seus libros e e eu os envío encantada. Non, non poño recelo a nada. eh, O día das letras sí, sí. puxemos, xogamos ao Yogueso e tamén pusemos a, a vosa librería, non? era unha das que aparecía sol, no solo. Sí, si, de feito, moitas gracias. O dixe <laughs> non, patiño en Twitch, pero moitas gracias por acordarte de acordarte de Brete, má ostras E <laughs> claro. un pouco sí. tamén a representación de todas as, as librerías, da, da, das vilas, das aldeas, dos lugares máis pequenos, que, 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 que fazes un traballo moi valioso, ¿no? Ter un, un sitio pequeno, bueno. ter unha librería que funcionando, justamente, pues, ten, ten o seu valor e o seu mérito, ¿no? Que reconhecelo tamén. Inténtase. Despois escoito ah, iso como do libro de Carlos Carion. Por ti como presentas aí? Non no sei sé, o presente, eu me meto en esas aventuras. E... Eh... Está moi ben, está moi ben. E eh, hai que ter amizades por todos os lados. Eh, contactos con, con xente, darse a coñecer E en frente do cole, non? Porque, como irá, non sí. No coñece o sitio, está de susto, susto estudiante, non? Se que vedes a clientela do, do, cole tamén... Bueno, non toda, feliz. pero sí. Non toda. Non pero... me queixo da, da clientela. Si hai, pois pues iso, que utiliza outros medios para comprar, que é moi lícito, sí, sí, sí. non todos teñen que vir aquí, pero bueno, sí, é de, de agradecer e xo cole de frente que moitas familias sí que, sí que veñan a Brete. Iso sí que sí que agradezo. Ai, non son canónicos, porra. <laughs> Algo están jallando por aí. Sí. Non, é que, é que non son canónicos, son, son berros. <laughs> esto como sabe a verde no oh, es que os ver saben muy fuertes joder por eso quité el que saben fuertes tira toque no sí. pero coño hay que meter ya sí. ajo de verde <laughs> dios que fuertes saben saben muy fuertes eh Buah. yo nunca os probéis no sé de berrar. o sea porque a <laughs> no mí no. de ahí vengo <laughs> <o> no <risa> <risa> a botar, como lle chamamos na lobeira Maldito canóligos Canóligos <laughs> sí, É que está perfecto. Ai, canóligos Como se nos cuida, eh? Si, sí, si, sí, mira, mira. Unha boa, boa chea de verde Gosto de verde, pero tamén te gusta Pois pues, a carne, eh? que eu coñezo Tamén sí, do seu sí. gusto por a carne el... sí, sí. <laughs> Tenho un mirar aquí A ver como está isto 4, do 7, vale, isto está ben Pues teño mozarela en perliñas, non? Oh, no, mozarela. Que rica. Sí. Non sei, Sandra, que pensará disto, se si está en directo agora. Bueno. <laughs> bueno, do verde estar de acordo. <laughs> mm. Pero os berros están moi fortes, eh? Tú non está na ver. Éramos que, me picando... que Escoita, é que me está picando a boca, eh? <laughs> Cuidado. A ver se va a ser alérgico a eles. No, que xa os comí máis veces. <laughs> que estou metendo, Bueno, hemos langostinos comenos moitas veces, mas a última vez xa era unha reacción alérgica. Así bueno, home, eh, se vedes que de repente deixo de falar, entendes? Pechaseme a gloti <laughs> ou algo, pues, eh, <laughs> terei que parar o billeto. Deixarei a cámara todo, aquí ¿no? andando. Que, pois, <laughs> pues, a quen chamamos? Aí vai. Porque para el, claro, el Haceros... tema de Ibai que está conectado que, que faja algo <laughs> vai, fai algo sí, mira, mira, as perliñas. Tan boas. Bueno, pois eliximos mal a hora, eh, David? Sí. Eh, está eh... a xente ceando. Pode ser por eso, me, ahora non é mala, pero bueno, a mellor sí, a xente está ceando, terrazas, a miña partida de festival e máis. Claro. Claro. Si pues sí, sí. a mellor é ah, mais céntre incluso de madrugada, a mellor facémolo ás 12 e temos máis tempo. Pode ser. Bueno, sempre se pode facer despois sí, sí, que sí, quedarse sí. que, que un Sabes. Non no. sei. Non sei. Pero bueno, isto é parte do directo, hai que facer unha Claro, ceguña. claro, hai que hai que facer unha ceiña allí E así que tens tú conectado a todas estas horas, pues terá que facer tamén así a súa pousinha. Claro, nos terán que comer tamén, igual que a nosa. Claro. Bueno, dicirvos que vos podedes unir, vale, porque o mellor chegou xente nova, que claro, non eh, se cosca. Entón, eh, podedes vos unir a xogar con nós o Geogueser, vale, da madre de, Mania, de María Levo, un Geogueser sobre vai sobre as conversas da Lobeira, é dicir, os, os fieis seguidores das conversas da Lobeira Podedes xogar o Yogeser das conversas da Lobeira de mm, sitios relacionados con xente que pasou polas conversas. Uh -huh. Eh, e xogar con nós, o que gañe pos levará unha caneca da Lobeira, coma esta. Unha caneca, Chantes, pero nova, vale? Esta non, que está usada por min. Tampouco cochina, a parte. Porque son 15 nada, sitios nada, en total, 15 sitios en total e, eh, e, eh, eh, tampouco hai que acertar exactamente o lugar concreto, se non hai que achegarse, pues, hai que achegarse. Pues, Canto máis te achegues, máis puntos dá, no máximo son 5000 puntos por cada por cada lugar. Por Pero cada si lugar, é dicir, o que o que fixera o perfect, pois pues faría eso, eh 5000, 50000 Mm, um, 5 por 5, 25 eh, 52.500 no, eh, 7.500, ¿no? No, 5.000 por cada, 50... 75.000, ¿no? Oh, bueno. 75.000, sí. Anda, que estou ben. Estou eu para ir coller agora algo, alguna nota. Pues bueno, va, eso es muy difícil, claro, es decir, acertar, porque hay, habría que acertar. Habría que acertar, acertar, acertar. exacto. Hmm, sí. Pero bueno, si non si te, pois pues, son 4.900, 4.800, 3.000, ¿no? Entón, entrades en geogueser.com barra join, que é o que pon aí debaixo dese código que se ve máis grande, aí á dereita, e metedes o código de C5X, e con ese código podedes xogar o geogueser. En canto haxa mm, tres persoas xogando, por aquilo de que haxa primeiro, segundo e terceiro, sí. eh, a xogar. Se non, estamos nos metendo na noite moito, porque levamos de hace seis minutos consumidos, e non nos vai dar tempo a xogar o cajuto se chegamos a E20, por exemplo, xa non lanzamos o Geogaster, eh, che parece, correcto, David, correcto. e xogamos o Cajut, e o Cajut é sobre eh, cousas da Lobeira Today, vale? cousas que se viron ou que pasaron na Lobeira Today. Metedes vos e xogades por unha caneca. E dicirvos dende aquí tamén que non hai problema por enviar as cousas a onde faga falta, e dicir. E na que estedes en Cataluña, podedes xogar que se envía a Cataluña, non hai problema. Dito isto, como non se que sen se conecta a ninguén, pou polo aceite e polo vinagre e polo... <laughs> así que se non... si, un pouco mellor que si solo. <laughs> sí, sí. É que non me está molando a min o dos berros, eh? No. Pero bueno, vou algo. <laughs> Tía, liñe, venga. <laughs> Este Fran é único, de que, eh, como eh, dixe antes, eh, que, eh, se non existir eh. había que inventarlo. Eh? Si, sí, penso que si. Sí. Sorte que existe. Sorte sí. que existe. Porque senón... En fin. Que de camiño volví, Cheche? Estabamos falando mal de ti. Eso teño todo aquí ao lado. Claro, non está moi longe es todo a cousa. Claro, teño todo aquí a má. Isto está moi ben pensado. É unha habitación de hotel. Claro. Praticamente así soa o meu muiño A <laughs> as 9 de noite Con 30 de suño Se golpe no micrófono tamén <laughs> Ahí está agora, eh, agora procedo a botar o vinagre Contido de e Dicía algún por aí no chat antes Si <laughs> vais a facer a competencia Arguiñano ou algo así, eh Así, botamos o vinagre, eh? pa que estenda a pementa. Porque se si botamos, votamos si o aceite antes co vinagre, o aceite impermeabiliza as follas e non entra o vinagre nelas. Botamos o aceite. Sen darlle moitos golpes ao micrófono. Botei lle moito aceite. me dicir alguén, pero eu vi aí. non deixar aquí a má. Pero ti sois comer e cear así na habitación? Ai, miña filla, se eu che contara... Porque te o kit moi preparado. Se eu che contara o que, o que adoito facer aquí na habitación. No, tampouco entres en detalles, pero... No, pero si, sí, cear, cear si sí que ceo. Adoito cear aquí na habitación porque sempre me collen as ceas preparando un directo ou, ah, pues, ou preparando cousas ou algo. O que sí que fago últimamente, que antes facía o, o revés, eu antes ceaba eh, vendo Netflix ou vendo tal e agora o que fago moito é sentome nese, nese butacón de aí poño o butacón mirando para Madrid porque dende aquí se ve o, o aeroporto e tal, estou nun terceiro e o que fago é e o que fago é sentarme mirando po a lontananza como diría como diría Quijote eh, e ceo vendo o paisaxe ou vendo unha tormenta ou fago unhas ceas máis concentrativas. Pero nada, vos non lle dedes a, a xogar. Vale. Eh? Moitas grazas. Sábeme mal estar aquí ceando mentre vos estades aí mirando. Pero... A <laughs> nosotros xa cear por la casinha. É <laughs> que eu despós <laughs> teño un faladoiro. Sabes, claro, a, as dez de teño un faladoiro de cinema amateur. Estarán todos ceando, por eso non están aquí. Claro. <laughs> ¿Y hay algún chanfainero? Mm. No. Mm. Sofía. Pues trae, eh. Sofía Naseiro. De Kinocube Cube Cinema. Va a estar con nos. Y un futuro chanfaineiro, negro, lo que vean que será Paco Cela. Supongo que quedará <laughs> Que De hecho, ese ven a, a Casa de lobeira Ese no vaya a Casa de Odeiro. Bueno, aí niveles e niveles. A ver, por favor. Vamos a estar eh tres bueno, días. Eu a... te eu te meteu en chanfeiros na miña casa, eh. Mira. Porque aí niveles e de... niveles. Claro. Hmm. Pero bueno. Tinos aquí eh Claro, di di aquí o Dieguito que se, que se o fai... Eh, a ver, foi comentando, Dieguito, porque, claro, eu estaba preparando a miña cea. Entón, aquí, pon... Mm, bueno, o verde non caduca, solo se pon malo, claro. Eh, de feito, é consumo preferente o que poñía a bolsa, eh, non, é, non é caducidade. O malo é que, claro, cando se pon malo non compre comelo porque te podes descompoñer. Eh, esto era o que dicía Dieguito. Vou ir lanzando. Eh, si mañán está malo, xa sabemos que... <laughs> <laughs> pero qué mala baba, tío. Que culpa de eso, Igual, igual forte eh, porque está malo. No, no, non creo, non creo. Sandra, non mires. Comentache moito, eh, Dito. que non estaba atento. Cullixe má traición aí. A mín pasábame eso cos langostinos de pequeno. Agora xa non, disque. Disque, se si facemos o xismas 23, pero é que as 23 imos estar col luns de tea especial. Claro, claro. Ah, queda para outra, outra casa. Si estás en Sebastopol, non O que? Si estás en Sebastopol, non entendín o de Sebastopol Diguito O trapalleiro di, bon proveito Moitas grazas, o trapalleiro, podes te unir O Geoguessr, xa imos Rebaixar un pouco, imos lanzalo con dúas Persoas <laughs> Xa notan dúas persoas no, Xa non lanzamos o Geoguessr, xa podes Sair sí, do Geoguessr, vamos quitalo Se, xa podes sair do GeoGuessr e ir buscando se. o Kahoot, se acaso, se a xente se anima o Kahoot. A ver. O Kahoot é máis doado é de preguntas e respostas. estou aí. No Kahoot algunhas son fáciles. Vai me berrar, Lucía por falar coa boca chea. Porque me berra por iso. Entón, digo, no Cajut, algunhas saíron fáciles e outras un poquinho máis rebuscadas, pero todas son eh, son indicadas para xente que sigue a Canle dende hai tempo. Pero, bueno, pode xogar todo o mundo e botarse a adivinhar tamén. Hai algunhas que son doadas dentro do que cabe. Además, temo lo personalizado. Mira de país aí. Ai, queda, que chulo, eh? Queda un... Mm. bonito. Entonces vos unir en www.cajut.it o co app Cajut símbolo de exclamación. Ahí te unir, Ana, porque tú no estás con el móvil. Entonces podés entrar en Cajut con el móvil, metes o pindo shogo y no, sale no, yo, ahí. Y personalizas ahí o muñequiño y tenemos ya un shogador. A ver si ya sientes anima. Es shogo o Cajut. Ese no le bastía caneca, eh. xa está, dito mira, eh, como iba a sortear dúas canecas vou dicir unha cousa, agora Madia Levo e máis, máis Ana van desechar que non xogue ninguén porque se non se non xoga ninguén as canecas van unha pa Ana e outra pa Madia Levo, que como os vou a ver non lle custa dar non custa dar Es eh, musiquiña esto sí, pero no sé. Eh. Pero. No sé si es correcto o Igual salto en uso copyright, eh. Ah, bueno, no sé, si con cajut, no sé. Pero dais amor. Ahí está Ana, mira. Sí, mira. Hostia, es que ha dicho más feo, ¡Tonjo piñe! Eh? <laughs> sí, puedes cambiar ahí, bonecos, ¿eh? si quieres. ¿eh? Nada, igual. ¿eh? Eu como sou co, co as miñas alumnas de, de primaria, o primeiro que fan é cambiar. Antes de empezar, empezan a cambiar o boneco e a ver, isto non me gusta este ata que están para para comezar. A veces facemos así algos en clase desto, de é moi divertido. Si sí, eu cando coñecin foi cando fixen o curso de formadora, que eran unhas actividades que se nos propoñía para para dar as clases. A verdade está está ben. pues, pois nin tan mal os berros, eh? Ao final, non. costou, costou o que entraran, pero... O vinagre de aceite. Cruz non estaban tan vos. É porque desapareceu a Ana agora. Sí, cae a mellor, non sei, pola conexión, pode ser. Ai, eu non fixe mellor... nada, eh? O mellor volqueouse o seu móvil, pode ser. Eu aquí estou así, eh. Vestas mm. outra vez. Mm. Si sí, esta pasa pasa <laughs> con frecuencia eso, que se, que se cae. De todas maneiras, se cae, que que se cae, podes volver a entrar porque o código sempre está visible. Aínda que metade da partida si alguén pues se desconecta, sempre podes desenganchar. Vei, animádevos, entrad en o Kahoot, eh, botade unha partidinha o Kahoot con nós. Sí, con co móvil é fácil. É decir, ver, se fai falta ver as preguntas e as opcións na, no, no portátil no onde estedes mirando uh -huh. o directo, o sea, nunha venta ter directo e, e quizáis no móvil ter onde pulsar as respostas. Ou nunha tele inteligente estar vendo o directo e con móvil tamén. xogando o cajut. Efectivamente, tamén. Vamos a mirar, a ver si lleváis show a xente aí vai <laughs> que malo. Por pues nós, no, sigue que ten do Dios, eh. 595.000 persoas, macha, son moitísimas, eh. son... Incluso para para o nivel deles son moitas, non? Sí, sí, que, sí. que eh. fora récord, fora récord con 800 e pico mil, unha cousa así, en Nadal, na primeira vez que fixero de Nadal. Non sei de que estará falando Bueno, sabere ora, digo vos ora Aí facendo xe As minhas alunas moitas veces preguntan Que opino eu de, de Ibai ya, no, sei, no? Se, se me gusta Ibai Llanos bueno, a ver A lado de outros, si, sí, pero pues a forma de que ten de falar Non é moi apropiada para Para escoitar, pero bueno Para gustos É que teño un adolescente na casa entonces. Bueno, teño dúas. Claro, sí, sí. Decir, hai unha que que tira por riba e outra. Hai unha que é menos adolescente que outra, pero... claro. Tá, fai cousas boas en el... no, no que el fai cara, can... no das entradas da velada. Ah, porque sí, por... ven, ven no, aí a velada, claro. Un, un evento verdes grandes. Uh -huh. Bueno, pois pues estamos agardando por que ahora vai dicir, e, ti porque sabes que ten moita xente conectada, porque me preguntas por Ibai. Uh -huh. Estamos agardando a que Ibai remate o seu directo. que, xente... no, no. que se esgoten as entradas. A xente estará ceando, é normal, é normal. Aquí había que estar falando... Tíamos que estar falando con María Levo que, que, que tal foi o curso, por exemplo. Como foi Bien. este curso? foi mellor pues, has... sí, sí, a verdade que sí como que é o primeiro curso se si non me equivoco que temos libre de pandemia desde o principio e ese cambio, claro, é moito mellor eu sempre dicía o, o, das mascarillas que eran necesarias non? as máscaras eran imprescindibles pero para dar clase era, era un incordio un impedimento moi grande para, tanto para os mestres como para os alumnos eh? non ver a cara non ver os labios do, da persoa que te está falando é un problema moi grande para a comunicación e despois os nenos, as nenas de primaria os maiores tamén aproveitaban a da máscara para falar en clase que non souberas quen falaba <laughs> tamén porque claro, ti escoitabas, pero que quen está falando? pero no quen? e veías unhos ollos e unha máscara oh, eu non digo nada, pero voce sabía que, chivo, que mangantes Que mangantes. Que podes contar tantas anécdotas. Somos <laughs> moitos anos Dedicándome a esto. Pero bueno, la verdad es que este cambio, o de poder hacer cosas, asuntos, o de poder unir grupos otra vez, fue llevando fue la recuperación de, de muchas cosas que se perdieron los años anteriores. Ese cambio. ¡Hey! ¡Temos a Diego! ¿Otro? Diego, muy bien. Ana, ¿tú por qué no estás ahora? Ah, yo no sé, yo sigo aquí, ¿eh? Yo sigo aquí. Sí. Sí. Diego, no marches. ¿eh? Ahora, ahora sí, estás. Si tenemos bueno, un más, te... arrancamos un sí. En Encantados a tres, vamos ya a empezar ahí. Se ha rato preparado. Vale, pues ya estamos. Eh. Ya. Vamos ya, ¿no? Lanza. En, Uy, Bueno, realmente por Medialevo, eh, por la lobeira Today, pero. Canto me sabes, me sabes lobeira. a lobeira? Uh -huh. Cuid ¿Saben, chicos? ¿Caramuchos? ¿Chourizos? Chicharos, camarones. Uh -huh. Peña de contestando ahí, no móvil. ¿Has visto? Muy lento, eh. Voy a poner a, a visión esta de HUD, que está aquí. Ahí vamos. Ven, esta sabía, ¿no? De la, había, eh. No había duda aquí, la verdad. No había duda. No había duda. Pero más rápida, más rápida fue Ana, ¿eh? ¿no? Ah, máis rápido, sí. Porque tamén aquí... mide a velocidade, oi. Exacto, mide a, a acertar, por suposto, pero canto máis rápido, mellor. Veña elker. Control deslizante. Cantos vídeos publicados ten a canle? Está lo pensando moito. Quedan 10 segundos. Esto da puntos o que más acheque, claro, obviamente. No hay que saber la respuesta exacta. 400 y no, por otro lado, por otro lado. Uy, mi madre. Tarda aquí más que respuesta. Sí, aquí o cajón falla un poco de troleo. ¿sabes? Ahí está. 441 vídeos, contando este de hoy. Cuidado Diego aí. Levo, púsose na cabeza de primeiro. Púsosese en cabeza. Ana ah, non contestache. Eu contestei, pero Ah, non bueno, igual dallos puntos so que hace, o que se o que se por encima máis. Pode ser, pode ser aí, ah. non sei. Cal foi o primeiro directo da Lobeira Today? Conversas con conversa con Toniñoíguez, pro e contras do rural e máis cousas, sesión Bermud, conversas con Eva Patiño ou eh, as 50 no YouTube. Cal foi o primeiro vídeo en directo da Lobeira Today? Xa responderon os tres. Pois foi pro e contras do rural. Uh -huh. hmm. Aí sigue sí día con cabeza. Teo que fixo tres seguidas acertadas. Joa. Oh, va. Cajina. Vai se nos escapar. Falla che esta, Ana. No. Cantos programas de cinema lo beira, van? Oito, vinte dous, dez ou trece? Cantos van? Eu dixen onte, pero agora mesmo non o sei. Disparto es que un pouco, eh? O <laughs> reparto aí, eh. O reparto de respostas. Oi, temos outro xogador máis. Sí, sí, está a claro. dietista atletista estaba tamén, eh, de tista. Que guai. Mirá, Ana ahora en cabeza outra vez. Engañei e me wow. dixe, dixe Diego, engañei Ahora agora vai Ana en cabeza. Ao final vai levar a Ana a cun que xa verás. Dende onde foi o primeiro directo de Twitch? dende Alobeira, dende Neda, dende Barcelona ou dende Madrid. O primeiro directo de Twitch, ollo. Foi dende Madrid. De Madrid, mira, pues, a xente pensou maioritariamente que era Alobeira. No. O primeiro directo en Twitch foi camiñando pola rúa en Madrid, que a xente me miraba raro porque iba camiñando e falando en galego a un móvil cunha mascarilla posta. <laughs> Ai Diego, Diego outra vez. É má soberista que a min, eh. <laughs> foi o primeiro stream dende a rúa en galego. Na no me carta. O primeiro stream dende a rúa da historia en galego, é dicir, foi ese stream que fixen en galego dende a rúa, o primeiro en galego da historia do Twitch en galego. Si sí foi. Por lo menos, por lo que máis me dixeron. Por suposto. Pues, ah, no que gole. fora cando estuveras en Bruselas. Os primeiros. No, no. Eh, stream, stream. directo en, ah. en Twitch. No. El es que que no creo, o primeiro. Diego Cela sigue ahí. El que subeu, dietista, baixache. Sete. En que naceu a Canle a lobeira Today? 2003, 2011, 2017 ou 2020. Ben, parísimo. Ben, ben no, estas datas todas teñen un significado. No 2003 foi cando eu comecei a editar, a gravar e editar vídeos. Eh, no 2011 creei o blog a Lo, eh, Vivo na Lobeira, que era un blog netamente en castelán, no que eu poñía as miñas barrabasadas. Sigue aí, sigue vivo, vivonalobeira.blogspot.com. No 2017 creí a canle de Instagram primeiro e de YouTube despois. A primeiros de ano creí a canle de Instagram e a finais de ano creí a canle de YouTube. E no 2020 mmm, foi a pandemia e foi cando comezaron as conversas e comezou xa a multiplataformidade da, da Lobeira Today. Uh -huh. Diego sigue en cabeza aí. Diego, vas levar a caneca, eh? <coughs> Meña como se chama a experta en lingua do Patiño en Twitch? Esta é a pillar, eh? Xón Xameixi de Xistra, Eva Patiño Gesto, Olalla Sainza Ulloa de Andrade ou Sainza Olalla de Andrade Ulloa. Ben. <laughs> <laughs> Quen respondeu Eva Patiño Gesto? Se si estaban enfadadas unha coa outra. Bueno, aí está cosa... cousa... Está igualada aí, eh? No, no, de está diferencia. igualadinha, sí. Punta nove. Cantos títulos ten Saint-Zolay de Dujo Andrade? Tres, dous, 4 ou un? Cantas eh, filologías ten? acertou unha persoa. Tiña tres. Tiña tres. O que puxo tres, acertou. Acertou. Así que vai sumar aí puntos. E foi Ana. Ana. Acertou Ana, claro. É <laughs> que estaba no programa con nós. <laughs> pois pues Ana na cabeza. Ana, primeiro. Ana fartouse de escoitar o de a nosa trifilóloga. <risos> <risos> Pregunta 10. Cantas consultas levamos coa dietista lobeirista? 16, 19, 17 e 22. Conste que estaba metida a de hoxe tamén nesta conteo. A dietista cerparai, no? Espero que si. Sí. 19. Mm. Hai un acertante. Mhm. Mm Será dietista? Será dietista. Pois pues non. <laughs> É dietista de ti varios programas, pero non leva a conta do... do claro, claro conta le, levarei na eu, se acaso. Claro. E tive que miralo, eh, tampouco. Que temos que comer, segundo a dietista lobeirista? Chourizo, churrasco ao forno, fibra ou froita? Que temos que comer? Quem puxo fibra? <laughs> Dai aí. Ah, carambas, Ana reafirmase aí, eh? Si, si, va esa, por máis de mil puntos de vantaxe. Mm. Uh -huh. Diogo estáse Ana, eh? Si. Sí. Cantas cabeiras hai no fondo de luns de Tea. 4 3 1 ou ninguna Cantas cabeiras hai? hai catro. As dúas das velas e as dúas das mesas. Dios, que repartido este. A, ver, ver quen acertou. A ver quen acertou. A ver. El carallo, el que estivo atento aí. Un fai ilusión. Eva Patiño na mazá de Eva. Dixo un forfiesta, un bo artiluxo, Un no amigo piloto, Óscar. Dúvidas. No había dúvida dúbida Así que todo mundo suma. Sigue Ana aí en cabeza e Elker ten unha racha de respostas máis alta con 4 seguidas. 4. Altas, volvín regresín dinos aquí chichi, chichi, Calvo. Cantas canles se divulgaron na primeira lista das 50 do YouTube? 55, 64, 50 ou 76? na primeira lista eh? estou perdido, dinos Diego estou perdido, levo un só sen estar ativo levo un, un no sen estar ativo ninguén acertou esta eh? ninguén acertou pois foron 55 canles as que se divulgaron na primeira lista porque foron as 50 do Youtube máis cinco posibles entradas para a seguinte lista que tardou meses en chegar Claro, esta tiña un pouco de trampa porque caro 50, sí. pois pues, se te claro. marco 50. Mas 50 a xente de ollas 50, pero no. no era de saber que non era 50. Sigue aan en cabeza e cantas nos quedan? Eh, 5, creo. Bueno, 6, vamos a 14, 6. De quen foi a idea do Cinema Lobeira, de Franda Lobeira, de Sofía Naseiro, de Gurrucho de Bozcas ou de Francisco Cela? Y nada más que tenemos un faladoiro ahora. Francisco Cela. Los personas que acertaron. Uh -huh. Vamos ver cómo se mueve la clasificación. ¿No cambian los postos? Pero me están pillando, eh. Sí, uh -huh. pero mira que nada. Está, está muy apretado. <laughs> eso, ¿eh? Pero mismo Diego está muy apretado ahí también. ¿eh? Pero aquí hay 29 puntos de diferencia únicamente. Uh -huh. Ben, seguimos. Cantas conversas da Lobeira van 69, 75, 118 ou 125. Cantas irán? Os van 118. 118. Contando a de hoxe con Cristian. Cuidao diego Cuidado, Diego, que se achega ahí. ¿eh? Uh -huh. uh -huh. ¿Verdadero o falso? En tan listas no serán, falábase de ensino en femenino. ¿Verdadero o falso? No sé, yo pienso que era falso. Porque falso. no se fala de ensino en femenino. Falábase de altas capacidades en femenino. non de ensino. Diego Cela, ponse en cabeza de novo. Moi ben, Diego. Queda pouquinho, xa? Notase moito, que quero que gañe Diego. <laughs> non é por mal, eh, Ana? Cantos arcos da vella hai no fondo deste quiz? Cantos arcos da vella hai no fondo deste quiz? 2, tres, 4 ou que é un arco da vella? Pos pues non, hai tres. Hai tres. Aprecises aquí tres. Cai Aí, aí ten o rato madia levo. Sí. Incluso hay uno, no hay. se ve. E vese polo outro lado. Si, sí, vese moi pouquiño, pero son tres arcos da veña. É que foi un día moi raro. Ese esa foto é unha fotaza que saquei aí de da Lobeira. Pos pues non, hai cambio porque te acertou. Hmm. E quedan dúas Quedan dúas preguntas. Sí, así que, a ver. Está aí, eh? Veñaimos, cuid. Vémonos noutra e... Eh? Un abrazo, pagas ti, apertas, ata lo guiño. Vémonos noutra e... Eh? Un abrazo. Apertas. Pajas ti no. Non digo pajas ti. A ver como vai a cousa. Bien, sigue Diego aí. Na última, decide aí, porque... Decide sí, na última, pero... que además é doada, o sea, que tedes que ser os máis rápidos. Para claro, gañar claro, na última, sí. tedes que ser os máis rápidos, porque é bastante doada. Penso que a puxemos moi faciliña. Así que está aí. Está aí a cousa. O... Venga, imos aló. Quiz. Canto durou o primeiro maratón da Lobeira? 24 horas 10, 26 horas, 25 horas da Zanove ou aínda non acabou? 25 horas de 9 minutos. Mira, dúas persoas se acertaron e dúas que se equivocaron. Quen será? A ver quen acertou, a ver quen acertou. Vamos ver o podio, xa, como é a última. Dios, terceiro no, lugar. No terceiro lugar, Elger. Oh, Diego, arrebataron xa aí o podio. E gañou... Ana, ah, leva levas a caneca. Mira que ven, que me aforro o envío. <laughs> <laughs> bueno, mira, eu sei que queres que a danar a Diego, a mí non, importa le diese, eh? nah, non nah, me importa que lle diase, eh. Non me importa para ser, nada. No, hai que ser legais. Es máis, vou facer, vou facer foto institucional entregándoché <laughs> na porta da da librería e tal. Para que se vexe que é certo, ¿no? Uh -huh. <laughs> uh -huh. sí, sí. Bueno, a primeira vez que jano algo. <laughs> Nunca é tarde. Nunca é tarde. Bueno, vou quitar xa isto. qué guay. Bueno, por lo menos llegamos aún, o, o sí. yo voy a ser queda para otra vuelta. Eso es. Mm. Dios, esta última cullerada fueron soberros <laughs> y no, siguen sabiendo mal. Al eh. no. final, puntuación. Di, Diego, que va a trabajar un poco, eh, que sigue coitando. O Diego, mm -hmm. ahí donde ves, o Diego, tengo un restaurante en Ortigueira que se chama que se chama Restaurante Río Sor. Cociña moi ben o Diego, eh. Cuidado aí. Sí. Vou muy pasar bien. por aí Diego este mes de xullo, vou pasar a tomarlle uns chatos ou algo. Tomo nota tamén. Sí, sí. Tomarlle el algo porque cociña moi ben, eh, e está moi guai o restaurante. Bueno, pois pues ata aquí chegou a historia esta, eh. Quedanos eh, 13 minutiños Que podemos falar Podemos eh, lanzar agora o Gio Gesser E xogar ata que chegue a hora do De falar doiro tamén che, davis, Se queres sí. que Venga, dai, o Gio Gesser eh... Xogamos tres do Gio Gesser A ver que engaño Pode se facer só para tres Ou non saca a clasificación Si, sí, vai, vai facendo sí, a clasificación no Venga, pois pues, facemos ata que chegue a hora ata que cheguen as, as vale, as de. Vale, os que, as preguntas que, bueno, os lugares que den son 15 en total, pero será si tempo 3, ser, tres, pois tres. Unidevos aí o Gio Gesser, se queredes xogar, se non se une ninguén tampouco agora xa, xa non sei que facer. Recordarvos que todas as suscripcións que teñamos eh, neste neste maratón, todo o diñeiro que Twitch me diga que gañamos en suscripcións nesta maratón, imos donar a, a asociación Art for Den eh, para, o, para o estudio do, da enfermidade de Dent que estivemos falando hoxe pola tarde con María, con María Castelao que é a mai de Hugo que, que ten a enfermidade de Dent que é unha enfermidade fastidiada eh? entón unidevos aí o Geogueser se queredes xogar pois se non queredes xogar, se non queredes levar unha caneca pois non xoguedes ya, temos, temos a dietista, a dietista Muy en canto teñamos tres tamén lanzamos. Perfecto. Si chegamos os tres, claro. Non se aceita risas, no, eh? Non sei se esta é tan doada non sei se esta é tan doada de xogar en do móvil, eh? Estou sem no, batería, Diego. No. Claro, isto do móvil é máis complicado porque aquí tens que buscar eh a topar si sí, pistas, todo lugar estamos, non é como pulsar simplemente respostas, ¿no? Cando Sofía acabe de beber o que está bebendo, vou meter en directo a a todo o mundo. podo xa, facedem así. Vale. Entón, eh meto en directo a Paco Cela, benvido Paco Cela. Hola, moi Benvida Sofía Naseiro. Esta esta Ahora desta vais. volta boteivos de menos pola tarde, eh? <laughs> con eses xogos de cinema, pero como íbamos a falar eh, longo e tendido esta, esta noite, pues, eh, quedou a cousa así. Bueno, ídemos unindo aí, xa temos 4, lanzamos o Geogaser, veña. Lanzamos no, o Geogaser, temos 10 minutiños para xogar 3 ou 4, ata onde dea. o vaya. que quede primeiro, neses que vayan, pues, eh, veña, pinpoint the location. Onde é iso? é iso que teño no, que ves? decir ou escribilo en algún sitio? Porque eu xe xe... Non, Aparece hecho un mapa, tens que marcar no mapa o sitio onde ti pensas que está. Podes te mover, o claro. tempo é limitado, é un minuto e medio. Podes mover como uh -huh. se fosse Google Maps. Son as imaxes de Google Maps. Si, sí, si. Sí. Podes buscar a melhor, pois, pues, a Google eh... E despois hai que marcar no mapa e darlle a guess. Mira, David, vai vai pa outro lado, pa outro lado. Pa ese no, pa outro lado. Aquí. Outro, para outro. Por sí. revés. Sigue. Sí. sigue, sigue, para lá, para fondo. Más, más mira, aí nesa casa Faz o stop? No, sigue, sigue un poquinho máis Faz o stop, stop. primeiro non vai ser é que é o meñan eh? <laughs> Penso que é un poquinho máis palou ainda Sigo, sí, por aquí Por aquí vou ben, non? Esa casa, non, non, atrás, atrás Atrás Nesa casa de aí, nesa casa amarela Naceu, sí. eh, naceu e viveu O cura que me casou a mí Anda. Bueno Ahora que Cuidado Tens que marcar no mapa, que é que pasa o tempo. Tens que marcar, buscar no mapa, fazer clic, se non é o sitio exacto, pois pues, o máis próximo. Claro, tens que marcar, se non un puntuades. Se non un puntuades, claro. Como non no os segundos, eh? 12, 10... De... A mí aquí xa bueno, no, eh... me parece en carretera, no me parece máis nada. Pero tens que Marques marcar, que tens que marcar nas gures. Tens que marcar nas gures. Tens que marcar nas gures. que marcar nas gures. Eh, eh, Entrou aí oh, alguén a hacer o marco. Tens de... es que marcar un último segundo, eh? Entraron. Cinco... Aquí. <laughs> entrei agora mesmo. <laughs> bueno, Diego Diego Viveiro, Diego Marco Viveiro. Bueno, el caso. Quer, el Era San quer Cosme ver. de, Barreiros. San Corne, de Barreiros, bon Barreiros. Era San Cosme de Barreiros. Que bom, sim. Era San Cosme de Barreiros, que é a, a terra de de Melody, de Luz de Terra. Sí, vale lembrade que este livro bueno. é sobre as conversas da Lobeira, xente que estivo como conversante nas conversas da Lobeira. O pues sea, el que marcó cerquiña, porque mira, casi consigo os 5.000, 4.999, foi o no, eh... que máis o e anotando sí. o sí. marcó cerca, aquí, a zona da marca. Barreiro, ¿no? sí, señor. O sea, vou, pues, vou marcar Melide en todas. Que unha boa claro, sí. É unha boa Marcas no medio, chantada, ou por aí, o lalín. <laughs> Ese, pero polo menos, moi bueno, longe non queda. Na Lobeira, sí. algunha conversa da Lobeira tuvo que haber tamén. Me podes No, pero, decir pero son dos conversantes. Está aí arriba, D, C, 10X. D, Cinco Ah, no veixo. Onde, onde estamos agora? Hai policías, mercado. Hay un... mercado. Estou, facendo, estou facendo, trampas, eh. Eh, San Uy, Juan. aí estivemos, eh. Ya me lo voy a jugar. Ah, espera. Mm. Dale para atrás Dale para dreita, a Madeleine. A dereita, a dereita. Aquí. Sí, aí, aí, aí nese edificio de aquí da dereita. Sí, no. Estivo o Fran da Lobeira <laughs> recollendo, recollendo un premio. Aí o deixo. Non dixo máis. Penso que é este edificio, eh? A ver se si me estou colando. <laughs> Parece, non? Pe, pe, eu penso que sí, pero non estou seguro xa. Vale. Non eh, estou seguro. Eu, eu da, da, dame o rollito, sí. Porque o mellor, é, o mellor non é este edificio en concreto, pero si, sí, foi nesta cidade. E Te tens que adivinhar aí. Merda, xa le unha pista. Que? Que é unha cidade? Claro. No, pode ser un pobo. Eu chamei de cidade. O sea, pode ser unha poboación e eu chamei cidade. Cuidado. Pero bueno, ya ya respostaste todas. Bueno. Round finisher. Aquí voy a estar sentado. A ver, a ver, nivel. a ver. Puntuación mallal, también a canta sente marcó. Sí, Carballo. Ana. Sí, ¿no? Me acuerdo de todo? Eh, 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 Paco que puso, Melide. No. Carballo, en Carballo. Sí, sí, porque eres este de aquí. ¿no? <laughs> Vixeche en premio. No, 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 digo, aquí, sí, Bueno, Vixeche en Xa de Carballo. Esa, era, era, eso o poñer, poñer ferrol, por pues, se che deran algún premio laboral. <laughs> dinos ninjún que había, había un cartel que poñía. Que había poñía Carballo. Sempre hai un cartel que ponga. Aquí. Había bergantinos, sí, sí, había sí, bandeira. Había... seguinte. Ben, de Carballo, sabedes, como non, que é, é Eva Patiño e Verónica Bolón, que falamos con ela. Casa do Concello, vamos a facer zoom a ver de que Concello é. Non, pois non, non o pon. pon as esquelas, non que zoom. maldade. Algúns pon, pon, que que este, maldade. Non pon. Ponieno, este, este non é, no pon. Algúns pero este non o pon. Cal será este? Facendo zoom non vexo as esquelas tampouco, contorno... Entón podo Casa decir. Casa do Concello do Concello. Ai, non é grande o povo, ou vese <laughs> todo desde aquí. Ten unha carretera Ten unha carretera ben asfaltada Si, si, si Xa que están a venta de é alto. Ai, espera. Xa me sona de algo. Eu estuve aquí. Montinho. Eu estuve aquí, creo que estuve aquí. Xa não. vou poder a miña aposta. Não. Eu aquí non estuve nunca. Cervecería Parque, está aí. Eh, festas de lañas, cuidado. cuidado eso, eu falo a miña aposta. Barque, taberna, café museo, xa foi. Xa hai un museo, xa fallei. Ben, que nes eran daqui? Quedan 20 segundos. Hai unha señora, podemos ir preguntar á señora. Bueno, estás, estás pensando, o mellor é un actor da TVG e é un señor vestido de señora. Tamén pode ser. Pode ser Roberto Vilar vestido de, de señora. Vale. Teñen policía. Ali o coche tira. de DGT. Dous, un... Rematou o tempo. Acertou a dietista. A que máis achegou foi a dietista. A que máis achegou foi a dietista que puxo Arteixo, sí, señor. Era Arteixo. Eu vou por ser a do rei a fallei. Eu vou a Melide, porque non sei. É <laughs> que non son de Arteixo. Hmm. Pois eu fui un panigrada, así que vosotros vinte quedaste que es... cerca. Claro, e quen son de Arteixo que, que estiveran nas conversas? Pois pues Borja Naya, Pepe Capelán ou Miguel Fieiro. O dono de Zara tamén pasou polas... <laughs> no, ainda non, ainda non tamén, hai que notar, xa está o sitio reservado Imos co seguinte e xa siguiente. penso que eh, quedan dous este e outro vale. Outra casa do Concello mire. Onde será isto? Sí. Onde será isto? Poñerá que Concello é? ¿No? Oh. O que pasa é que este sitio é un sitio bastante peculiar ¿no? estas casas sí. o, o, o no, ¿no? É un Temo tanto señor, un indiano, no? Un tanto indiano, no? Un tanto, un tanto Un señor de correos. Hai palmeras. Ni alas matrículas dos coches, ou mellor, que matrícula matrículas pincelada. E será a matrícula. Non vai a ser que seña no estranxeiro, tamén houbo conversas no estranxeiro, allo, eh? Tambén pode ser, né? Eh? Ou conversamos con xente que era estranxeira, que é o do que se trata, eh? É dicir, son concellos onde naceron xente que estivo nas conversas. Ahora, eu vou fazer unha aposta mellor de Que Melide. non ten nada que ver, pero como xa vou perdendo... Melide. <laughs> Dixo, <laughs> vou marcar Melide. Molaría a aduana, carallo. <laughs> molaria, molaria a Molaría, molaría xogar a isto con Hablemos en Español. <laughs> esté en muy Sofía fisso 5000 Sofía aceptó una un cartaz <laughs> bueno, pues mira, era Ribadeo, sí, señor. Era a Casado Concello de Ribadeo, Ribadeo. Que de Ribadeo era eh, Andrea. Eh, eh, Pertiño, en Viveiro estaba Carlos Jiménez. También pasó por las conversas. Venga, vamos a siguiente. ¿Vale? Sí, a siguiente. Sí. Muy boas a todos, excepto a Paco. Para él, día de la Vamos claro, a un oso. Ah, señor. ¿Dónde Esto estamos? Tiene muy boacal en esta casa. Vamos a ver. ¿Dónde estaremos? ¿Quién sabe? ¿Quién sabe? Cuadarimo de Povo a Torres. Pero de qué Pobo? <risa> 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 Maldita. Está muy sea. bien eso, de que sean los pero ¿con quién? <laughs> ¿Con quién? Para nos... Ah, xa sei de onde... Donde estamos? Dinos, eh, dinos il canalla que pode ser Maside. Eu sei onde que hai un cartel electoral. Mm. Ai, cuidado. Agora vale. topa o sitio. Vale. Ah. <coughs> ah. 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 Ves? Mm, pero bueno. Eu ni idea. Non moito zoom. Mm, creo eu polas que nubes estou me dando igual. conta xa. Bueno, non mo creeredes, pero teño nenos espetando má porta. Nenos espetando má porta. Eu teño adultos espetando má porta agora mesmo. Entonces, que, tamén. Tamén. que le dan... que chuches. O cromos. <laughs> Dios, que vicio teñen cos cromos, chico. Pois pues non sei sé se os coitades, que están petando ben. Sí, sí, sí. Sí. <laughs> E Salón... a ver quen acertou, dietista ah, pues acertaría. E sí. eu non contestei o final. Dietista acertaría, ou. Uh. Eh, bueno, bueno, andives tes aí. Que se chama mestra Sofía, que conseguiu case 5000. Eh en eh, que vin por aí un Palmeira, me acordo de que Palmeira estaba en Ribeira. Claro, pois pues Palmeira, ese que, de Palmeira. Sei sei de quen é Palmeira, de máis. Hoube un letreiro que bueno, poña sí. Manolo de Palmeira, Gago eh, de, Palmeira. Con... de Palmeira, de Palmeira de Xela, Manolo Gago. Vivira contigo ou algo así puño o letreiro electoral. de preto no e Rogelio Santos Quiruga e ah, a Profa sí, sí, sí. está vivindo en Ribeira tamén. Ah. Veña, demos máis datos personales. No, vi, vive no en Ribeira. Ribeira, oi, Ribeira non ten unha casa, grazas a Deus, eh. No, todo isto. Bueno, non é como a Lobeira. Porque a Profa xere da Coruña. Pues, un, un saúdo, un saúdo a, a xente da Coruña, eh? <laughs> que sempre sempre metemos caña. Eh, que che parece, María Levo? Resolvemos. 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 Si Perfecto. Ou facemos outra máis. Eh, que decidan Paco e Sofía que están aquí para a conversa sobre cinema. Bueno, eh, non sei sí, verdad, como verdad, tras a lista de espera dos demais que veñen. No, a lista de espera dos de... Ai, coño, que teño aquí a má xente, espérate. Me cago na leche. Teño aquí a Fer esperando. Fer, benvido. Eh, Fer da Nostromo e Fuco de, da Caixa Negra de Nostromo. Eh, benvidos ambos a este faladoiro. Estábamos xogando o, o Geogueser. Imolo resolver xa, Madiá Pero non me meter antes, eh, que eu sabía de Ribe... a de Ribadeo. Cuidado. de Ribadeo, de... Estabas aí sí. mordendo a lingua. Dicen, Estaba aí cando dixe indianos. Aproveitei aí eh, Hola a todo mundo Eso sí que foi Hola, hola eh, Fugo, Fugo que tal? Hola que pues. a, a, clasificación clasificación que quedou foi así Primeira foi Sofía Segundo Ninjú Bueno, edadista. Sofía, pues levas unha caneca Ai, que ben Non no esperaba, nunca gaña <laughs> <Xa> nada <laughs> Xa chadou, xa chadou o, sábado 8 sí, No Festival de Cine de Roca Xa a, a caneca Que guai, unha pa Ana e outra pa Sofía, non ves? Eh? E eh? aforrei os envíos das dúas canecas. O que plan. faz por non gastar, eh? Manda, amañei todo, non sabes? Amañei todo, tiña aquí o WhatsApp e iba dicindo a Sofía, é tal sitio. No, bueno, pois, pues, oye, encantado de tervos por aquí, a Fer e a Fuku, Paco xa é un habitual, de feito é, como dixemos xe, xe, no, no, no Cajut, é o, o ideólogo do cinema Lobeira. Mm -hmm. Eh, <laughs> sí, é o ideólogo, a idea tipo a él. Entón, imos quitar isto xa, imos poñer isto como Deus manda xa a todos en grande. Entón, Ana, moitas grazas por quedar con nós eh, Liberámoste para que podas marchar á casa e berrar xa estes pequenos que te estaban petando na porta. <laughs> Nada, María gracias no por convidarme a participar. María Levo, moitísimas grazas polo traballo feito, con, tanto co Cajut como co Gio Gesser. Moitas gracias. Estou sem voz, xa, tío. Bebe algo, bebe algo. Vou ter que meter un chupito de gazalla ahora. <ríe> <ríe> Hostia, que cunca máis guapa ten aí o fuco macho. Como a rasa. Non me pagan <laughs> por ela, pero... De feito, paguei por ela. Mola moito. Oi, eh, Paco, como, como membro que está agora mesmo no centro, tens algo escrito? Non. Algún escaleta ou algo? De que imos no. falar fases? Eu... Eu é falar a, a pelo, a, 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 pelo, a lo loco. A lo loco. Eu eh, tiña pensado na escaleta, pero despois resulta que me chamaron os meus compañeiros da caixa negra da Nostroma e me dixeron, oes, que temos que fazer a escaleta este mes. Puxeron-te a traballar. Xutouse todo. Eh. Que mala sorte ten aquí Paco que pa unha vez o mes que facemos traballar xusto lle coincide, verdad? É unha sí, unha eh? de a excusa máis. Sí, bueno, sí, eh, te... a miña a idea. A miña idea. Sí. A idea eh. Porque é que é que a coña é que non o está dicindo, eh? Está aí caladiño, non Es coa súa cara de bon e non está dicindo que foi el o que puxo este espacio. En, en hora e media, é dicir, dixo que hora e media. Unha hora sola, espera que vou... Pois pues, se a... queredes conto vos outra, que nos día outro día Oistes, vamos ao cine a ver Indiana Jones o Benres eh, Pois é e Empezamos ás 10 eh, eh, Agora me contas outra vez de volta Empezamos ás 10 E pois é ata as 11 e media Que empeza Santos Galegos con Adranciño e Luz de Tea Hora por, por e media vas ter Eña o, Como era? Como, como era o de, como o de, como era de Indiana Jones, eh, Fer? que, que nos di o tipo todo cargado de razón, chega sí, sí, e este, este venre é o mellor momento para irmos non os tres a ver Indiana Jones pola, pola noite. <laughs> e nos, pero sang. pero non nos levas rompendo os huevos coa lobeira, non sei canto tempo, e tipo, sí. e, contesta, ai é verdade, non podemos. No, no, nos... no, no, pero, pero, pero non no foi tan inmediato, Fer. Eh, estábamos xa a punto de comprar as entradas rollo... Sí, porque estábamos decididísimos a que era hoxe, o sabes, esquecendo completamente. Boa notar, e creo que no último momento, aquí. antes de darlle a comprar, alguén lle acordou que tiñamos un compromiso para esta noitinha. Vou Bo anotar aquí, non, non fiar en Paco para axendar cousas De modo que non vimos Indiana Jones, esto é, eh, mira, aproveitamos aquí para facer unha especie de, de mini anuncio, non vamos facer expedición cinematográfica, porque non somos, de, non nos tiranos moito a nostalgia, eh, vamos mm. a ir facer expedición eh, para, para, capítulo especial tamén, a ver Indiana Jones, así que se alguén a viu, por favor, no chat, Pero non claro, nos, no, nos, no, nos Sí, cero spoilers, spoilers, por favor. Eu tiña sí. teoría de que é ah. unha película que podemos spoilear sin ver. Claro. A ver, eh, hombre, bueno, Había había unha había unha xogada destas de, de, de dos créditos, no, un meme do dos créditos co de Indiana Jones, no? Que empezaba o rollo de como era, no, ou en Big Bang Theory que dicían que na primeira de Indiana Jones dicía Sheldon algo en Indiana y, Jones e acababa xa a, a historia, no, en plan. Abrían a, a, abrían a caixa e morrían todos. Si sí, é como unha coña bastante mítica que na primeira peli de Indiana Jones en En busca del arca perdida que realmente tú podes quitar Indiana Jones da peli e o resultado é o mesmo. O sea, claro, no sí. es que, decir porque todo o que intentas sai lle mal, e bueno, perdón, spoiler aquí da da peli estous 80, pero ao final os malos perden porque abren a caixa e eselles se derrete a cara, pero non polo bo facer de do arqueólogo. A, a ver, sinceramente, en todas as pelis de Indiana Jones eh Indiana Jones non resolve demasiado a situación, sempre ten un personaxe de apoio, sempre ten un, un, unha sorte no momento máis adecuado, sexa como sexa, realmente se, se analizas película a película non hai ninguna, sabes, non é John McClane en Die Hard, non hai ninguna película na que el salve o día, senón que o salvan demasiadas veces. É unha película sobre o valor da amizade e da familia, porque sempre somos que te salvan o Bueno, é unha película sobre un opositor a unha plaza da Xunta que é moi listo por ser de boa familia. Aquí vai o meu chiste sobre oposicións. Nada. Non, non, que... non, non final, digo. No, final, si es que quero. Trae Chao, Aplausos, risas. Eu vínha aquí a proponervos un espacio de hora e <coughs> si. media... De hora y media, ¿eh? como ven, diceche. Sí, que diceche. Pero lo ahora. Si... De hora y media. A ver cómo sí. eches hora y media ahora. Bueno, esto. Vámonos enredando sí. siempre se puede estirar. Bueno, enredando es le vamos de 9 minutos. Eh... Enredando le van 5 de Indiana Jones, así que malos sí, será. Sí. Ah, a no. ver, además, Paco es capaz de fiar una hora y media de spoilers seguidos de películas. Como no es una caixa de granos trombos, ya muchas veces tenemos que pararlos. Que capacidade ten, verdade? Eso foi... Que foi das primeiras cousas que che dixen eu dos vídeos que facías en internet, vaco? Dixen, tío, avisa dos spoilers, porque que spoileas o que estás analizando e o mellor a peña non o veu. Pero o tema é que... É que A ver, eu... Claro, eu, <laughs> serás cabrón. A ver, no me quero, non me quero no aquí sumar a moción de censura contra Paco, pero pero é, pero a verdade é que é acojonante porque o tipo é capaz de spoilear pelis que non está seguro de ter visto, non? É como que estamos falando de algunha peli e di, "Ah, esa é na cofinal", e, e aí é acerto, cabrón. É algo <laughs> <e, risa> <e, risa> extraordinario, non? crítica mater de calidade. <laughs> es espectacular de... Mira, Pero bueno ah, Puxen xa os nenos No traballo esta nova peli de animación De Netflix que está en galego Que non me acordo como se chama Que é de dunha demonia que fai movidas. Si, sí, dos barcos desta, de no? O sea, que van en barcos uh -huh. no. oh, esta esta va va A gana. demonia que ao final morreia Ou algo así Non digas eso, hombre <laughs> Pero ni, ni no, el, algo así. E, e dixen mirai, Esa que é buena, fijo que é mala E viñeron todos cabreados. Era mala. Por, que non lo dices, tío? Era mala. O que era mala. Pero, pero, bueno, volvendo, volvendo ao tema. Eu traio unha hipótesis a compartir con vos, a ver sí. que me decides. A ver. E era eh, falar da necesidade eh, de xente como nós que non temos nada mellor que facer que falarmos das pelis que nos gustan ou das pelis que imos ao cine e si as consideramos boas ou malas ou que lle sacamos de proveito. E estiro un pouco máis o planteamento de xente fora da industria con máis ou menos coñecemento que che expliquen por que che gusta esa película ou non ou neste caso fora das distribuidoras digamos, xente que non está eh, sendo pagada polo sistema para decir que esta peli es moi buena, aínda que sexa pues, unha puta mierda, ou ao revés, ou xente que non estea flipada e che diga, "Por mira esta película, a ver". Vai de xente andando un domingo. Está, é claro, é que é que eu aí teño teño unha teoría, é que o mellor moitas veces non estamos vendo todo o que ve un crítico. Home, non estamos falando de bollero, eh? eh bollero aparte. Andamos es decir, yo, mi... eso última media. Hora, moi, moi aparte. Bo, bollero moi aparte porque non lle gusta nada, ¿no? Pero pero si sí que é certo que eu eh por cousas da vida, pois pues, acabei falando con Manolo González, que é historiador, eh foi profe de historia e sabe moitísimo de cinema, e este tipo argumentáche que todo o cinema eh eh ten a súa validez ¿no? É dicir, o cinema experimental ten unha razón de ser, o cinema de autor ten unha razón de ser, mm -hmm. a, do, o documental ten unha razón de ser, é dicir, todo ten unha razón de ser, independentemente de que che guste ou non che guste, independentemente de que seña máis rápido máis áxil no, John Wick, hostia, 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 eh contra hostia, é eh, eh, así ou que seña eh, ese plano fixo durante tres minutos eh con música melancólica e non sabía que íamos falar no. de Ons, aquí este aquí, este aquí por ejemplo, preparado, por exemplo. eu <laughs> <No, pero, ríe> creo o problema está en cando un produto enfocado a ese tipo de nicho ou enfocado a alguén que sabe o que va a ver, va a ver una peli pausada con tomas pausadas sobre la pausedad he vendido en salas genéricas con publicidad de para todo mundo en todas esas paradas de autobús y e dices pues voy a ver esta peli que está en Galego y te topas eh, con ganas de marchar Pues pues topas. a me parece me ven que, que a publiciten de puta madre, porque sí. o mellor hai alguén que solo se viu exposto a John Wick e a Too Fast Too Furious e sí que lle gustaría o mellor este tipo de cine porque resona con él, porque etc. E non se enteraría nin de que existía se non fora por iso. Así que, é un nese claro. caso concreto, a mí parece ben. Ve, a ver, non vai resonar con todos nós Pero claro, vai haber unha sí. persoa a que o mellor non chegaría uh -huh. a ese tipo de cine e si lle gusta se non fora porque está publicitado de unha maneira un pouco máis ampla, non? Se vos parades a pensar, se vos parades a pensar, eh, o final pasa un pouco tamén coas canles de YouTube, coas canles de Twitch, sí, non? Eh, exacto. hai a xente que lle gustan un tipo de, de, de streamers, hai a xente que lle gusta outro tipo de streamers e hai xente que ve a streamers que nin sequera falan, que están ao mellor pois dibuxando, tecendo sí. ou porque lle relaxa. Eu que sei. Entón isto sí. pasa o mesmo co audiovisual, non? Ao final o, o eh falaba, disto falábamos, lembras eh, Sofía no, no chanfaina que falábamos ali sobre os eh, os eh, como se chaman os éxitos estos que ten unha sección a sexta sobre iso os eh, as pelis que son super, os os blockbuster. blockbusters sí, falábamos blockbuster. de blockbuster e tal e e, e Manolo facía a pregunta, non? Este Manolo facía a pregunta e decía, que é un blockbuster Ao final, un blockbuster é unha peli que dá moita pasta con respecto ao que se gastou nela, non? Sí. Pois falaba deste autor, deste cinema de autor francés, un, un director francés, que fixera un filme que lle costara, non sei se foran mm, 100.000 euros ou unha cousa así, e recabara o tipo en taquilla, pero unha barbaridade, o sea, o, o ratio de gañancia sí, do claro. tipo era era un blockbuster, o sea, co, co que invertira fixeron a película e era eh, realmente lenta e infumable a película, pero o tipo fixo cartos. Entón, non sei para Me vos... Eh, a todo. Claro, Porque unha cousa é a definición da de industria, do marketing, do, da, das produtoras que queren isto, que queren un produto moi definido dentro dun xénero, dentro dun tal. Logo está a visión autoral de eu fago cine para min mesmo. Logo está tamén a xente que quere facer cine para que os demais pues, pois, se lle revolva algo e non sei que. Todas esas cousas son perspectivas moi diferentes e ao final as películas vémolas os espectadores, que somos uns. Teño que ir por auga, que me mandaron beber aquí no chat. <laughs> pensei que era SMR agora de... e, non te... e non teño auga. Então, eu, eso, respecto Intimales. ao tema de publicidade, visibilidade, eu daría de visibilidade a todo. E iso que tamén lle daría, eu que sei, eu personalmente, Marvel, todas esas historias, non me echaba nada. Pero me parece puta madre que teña toda a visibilidade do mundo. Eso é todo o mundo é merecido de esa visibilidade, non? Logo que pase que, bueno, se acaba traducindo, non? Eh, pois pues mira, as cousas de galegas de non sei que, pois acaban normalmente nas, nas salas pequenas máis de Lumax, Codex e tal. Pero... Claro, que hai un problema de, de distribución. Tamén moi, hai moitas veces na que certo tipo de cine vai a moi pouquiñas salas. Hai... Claro. Pero xa non solamente falo de cine así De, de cine galego ou de cine español ou de cine europeo de autor, incluso películas que ao mellor noutros países, falo por exemplo do cinema chinés, que son auténticos sí. blockbusters nos seus países, sí. chegan a Galicia e están en dúas salas ao mellor ou en Ou chegan dez anos despois, ou si, sí, si. Sí. Hmm. entón, aí sí, eso... realmente hai Si, non, que hai un problema nesta nesta época de que que te, temos todo a, a un clic non? sin embargo, sí que é certo que a nivel de, de distribución comercial eu sigo vendo bastante seiva, sobre todo en lugares relativamente pouco poboados, pouco poboados, con industria pequena como pode ser Galicia en proporción, por exemplo, a Madrid ou Barcelona. E ao final estamos eso con hai un, un tipo de cine que non dá saído dun circuito moi pequeno. Si, sí, claro. é certo. Eu unha cousa que, que bueno, que Quero dicir, isto é unha idea tola que teño eu, cando non o fan, seguramente sexa por algo. Pero a mí sempre me chama a atención que, que a entrada do cine eh, coste igual, independentemente da, da película que vas ver. Eh... E é moi... Quero que no, dicir... Sí, sí, sí. Quero dicir... Non sei sé se si alguén, non sei sé se si alguén o, o, que pensou alguna vez... Ou si... Te clavarían por... A verdad que nunca pensei. Esperemos decir? que nunca fagan iso, que nunca cobren máis por unha peli máis taquilleira, o sea ou máis eh famoso. Ah, bueno, lugar, eh, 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 eso iso, pero... fixeron, no é? Eh, eso, por exemplo, nas cancelas, eu acordo unha unha época creo que eran as pelis Warner, tiñan un euro de recarga. fará sí, pues, sí, cinco sí, ou seis sí. anos. E houve unha época na sí. que non entraban no día do espectador tampouco. Si, sí, si sí, que houve pero así un pensabas. rollo de división. Isto que xeendo pero... agora, no? non sei. Agora non sei, fai anos era así. Bueno, imos lle dar as grazas, imos lle dar as grazas primeiro, Fer, moitas grazas por seguir. Eh, vou, vou lanzar aquí cousiñas, espera, mira. Eh, este pa Fer por seguir. Aí, lo oh, va, ma, o, castel, o Castelao colega aí, eh? Aí está. Wow, eh, e, eh, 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 colega eh, Debería, debería. Referencia a Dogma, por certo. De... referencia sí, sí, a Dogma. negra de Nostromo estamos a favor das camisolas de Castelao, colega. Veña, hoxe mm. imos sortear mm. o, final, que mm. o final do, do, do Faladoiro este, imos sortear unha do Xaco Bear, se si che parece, Paco. A min parece moi ben. Sortear unha camiseta do Xaco Bear, a quen... Bah, non sei, a, que, quen o que seña. E grazas, grazas a Fer, e a la mia escura xa o dixen antes, e grazas a Madía Levo porque ven de regalar cinco suscripcións uh. que, como sabedes, como levo dicindo todo o día, van íntegramente á asociación Art for Den eh, o que gañe con esas suscripcións. É es dicir, o que me ingresen desas de suscripcións eh, o señor Bezos, pois... Eh, Jeffrey, para... pero para... bueno, é Jeffrey. Sí, Jeffrey, <laughs> Jeffrey colega. Aí, guai. Eh, Lobidistas Pro, cinco novos Lobidistas Pro, somos eh, 15 suscripcións temos agora. Non está nada mal, non está nada mal eh, moitas grazas. Moitas grazas, Sempre aí eh, o, o pedo cañón. Seguimos. Seguimos. Quen estaba falando? Eh, Fer, creo que era. Penso, eh, sí, a mí sorprende un pouco, porque eu cando falo da posibilidad de non... Que oistes es que insisto, que se alguén me argumenta que isto é malo para o cine pequeno, pois eh, pois tú venga todo escoitalo, pero non sería vos realmente... Quero isto que fala desde unha peli de Warner eh, encareces un euro. Eso final, non é, non é mellor para, para o cinema pequeno, non é mellor para o cinema independiente, se ti sabes que o prezo por entrada vai ser menor, que vai ser menos costoso para o usuario, non o veríades como unha forma de promoción? É dicir, subir yo prezo o prezo os o blockbuster a peli de, de estudo, baixar yo a peli de cine independente, sí, non claro. o vedes como un... Como unha de promoción do cine independente. É que xa, sí. xa, está, xa, está máis baixo. Eu, eu mellor. é dicir, agora no. mesmo vas a, a unha entrada a unha sala pequena, o mellor por, 5 euros tes unha sí. película de Unha entrada por exemplo no Duples en Ferrol, é un cinema pequeno e sí. ten moitas filmes de independentes tal. Mm. e tal. É moito máis económica por exemplo que unha ah. que a mesma entrada para a mesma película cando estaba Matria sí. custaba máis vela no Odeón, por no, exemplo, no nos nos multicines. Pero eso é, sí. pero unha cuestión pero no de non so iso, non pagas pagas ao mellor 10 euros, 12, teño chegado a pagar eu nas miñas peores épocas por ver un sí. blockbuster nun multicine e mm. 4.50 se si vas ver en duplex ou en un Asteroid City, a última de Wes Anderson que non é un autor tan tan Lanzo un comentario, lanzo un comentario de Madia Levo, sempre incendiario. Hai películas que deberían pagarnos a nós por velas. Estou completamente oh. de acordo. Como, como por exemplo, por... como bastante? por exemplo, como por exemplo 13 comidas. 1 2 3, respondo outra vez. Eh, Sofía. Que pasa con tres? Por as vestas, a eh? eh, o sea, dínteime que pagar por ter visto as. Empezaches eh, eh, por trece, pensei que ibas dicir, pensei que ibas dicir outra, pensei que ibas dicir. A ver, eh, eh, facemos unha ronda de películas, películas polas que che terían que pagar por ver. Veña. Bueno, non acabábamos hoxe. Dalle, Paco, unha pues unha hora e meia. Unha hora película. Una sóa una sóa película. Veña. Eu apostaría fortemente. Vai dicir, a ver, espera. Eh, si o sorprenderá ons Ons, o sea, eu Gracias. con todo o cariño e o meu respeto. Todo o cariño e o meu respeto. Por favor, podedes participar vos no chat como Adranciño que sí. lemos vos. Eh, Adranciño di que calquera de Santiago segura. Mira, veño de ver as 5 de Torrente, vale? Si, sí, sí, eso está ofendendo a Paco. Son, son <laughs> moito <laughs> mellores as tíes, dime media Dialevo, que ons. Sí. Sí. Que ostras, non, non des ideas, non de, des ideas. Depende <laughs> da de época do ano. Eh, sí, está. Sofía, mollate que que peli te terían que pagar a ti por ver. Eu, eu teño unha que é a única película da que saín do cine enfadada e paguei por ela e me teño ainda estou esperando que me paguen por ela. <laughs> mentiras e gordas chamábase. Uh, a tele, uh, a, peli, a peli uh, que, uh, que uh, pincho, a peor ministra de Cultura buá, que teniste, A peli da ministra, A peli da sinde, a peli antiemule, non? A, a anti ¿no? ministra antiemule aí de. Buá, Era marísima, non? que salir pero, do cine. Que... Que... Pretendía ser un Memorias de Cronen y, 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 y muy mal. Probable, probablemente la película menos descargada de historia de Mule, realmente. O sea, fue un, fue un Él bo. ¿eh? Él conseguido. ha conseguido lo que quería. Uy, fue <laughs> un bo contra el programa. Él Está ahí. mentiras y gordas con títulos de otras películas que se fueron estrenando desde que sacó a Ley. ¿Sabes? Que a su Ley sí Y ahora llenaréis Emule de mentiras y gordas con el nombre de Indiana Jones 5, Indiana Jones 4... Me que me no estima de Alevo que dende aquela emule non ergueu a cabeza. Na, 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 intentas descargar a no emule es el tacho antivirus, eso non Eh, me... pero está... ne, negase o emule, no, o emule, no, emule no, eh. non podo, co, ca, agora coa IA dixe que as leis da robótica non lle permiten danar un ser humano e non che, descarga a peli, non un pouco... <laughs> Fer, cale a, a, peli que... Mentiras que... si que... gordas teño recordo de estar nunha discoteca meténdose de todo Eh, teñen escenas subidas de tono, pero tampoco demasiado. Un protagonista, imagínase, que está fodendo con otro protagonista masculino, pero en realidad, ¿no? Ya está, está, Paco. Sí, Venga. Bye. No spoiler. spoiler. Estás, estás spoilerando película no Para que <laughs> no quiera ver. Excusades vela. <laughs> Escusades vela. Ya está, ya. gordas. sí, no, non daía no dai a mentira, no joder. Estaba. No estaba. ben, eh, Fuco, para ti. Buf, eu calquera, isto xa saben os meus compañeiros do podcast, calquera película de Christopher Nolan, calquera delas, o señor máis pretencioso da historia do cine nos últimos 40 anos, polo menos, eh, excepto, excepto, me mento, que teño que reconhecer que unha película que está ben. Está ben, eh, tampouco é eh, Cidadano Kane. Batman, joder. tirando, ¿está, Estás ahí no. tirando, no, no. O, o, estás tirando como Dean alternativo aquí, eh, diciendo a Nolan, que os ayudas. Dean aquí. Las sí. de Batman de Nolan son tan infumables como el resto de Nolan. Dean es aquí, que, o, o reparto era vos, de mentiras y gordas, pero a Peli era mala. Sí, si reparto sí. de hostias era vos. <laughs> Un Elite Light. Sí, é eh, que máis ou menos. Sí. Dinos aquí, eu eu tirando eh eu tirando máis tempo atrás, El pequeño Buda de Bernardo Bertolucci. Non a vin. E di aquí o, literal o, o élite de antes de Adranciño. Vale, eh Fer. Calpe dices, sí, bueno. che terían que pagar a ti por ver. Bueno, eu, a ver, Foucault, eh... fixo un rango moi grande Dixemos unha peli sola e dixo Todas as de Nolan, o sea, a lo loco. Pero que to, todas as, as de Nolan son a mesma película Menos quero dicir. a primeira que fixo <laughs> Menos a primeira que fixo Que era a única que era mediadamente original Todas as demais son a puta Da igual que vexas Interestelar, que vexas El Caballero Oscuro La, la Leyenda Redevuelve Que xa non sei ni como se chaman Que é a mesma puta película A mí con Interestelar casi me hostian Pois pues a min gustou, me tío. É a mí a, gusta A única que me volou a cabeza que non acabe de entender, que de feito estou una... revendo outra vez, é a de Tenet que dixen, a ver, nene. É dicir, porque tens ¿sabes? que Son ver clips. a versión de VHS e darlle para atrás. <laughs> a metade <laughs> das veces si. Sí. Tens <laughs> <Es> que poñer <laughs> a metade da película do revés. <laughs> é unha película que naceu a destempo. Se naceu na época do videoclub, entendíala. Claro. Cando ibas <laughs> <a> volver. <laughs> A min lembrame unha canción que ten eh, como se chama este o que fai música disco con rollos tradicionais eh, que non me sai agora o nome eh, Joder mm, que ten unha de eh, Roberto no. sí, Bayuca, Bayuca, que ten unha canción que vai cara atrás as cantareiras sí, van cara atrás sí. eu, eu fixe un exercicio de levar ese clip e poñelo nun, <laughs> no editor de vídeo pañelo do dereito, vale. E non, e non salirá que viva Hitler, non como no, no como no, como, mito co, la, este, la de, Marina. O mito este de Oliver y Benji, non de nunca a lenda urbana de que se puña esa canción de Oliver y Benji o sí, revés sí. sonaba de mensaxes na, nazis. Pois pues, pues <laughs> o rollo o rollo é que nesta O, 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 o creepy é que de repente as cantareiras soan o dereito pero o resto da canción soa o revés que Eu quero probar, eh. Eu eh. quero un vinilo deso. Eh, Pasame eso. Era un vinilo deso. De pola para... pola noite sí, miramos eh. a ver se si poido se si poido meter eh, o editor con iso e facemos a proba. Porque además o editor ten un rollo de reproducir a velocidade normal cara atrás. Entón, damos e xa o fai. Mira, e en que momento Pero podo dicir dunha de vez a miña peli pola que Si, si, por favor. É como que creo que intentéis sete veces já. Pois, eh, espera. Pues, ¿cuál espera? ¿cuál de... ¿sí? Eh, Prisoners of the Ghostland. <laughs> unha película que vin O de no Unha película que unha película acojonante. Peli... Que vai dun mundo pós-apocalíptico, un mundo pós-apocalíptico ah, que hai unha Unha ah, cidade ah, na que viven vaqueiros e samurais. Si. Sí é eh, eh, como que como que lle raptan a unha das concubinas o alcalde da vila sí. e din, cale o tío máis chungo que temos no cárcere Nicolas Cage aparece Nicolas Cage desnudo <laughs> e lle din, mira, vamos che mandar a a, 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 zona esta nuclear dos zombies a pola a pola miña filla a pola, bueno, pola miña concubina, perdón o que pasa que lle chama filla porque un rollo chungo eh, pero claro, como non me fío é vou che poñer un, tío, un traxe rare. de motero Con dous explosivos, un en cada un en cada huevo, <laughs> eh e eh, se si te portas mal, pois pues, eh, estoupa, non? E che dan aí pois. Pues, Porque tiña eh... un sensor dese a pava Ti o pasaba mal si tí, tí, tí un sensor no, de, de se se empalmaba ou algo así tamén, eh. Sí, se sen pero logo sí, logo claro. sí, claro. va a tener a algún sí, momento de estou pon tamén, quero decir, que non é sí, sí, eh. unha movida moi rara. Esa eh, eu tiña outra, pero esa tamén é es moi mala. <laughs> es eh, esa era miña tamén. Claro, igual Nicolás Cage, buen ou mal actor. No, sí. eu fai moitos anos que espero que Nicolas Cage saque unha película na cabanda sonora sexa Amaral e canten aquilo de como Nicolas Cage e Libby Las Vegas, sabes? Se si fixeran esa película, para mí sería a mellor película da filmografía de Nicolas Cage. Con moita y diferencia. Non no, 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 no había un diagrama que era é bon, é, é guapo, é feo, salen boas películas, salen malas películas e Nicolas Cage estaba no medio tocando os todos. Sí, xa sí, sí, para a, ver, ver. diagrama, diagrama. diagrama. no grupo. Eh, sí, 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 sí. Sí. De... Pois. Di aquí a Dranciño no a, a resposta que ese diagrama. Di <laughs> a Dranciño, a min deberíame pagar de novo eh, por ver Cowboy versus Aliens. En realidade saíume gratis porque fallou eh, nun momento a peli e eh, regaláranos unha entrada de cine. Vou dicir unha cousa esa peli Uf. que a mí, ah, perdón, non, continúa que aquí a xente a que manda. Con a ler os comentarios de se ese medio campo de amapolas, non? Eh porque porque que hai eh, cada un que para qué. Si, sí, falamos da de Nicolas Cage, non? Buenísima. Nicolas. Cage. Sobre sobre o comentario de Adrian Ciño, pero... de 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 Cowboy Contra Aliens, eu sempre sí. fago o mesmo comentario desa esa peli que se tiran toda, que claro, empezan a pasar cousas raras nunha vila dos cowboys, e se tiran media peli investigando quen sería, e claro, o espectador di, os aliens Se o dis no título, quero dicir por que hai un por que hai unha trama de investigación? Se xa o dis no puto título, Cowboys contra Aliens. É como é que... como cando nun podcast vas a entrevistar a alguén, pos a quen en entrevistas no título e comezas o que dicindo, "Bueno, pois pues vamos a presentar a nuestro a nuestro, a nuestro invitado <laughs> o, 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 porque cando nun podcast vas a falar dunha película sobre uns tipos que escapan dun barco e hai un plot twist da película e o reventas no podcast, perdón. Claro, sí, bueno, vale. <laughs> Muy bien. No, pero sí que es cierto, o típico rollo de poner yo, no, mi me, me ¿no? Pues eh, a, a, a Caixa Negra Nostromo, eh, yo qué sé, Aliens, por ejemplo, ¿no? Que vayas a hablar de Aliens y de repente, pues, eh, oye, ¿de qué vamos a hablar, Paco? y tal? Y diste pero vamos a ver, no pusiste no, <laughs> no título, ¿para qué pasa qué esa intro tan, tan copiada, tan tal? Que digan, no, no sé, lo dijo, eso. lo dijo. Están investigando a alguien. Sí, sí, sí. sí. Eh, a ver. Dinos aquí, María Levo, ¿puedes ver Prisioneros de Goslan en Amazon Prime por 2,49? Ainda confían en cobrar, disque que parece me caro. En un Hostia, está gratis. Pero dancheos 2,9 a ti o los que pagar por vela Porque o mellor é un pago aí que fai eh? que fai Amazon para ter visualizacións, eu que sei. Sí, me parecendo que son poucos caros. O sea, se si, si tens que pagar ti é caro, se si te teñen que pagar son poucos cartos. Sí, sí, non, de logo. Eh? É que a peli é mala, eh, eh? é moi mala. É que, é a mal. máis, o sea, 2,49 se te pagan por ver a peli, é so, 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 un euro e pico por hora de traballo, é so, un traballo moi, moi mal pagado, de, realmente. Ademais, igual igual vos enganei un pouco agora, igual decides, joder, pois quero vela, porque se hai cowboys e samurais e Nicolas no, Cage no. que lle estupa un huevo, eh, de, decides, joder, pois ten que ser divertida. Non. Consiguen dixera... que non o sexa, de algún xeito, non sei. Dixera Arturo, sí. González, que ten mérito. Arturo, Arturo González Campos dixera que as únicas películas boas son as que teñen un submarino, un mono, e non sei que máis era. Entón, esta non ten... Indiana Jones, a primeira. Os mira, ten un sei, submarino un mono. Ten un submarino un mono, é él... eh, película perfecta. Impepinable Para el, esos si son conduces submarinos que teñen un mono, películas películas submarino te un, mono un submarino e non sei que máis que sempre o di no no todo poderosos, di que para el son peliculones. <laughs> no, bueno, está ben, eu eu A verdo comparemos Non, non vexo unha serie se non ten barcos. Hostia, cuidado. E é que me pasa non a propósito. Eso pero no como sabes que vai haber barcos. barcos. Home. Ten que ir o sea, de Rapa, barcos. na primeira temporada non sabía se había barcos en a segunda, barcos Bueno, ahora xa o sei, xa podo verla Poderíamos facer un programa poderíamos facer un programa falando de cousas que se vin en Rapa, que non son pero bueno, aí o deixo de barcos, ah. e, vin, e vin el barco yo te engañaronme porque non sabía Bueno, hablando de barcos, ahora que hablamos de barcos, ¿habrá eh, a peor serie que la de El Barco, de Antena 3? ¿Está, Ahí está, estaba que, pensando sí, en esa tenía serie. Porque tenía barcos, eh, no lo conseguimos. Es que no, qué mal, tío. No es que, de, verdad, de verdad es que no decía, pero es mentiras y gordas en la, el mar. Es ¿no? que da primero. misma escuela, ¿no? como, ah, no, da misma gente. Men, tres <laughs> mentiras y gordas en el mar. <laughs> sí, en el mar. Sí, tres cosas de esa, de esa serie. Canto combustible tiene ese buque. Mm. Eso primero. Porque, sí, vale, navegas a vela. pero a luz eléctrica xerase con combustible. Non hai solar no marco de vela. O mellor hai unha sala que non niche de xente pedaleando. Claro, o mellor teñe unha roda de hámster xigante con dous tipos correndo ali dentro todo o día. Que sería un, sería un volantazo a serie brutal. Sí, Poderían facer el barco 2. <laughs> bueno, cuidado que Titanic 2 parece que está aí un pouco. <laughs> o, o, está... o, o trailer está está a caer. Bueno, Vaí e vai a haber submarino. É eh, mono, porque na historia no, que houve estas sinieras, pero submarino, tanto submarino no. como mono tamén. Por porque... que? A quen se le ocorreu meterse aí dentro? Ay, por favor, má dialevo. Má dialevo. Eh. Si, sí, e que máis non no se pode facer nin película, tío, porque non no hai tensión, sabes? Meténse no submarino dali a 2 horas, paf. Xa está, porque se acabou es que, a película. Eh, veño recordar que van facer La Pasión de Cristo 2. Cuidado. ¿Esto esto certo? No. Ver, pero a ver, vamos claro, a esperar un claro, poco que yo... ahora vengo chiste de de Adrancinho. estoy seguro. De... <risa> <risa> de... <risa> <risa> eh, andan grabando a serie sobre Asunta en Santiago de estés... sí, sí. Sí, sí. Estaban facendo que... casting para buscar un bebé asiático. Claro, a coña é que a, ah, sí, a, es a que también. fai de Asunta é Candela Peña, creo. Mui asiática Candela. Candela... No, Candela Peña fai, o sea, non de asunta da mai, ah, vale. O mellor que morrera de nena é un problema para Candela Peña interpretar asuntos O sí. mellor, non sei eu, a o CGI me llorou moitísimo. Poden marcarse un cariño han cogido a los niños con Candela Peña. Ou un, ou un avatar dous, non, porque non facía sigo Sigourney ver dunha nena. Si. Si. Os por que non? Non vin a Avatar 2. Teu tampouco, pero Pux, vin, non, vin, non te perdes. Te a non, Podríais non Na metade de tempo. No. <laughs> de fir, si dicir, se durara eu... a metade de tempo sería a mesma película. Eu tiña fé en que Avatar 2 nos no os cines outra vez a moda de facer pelis malas en 3D, como Piraña 3D. Que Oye, no. pero... Piraña, Piraña 3D non é unha mala película, eh? en absoluto, demais. <laughs> No, pero en la última dialebos que en Ourense Din, Abaltar 1 y Abaltar 2. <laughs> Oficialmente en Aloeira Ahora queda rebautizada esa saga como A <laughs> la saga aceptar. de Abaltar. A Abaltar 2 en la autopista. <laughs> No, ese pasa okay. pasan Furious. Bueno, pero Baltar eh tengo mesmo eh é eh, moi parecido a Toreto, non? É calvo e eh, pensa e eh, pensa que a familia é o máis importante tamén, non? Eh, non había un Baltar en Batestar Galáctica ou algo así. Sí. Eh, Gaius, que non había, pero só me un Baltar. Gaius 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 Baltar. Que además eh. cuidado. Bueno, spoiler de Cuidado, spoiler 50 de, de anos. <laughs> Era eh, A ah, hostia que se que se viene Ben spoiler foi de 50 anos de Battlestar Galactica. <laughs> Coidado. Eh, era o personaxe malvado porque traicionaba a humanidade para para os Cylonas. Aí lle ve. Hai un patrón aí, eh. Pero traicionaba por unha boa causa que follar, quero decir que <laughs> non <laughs> sabemos se y... eh, Ah, so dicir traicionaba por unha boa decir... causa que era a diputación de Ourense. Podías dicir <laughs> un pois claro, boys... eh, A, a, riqueza, a dominar o mundo, non? É un home sinxelo, non? Que, que ao final pois contentábase con iso, parecer. De... No, Oye, o, o, da, o da Pasión de Cristo 2, eh, Adranciño, a ver, que, que sabemos da Pasión de Cristo 2? Que pasa por aí? Será a Enterprise, a eh, Enterprise e a Deputación. Pero non era Enterprise, joder, que en, en Battlestar era... Galáctica non había Enterprise. Non era Enterprise, era... Era o, o Battlestar Galáctica. Si sí a Que despois ah, vale. no. eu morría, eu morría porque cando eu entrei na Marina no 96, os os chintófanos de falar co os puestos eran idénticos aos de base del Star Galactic, e dicía, pues vaya merda de futuro. <laughs> sabes, se si teñen aparellos Vai. de, de darlle o rolliño para pa falar, non fan así como os de como os de Star Trek, sabes, nin nada. Vale, Esto acaba de ser como a peña que pregunta, como se chamaba o barco aquel da peli de Titanic. Sí, sí. Tal cual, tal cual. Sí, sí, sí. Sí, joder, que este barco que ao final que ao final afundía, oh, como é? Afundía. E salía na peli de Titanic. Estou tas farto de saber como se como se chama o barco. Outro spoiler aquí. Que se afunde, o sea. Que se unha cousa que me fixo. Vale, bueno, home, a, a ver, eh Casa ver. Fantasmas 2, é cando chego a Titanic a porto cheo de fantasmas. A ver, é ne, eu vou facer unha pregunta agora. Eh, isto contestádemos. Cando deixa algo de ser spoiler? É dicir, porque aquí ten que haber uns tempos, no? Hm. Ento, para vos, cando deixa de ser spoiler? É dicir, que veña Paco agora e me fale dunha película de Buster Keaton, e má desmembre, iso é spoiler. Eu teño unha teoría e é moi radical ademais. Hm. Non existen os spoilers. Todas as películas poden ser espoileadas Xa sei que me van caer hostias por todas partes Pero non Xanquetes, é tan importante Importante como chegas, non a donde chegas Eu eu me a... a A palabra de sumo cineasta de, Sumo un kilo de arroz a eso no A ver, de... hai pelis ah, que solo se basan na sorpresa Eso é certo E claro, está ben sí, hay... que non xa digan, vale Pero poucas pelis hai Que relegan toda a calidade nunha sola sorpresa Claro, antes contaban y... Las películas antes, sí, y a mí no me gusta. Antes vías una película y no pasaba, eh, pasaba nada. Antes vías una película y no Había un explicador, no cine mudo, que se andaba a contar a película sí. mientras estaba pensando ¿qué, porque no lo entendía. ¿Qué no decía, decía de, de, que, de que lembraba a un tipo? A ah, Siro, Siro, cando cando entrevistei a Siro, o caricaturista, sí. decíame que a súa primeira experiencia de cine foi con cinema mudo e un tipo cun, cunha especie de de pau, eh, poden ver ustedes aquí tal explicando o que estaba vendo a xente na wow. na pantalla, sabes? Sinalando wow. a pantalla e tal. Ese Siro non, é tan, picos, mayor, tacos, non, bueno, non sí. é tan maior, Siro. Ostras. Bueno, non é tan maior, ten 80 e pico. Pero eso é como cando Ay, te confundes na tele e llevas a descripción era... de audio, sí. non? De No, e iso é Si, sí, máis ou os... menos os streamers que comentan películas do pasado. <laughs> Di aquí na Lagoa que deixa de ser spoiler cando choven os memes tamén. Sí. A ver, pero... eu creo que o tema do, do, do spoiler tanto moi, moito que ver cas expectativas. É dicir, sí. o mellor dunha película máis modesta ou tal non é tanto spoiler, pero por exemplo, eu é que me acordo que para min un spoiler definitivo foi un notas cando saíu a ameaza a ameaza fantasma non, joder, o despertar da forza vou facer un spoiler despertar de da forza porque ten oito anos e agora asumo que todo dios viu. e non dormía nadie na película Exactamente, pois hai, hai vi un notas en Estados Unidos que se regrafiou o coche e iba por aí conducindo por o mundo adiante puña Han Solo bueno. Dice in The Force Awakens e en plan, a ver, é un spoiler, tío porque no aí estánche contando eso eso o destino dun de personaxe Eso no es Simpsons, no es pero lo que sale cuando contan cómo se conocieron Mars y Homer Sí, sale, sale sí pero, pero, pero eso fue por error, que... eh. o sea, eso fue un error de Homer, pero que te digo notas que, que iba con, con coches o sea, estoy en Estados Unidos, fan de Star Wars, vas a ver la película, coño, los coches pero cine incorporaste a Carretera General y ves un tío de antes que le va ese mensaje <risa> ¿Qué piensas de él? A mí me por igual la película Digo, claro, imagina de que... Unha película o feito de que haya un, un, un xilo de guión, o sea, porque Eu... se fai que a peli... O sea, ao final a peli é mala, entre comillas, porque solo hai... Solo te acordas do xilo de guión. O sea, bueno, a peli, a peli esta en concreto é mala, pero hai boas películas das que tampouco queres saber o que queres saber con antelación o que vai pasar. Oh, porque creo que, pero que bonito que enterarte en directo. Más. Eu vou dicir aquí o que lle pasou un compañeiro eh, cando Cando estaba agardando no cine, non era no Duplex, era no outro que había arriba onde o azul en Ferrol, estaba agardando para entrar a ver O sexto sentido, peli que eu coido que xa veríamos todos, sabemos o que pasa, eh? Atención, para os que non vistes El sexto sentido, tapadas as orellas. Non teño eh, unha manta, nada e eitar as cenas. Que pasou o final? Pois pues que sai un fulano do cine dicindo, "Bo, al final Burgess está muerto <laughs> Casi o matan. <laughs> Casi o matan. Porque, claro, a pe a película é outra. É dicir, é que, é que en canto que ti sí. sabes ese tema. Para ver dúas veces, unha a outra, estamos é diferente, Pasa tamén Para con ver... el bosque. Cando tires el bosque, estamos falando de Xamalan, pero Xamalan vive de eso. Sí, bueno, pero que vive dohaixente. Hai máis xente que fai esas cousas como Xamalan. Hai máis cousas, hai máis xente que fai ese ese sí. tipo de ese tipo sí. de historias, no, que cambian cando coñeces cando coñeces o final, cambia a historia. É dicir, volves a ver a historia e vela con outros ollos. No Pero eu creo que hai tantas e agora hai unha cultura do spoiler de que non podes decir absolutamente. Si, sí, decíanos eh danciño adranciño que cosa. que agora xa non hai spoilers, agora son reaccionando a. Hmm. Eu estou un pouco de acordo que hai un clima no que a xente xa xera moito, que ata verde, sí. por exemplo, unha peli de superheróis que eh, que, chamo, que hai xente que non queren ver os traxes non ou cousa así antes da peli eu creo que eso é exagerado pero hai, hai xente eu... que considera un spoiler que alguén lle diga non, acaban salvando o mundo joder si sí, eh, si non tes esa entonces... expectativa xa, tío eres moi inocente A min esas cousas parecen me exageradas, pero bueno, se, se, é verdade que as pelis que, que teñen cousas sorprendentes, eu penso que se disfruta distinto, se che pegas a sorpresa. Non necesariamente non que o final eso. teña un xiro, pero moitas, moitas nin sequera teñen un xiro sorprendente ou un desenlace sorprendente pero parte da viaxe non saber o que está a acontecer, Mira, non? Xa eh, eh, Terailan, eh, por exemplo. e quería de falar desa peli tamén. Películas de, de, películas de eh, misterio, así esa de... Esa película de atracos, que non son atracos, que son xente que fan trucos, e que hai un, un mago un mago oculto durante toda a película, que non sabes que é un mago oculto, e estás facendo cábalas, será tal personaxe, será aquel que sale durante dos segundos, porque o mago oculto está cunha capucha todo o tempo de espaldas e resulta ser o policía que perseguía o mago oculto. Hai unha escena que se persigue a sí mesmo, joder. Este, este... Se persigue a sí mesmo. Esto é espectacular, Paco, que o, que o teu único remedio para non facer spoiler é eh? evitar dicir o título da película que estás jodendo. Esto é... é eh? un espectáculo de, Pero, se pero digo, volvendo non o... conta como spoiler. <laughs> volvendo ao sexto sentido, eu teño que dicir que busa película vina xa sabendo o que pasaba, porque a min xa má spoilearan e, eu, e aí dou busa razón que os spoilers non son tan importantes, porque realmente é unha, unha peli de medo. Claro, e e cagaste inde sabendo o que vai o, o final, sex o porque a viaxe polo medio é de, é de acojonarse vivo. Claro, aí é, Entonces, de, é que realmente é unha película desexas mm. que chegue ese momento no que se revele esa cosa que xa sabes igual, é de xe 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 momento. A ver como fa. Ta, ta, tamén pasou outra bobida. Si é unha tontería, despois. É nada, que a min me spoilearon a, bueno, a única serie que estou seguindo máis ou menos o día, fixeronme o único spoiler que hai no medio, que é unha serie moi larga, imaginadevos como Simpson, e xusto no medio hai un spoiler, mo dixeron, pero cinco anos antes de que eu empezara a vela deu-me igual. Eh? En ese momento que chegas a ese momento no que vai a ver o spoiler, estou en plan, a ver como fan, porque non pode ser. Estou incluso máis interesada, sabendo o que vai o comer. Volvamos a Titanic, por favor. tamén sí, que sí, <laughs> sí, sí. A mí que en Titanic o barco afundía. Foder unha película. Eu penso que o menos importante da, de sí. la camarera del Titanic é o propio Titanic. O sea, xa sabes que vai morrer a camarera. Pero que que, pase había, que pase. No. <laughs> mm. Te, Eu eu creo que a cultura do spoiler moderna nace con Xogo de Tronos de todas as formas, tanto cos libros como ca, sobre todo ca serie, ca adaptación, porque Por cando no. a xente empeza a poñerse paranoica de non quero saber se morre fulanito, como realmente unha obra que poua parte que a ver narrativamente é moi valente <coughs> o rollo Choc. de <coughs> también, <¿no>? cargarse <coughs> protas e tal pero, pero chega chega hasta o ridículo, porque chega a ser un rollo de completamente unha lotería, onde de quen vai morrer, quen vai vivir. Entón, no, eu creo que todo este rollo empezou aí. Eu seguía a un tipo que saía no que era, que fora guionista do del hormiguero que facía moito moito spoiler ou facía avances, el facía predicións, no, do que iba a pasar e tal, e chegou o tipo chegou á conclusión de que había xente da, da propia produtora do showrunners seguindo a determinadas canles de tweet, de Twitter en en inglés, e vendo que teorías tiñan para non ir por aí, é dicir, os guionistas eso os guionistas fuxían sí, es e foi e foi como se foi indo a historia completamente dos libros, porque no quinto, na quinta tempada, eh, o sea, no quinto libro vais a merda xa todo, é sí, dicir, sí, cando sí, acaban sí, os libros A historia vai eh facendo eses, eh con uns sí, sí. impresionantes e moi eu, mal. Non se con... pode xogar contra iso, tío. Con los. perdiches. Pero que perdidos, estamos falando de Abrams, volvemos a Abrams, vou sacar sí. outra vez o chío de, o sea, o comentario de Ranciño que decía... eh que, non que ten toda a razón debíanme pagar por ver a última triloxía de Star Wars e calquera peli feita por JJ Abrams. Perdidos é de JJ Abrams. Sí. Eh, non vos parece que este señor ten un problema con rematar as cousas? E dicir, no, non é mal cineasta é... para nada. Vai metendo tramas secundarias que non pecha. Sí, pero o, pero Ahí. o final non, non é resolutivo, non é un tipo resolutivo que faga un final que digas dios, rotundo, macho, e sales envergallado do cine. No, no. Sales con ganas de dicir matavo, Y, y a veces, hay veces que puedes dejar un final totalmente abierto y queda súper guay, pero si pasaste toda peli o toda serie haciendo un guión que da apea a un final pechado y no lo pechas, ahí es para matarte. Sí, claro, pero ahí, pues, Como sí, guionista, no, no, ahí es para matarte. Claro. Sí, porque. É moi barato, é, é moi fácil abrir tramas de suscitar claro. cousas e logo non vas a ir a ningún, a ningún sitio no, E así, a parte eu penso bueno. que eh, con Perdidos o que pasou é que Perdidos era unha serie que naceu para tres tempadas, coido que foi ou naceu para unha tempada estiraron, estiraron, estiraron e chegou un momento que xa abriran tantos melós que non había maneira de pechar todo iso correctamente ¿Sabes? ¿Sabes Claro, é si pasou... eh, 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 que eu creo que cando pezas unha historia tens que ter unha certa folla de, certa folla de ruta, non? Significa que tens que saber todo o que vai pasar Cantos Pero guionistas comezan por un final. É dicir, cantos guionistas comezan polo final. Eh, tendo o uh -huh. final, din, teño que chegar aquí. Acabando eu como guionista, ao final, sí. necesito máis ou menos. O millor non a última escena, pero se a resolución sí. das tramas teño sí. que ter desde o principio. Cando traballo eu sí. eso, de base. Uh -huh. Acordadevos de Matalobos que finalizara e lle metera unha temporada máis e eso sí que non se sostenía. Pero esa temporada que eu creo que foi por complet... motivos completamente extra cinematográficos, bueno, cinematográficos para pechar todo. Extra seriográficos para para facela. Que se a serie Matalobos estaba perfectamente pechada na temporada anterior e mm. esa foi simplemente porque por ah, motivos alleos, okay. creo eu, a propia historia decidiron facer unha nova. E nótase, porque un... é un, é un Para seguir facendo caixa, é dicir, para pa, mm. pa tivo éxito, a ver se si ten éxito tamén a seguinte. Tive esas cifras en Wikipedia e non, non tivo éxito. A última non tivo éxito. Despois, unha no, no, por exemplo, agora que falamos, eh, porque eu sempre fago esta pregunta, vos lembrades unha serie que había na Galega que se titulaba Maridos e mulleres Maridos e Molleres? Non me dou conta. No. De Depende do ano do que estes falando, mellor éramos nenos. Claro, é que pode ser, sí. É <laughs> que pode ser. Presuntamente. Vale, xa... Bueno, ata aquí o... a versión galega esta de Pepa e Abelino, que me acordo eu que votaba. Sí, no, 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 no. o título... Eh, saía, saía un tipo que despois salía una, nas leis de Celabella e todo por aí. Saía facendo de cura, que era realmente era un sicario, pero facía de cura. Cura eh, sicario. había un ras, unha ras como de Escaiola polos xardís, que había unha trama coa ras. Saía o que logo fixo el internado, que ahora está facendo a serie de Nacho Vidal, eh, saía de, de cativo facendo de fillo dunha parella e eh, eh, dicir eh, saía a que logo eh, se foi pretonechos, eh? Ainda non existían os tonechos. Ai, non existía eu, a oh. millor. Ah, logo... Ah, Ay, eu <laughs> eh, eu que... desa de época xabarín, nada máis. Eu, <laughs> eu, e que además esta serie era curiosa porque era eh sucedía nunha urbanización que chamaban na urbanización dos Anxos e sempre empezaba un unha voz en off narrando a historia, ¿no? Era de que un tipo desaparecía por estranas circunstancias e había unha serie de cousas, unha serie de pinceladas que iban tal e rematouse en fin, é dicir, parou a serie de repente e non volveron a retomala. E diste, e ora deixadesme así, sabes, co rollo de resolveron nun capítulo todas as tramas que levaban abrindo, resolveron no último capítulo e acabou a serie. Fin. Eh, pero, pero eso é ¿no? a a, a Twin Peaks galega. No, eso é a Twin Peaks galega, mal, mal tío. Non, a mí non me molara nada. Dinos aquí Luz de Tea que lembra o título. E non estaba Tete Delgado, non, Tete Delgado non sabía. Hai, hai, hai un tema que, que abriron antes nos, nos comentarios que me gustaría recuperar mm. eh, que facía aquí... Oh, esperade que teño aquí... O... Oh, no, digo, eh, un... che, dime, dime. Un comentario de que... Die... Dieguito CR, CR. pero se si hai xente eh... que non ve nin trailers. Eso eso que quería comentar eu, eh o tema de non ver trailers, eu teño que dicir que me eh que que me describo a iso, que eu son bastante hater dos trailers, pero por diversos motivos que non son necesariamente o, o spoiler. Eh, por exemplo, a min fastidame moito nos trailers das comedias que que, tes, lo... que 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 teñas os catro mellores chistes no trailer. Sí. <laughs> <Me> eso <laughs> non sí se peconta. Eso non sei sé si se conta como spoiler ou como publicidade engañosa, pero o como comedia en si sí mesma, é eh? dicir, claro, mellor ver de... o trailer xa é ver toda a película, sabes? Distinto. E despois teño o recordo dunha eh dunha película que estou de acordo, é unha peli de eh de xente que competía facendo break dance. Non me acordo agora mesmo do, bueno, esta, do esa sabes a película. Lucía, Lucía, cal era? <laughs> sabes, pero, sabes a miña Lucía. Recordo o trailer no cine que e que che contaban toda a peli, quero decir, pero unha cousa é eh, que digas ti, ah, bueno, a ver, ao final van gañar os vos, bueno, pois pues é, son unha peli destas, pois. Pues, pero van, li, van li, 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 Bueno, oh, joder, bueno, vale, pois pues aquí o experto en pelis de breakdance non lle pillou por sorpresa, pero a okay, interno, claro. que este, este, min que, que non vi ningún... Este pap 1, este pap 2, este pap 3, este claro, pero, pap 4... Pero eso é porque tú és sí, bailarín, Paco, os que, estamos aquí... Ángela Chanin Tatum sempre aí facendo cousas raras, ou alguén do corte. Sí, sí. Sí, que sea sí. paisana cos calentadores e co, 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 co pau este dicindo a fama ahí, gusta. Eh... Hay, Sempre hai un tema de baile clásico que conoce alguén que se criou nas calles No, a ver, eu digo unha cousa é eh, eh, O trailer prepara un baile final Pero xuro vos que era toda a estrutura A todo claro. momento no que se enfadaban os dous protagonistas sí. E eh, o momento que volvían E inventaban un baile cos ollos pechados E eh, que ao dirían... eh, final competían Contra os coreanos e como facían esa voltereta final que gañaban xa é un plan de no, no, non sería unha curta metraxe o que estabas vendo podería o mellor, o mellor, Oye, o mellor era para vender as dúas pezas é dicir, vender a peza longa para cine e a curta para Youtube claro. sabes, é facer pasta por duplicado sí, sí, pensar, señor A mí pasó el año pasado con Licores Pizza. que vengo el tráiler primeiro además era siete minutos de tráiler. e que viste, ya había película. É. Decir, logo vina para o cinema Lobeira precisamente Pero non tiña necesidade Ninguca porque xa vina Resumida E eh, sí, efectivamente confirmou as millas sospeitas Era Mira, así eh, a película Voxe rebatir, rebatir a Lu Porque nesta serie que vos comentaba O cura non era Pedro Alonso O cura era outro ator Pedro Alonso era como o axudante do tipo que desaparecía Na empresa do tipo que desaparecía O que quedaba o mando era Pedro Alonso Que logo fixou o padre Casares E todas estas cousas bueno, non sei, busca buscadea, pero que digo vos buscadea, pero que non sale nin na páxina da galega, que diste que é triste, macho. Non queren saber Marrima. Pero pero a peli, é dicir, tiña unha trama que enganchaba un pouquiño, eh. É dicir, ves, agora deu se conta, agora di sí. Pois pues, pois pues, xa é triste porque na páxina da galega está ata o final do camiño, quero dicir, vale calquera cousa. Entonces, no, esta ten que ser moi mala ahora. para non estar aí. Non O bamboleo dun sábado do ano da 2017. Vou buscar, vou buscar, vou na buscar. A aproveito para pedirle a tu vega que, si, que, que, por favor coloque na una página da galega os capítulos de contos en da cripta que levo buscando máis de 20 anos, grazas. E de paso, a, chico, sí que está, eh, a sí que está, a Guerreira sí Lúa... Ollo, ollo, ollo que apareceu, eh. Sí que está, sí que está. está, sí está, sí está. está, sí está. Apareceu. Houve sí Aparece. un tempo que non estaba, eh sí, sí, maridos e mulleres. Poder... maridos Kigo. e mulleres. Sí, maridos por e mulleres. En, en calquera momento, cando ninguén o espera, a vida pode deixar de ser tan tranquila como parece. Isto é o que lle socorre aos habitantes da urbanización Os Anxos, arredor dos que se desenvolve o argumento desta serie. En maridos e mulleres, a combinación de humor e misterio guía a audiencia que se deixa levar polas protagonistas da trama. Mulleres ambiciosas, intrigantes, independentes e egoístas. E esta serie é do ano 2000, Feminismo. aquí pon do 2021. Un remake eh, No, do ano meteron, 92, Igual meteron eh, no, no 2021. Mes publicaron, ¿ves? A... publicaron sí. en unha web no 2021, debeu de ser que lle pedín eu. Non <laughs> sí, dame un airecillo a esta última de Olivia Wilde que fora así como moi polémica, non? Mira, sí ese era un darling. non vi en Pedro Alonso eu. Non no ten nin siquiera ni ni en Film Affinity. No, no non até, non até. É que é que pasou sin pena nin gloria. Eu creo que na madrugada temos que facer un directo de ver o episodio piloto desto. De si. Sí. Venga, Eu busco. busco. Ah, pero eh? busco. Pero si sí que punta. ten IMDb, creo. Pero, creo que é o plan de madrugada ver un episodio piloto de Maridos e Mulleres. Maridos e Mulleres. Maridos e eh, eh, Mulleres. Vemos o piloto. Que, que na chuvia de ideas iniciais. Ah, pero non, non podo, que bien. non ten barcos. Oye, pois tenche un, vos, un 7,1 en IMDB, ¿eh? Gusta la pero... Titúlase Extraños guión, no paraíso, titúlase o primeiro episodio. E seguro que empeza na urbanización os anxos. Seguro. Porque empezaban todos así. É máis, vou non poñer. <laughs> Por favor, é que agora xa, bendítela tan ben. Que... Para que están co anuncio aquí. Están co anuncio. Veña. Compartir pantalla. Compartir pantalla. Compartir. Esto leva un tempiño, non sabedes, pero. Eh, sí, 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 sí. eh que chulo me quedou o grafiti, eh, Paco. Sí. Nespero que lle deu voz tempo un Vamos allá. Ui. Escoítadela. Sí, sí. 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 Oigo, este é es Tomás cool. Castro. Pódese dicir sen temor a equivocarse ah, vale. que é un home de éxito. Dono de varias empresas. Posúe ademais unha gran casa nos Anxos, unha coñecida urbanización. Tomás é unha persoa serena. Este é o que desaparece. Pero Tomás está distinto. E moitas son as cousas que pasan pola súa pues, cabeza. Atención á roda de carro de fondo. Empezando por Gloria, a súa nai, quen sempre velou con gran celo polo benestar do seu fillo. Tú, Zaro. Quizáis ata con demasiado celo. É polo te ben, non hai nada máis triste para unha nai que perder a un fillo. Ah, pois pues espera. <laughs> Vitoria a súa primeira no, muller, no, o contrario que súa nai, Só por déxito da linda forma pouco cuidadosa. É que non? No. Non Os fixo no, de, de muller de Matalobos. Si, é muller de Matalobos. Trasilo, pois non o coñecio. Que xa no era un argentino posto en Vaya corte de imaxe, non? Tirando das sábanas para riba e que é unha muller capaz, de desenvolvta, que coida da casa a perfección. Oño, está. La... Este encontrou máis unha gran sintonía emocional. ¡Oh! <laughs> ¡Emocionado! ¡Sí! ¡Sí! encanta la pues está. está en una sudamericana no hablando con, con acento. O sea, pero, pero, hay ustedes, hay ustedes, A Nacho más Vidal. Más. ¡Ahí estás! ¡Sito mi ñanco! Papá, así lo que me vas a decir, pero... ¿Fuiste un segundo para llevar a ceci? A relación entre ambos é unha loita constante debido a que en esencia son prácticamente iguais. É que, eu devo dicir que me molan moito as series no con narrador. É que non volverá a pasar. Pero bueno. Pe, pe, pero é tipo documental, vais que narrador isto como diga, No, estánche presentando a historia. historia. Despois pasan cousas. Ahora estánche presentando todos os eh... Ben, é certo que o rapaz tamén herdará algúns aspectos da personalidade da súa nai. Carlos, Carlos traballa para Carlos, de Carlos, ordexas, que novo era. É membro da xunta directiva e o seu mellor amigo. Donde será a, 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 urbanización? Sempre me a súa amizade ven dos tempos da universidade. Cando ambos yo, compartían o Carlos e a man Custou <laughs> <La urbana. risas> un pouco, pero aquí o tes. Mm. ¿Eh? En a data prevista. Que pasa? Yo. Pero, pero xa se sabe estamos, que moitas no, veces a Berlín o da Casa de Papel ignora, eh, porque... eh sí, está Berlín aí, eh, por eso digo pero mira que novo era eh. ainda non fora cura eh. Eh, se, se, según Wikipedia a serie ambientas en Ames en Ames, vale é eh, que a min só pero, dejando... pero non sei sé si se se filmou aí a mí só me mantén unha estreita relación con, con a ver vecinos. a Carlos Jiménez pero nunca no sé, permite que o seu contacto vaya máis alada simple cortesía Este só a vos, debelo no lugar facendo o gax. A casa de Tomás e o seu castelo. Este non é eh, o anterior. É como tal, gustalle que se chamar moito a atención. Teña pequenos elementos que a distinguen das demais. Sí, simboloxía. Aquí está ben. Se prefiere en outro sitio, eu como vostede queira, don Tomás. Tomás é unha Esta persoa vez. moi detallista e supervisa cada aspecto da súa vida. O tipo é o de cospas notar. máis insignificantes. <laughs> Por iso, O feito de que Tomás leve no peto unha pistola non é froito da casualidade nu fruto dunha rautada. Non é na se llama algo que perfectamente. Que me é de men in Black, Paco. Uh... <laughs> e vai. Para Tomás hoxe remata todo. Bueno. Non wow. wow. no mesa unha no nova etapa que vai cambiar bra. No, Volaba que pas un vechero destruzos de que o rodean. Bueno, eu penso Mala que, que ata aquí de... xa vos metin ganas, non? Mala que fora da agua. Sí, sí. Eh, eh, eu xa vou baixar. Hostia. Por favor, os Una títulos de crédito, solo. Os títulos de crédito. Dorotea Bárcena. Martiño Rivas. Camila Bertón. Que es noventeros estos títulos de crédito. Que por Pero certo, do, do 92 non pode ser. Amigo. Os que vistes... No, no, rama, no. Eh, 2006, é eh. Parade un momento, os que vistes Rapa a segunda tempada O rapaz de Rapa O... como se chama? O, o rapaz que conduce eh, Que conduce o coche o, o golf este marrón Dades vos conta O rapaz do mechón no, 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 sae nesta no, no, serie, no, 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 acaba de sair nesta serie Mirade, vamos outra vez cos títulos de crédito, eh? atentos aos, aos, cativos agora. Eh? Este rapaz, este rapaz da Darío Loureiro, sai en rapa, é protagonista de rapa. Anda. Eu, eu e que tal rapaz? irá a Rodrigo Flieger? Non sei. Misterio. Busca aí, busca aí, Fuco. Darío Loureiro. Rapa, busca. Darío Loureiro, rapa. Pues sí, pois aí o ten. Rodrigo Flier foi o que o que facía de oso en los. <laughs> era oso blanco Era oso, era. Bueno, pues sí, eh xa vos descubrí unha serie, eh. A ver, a ver. Sí, sí, eh, eh, eu xa deixo preparada pa o xe noite xa. Tamén vos digo que ten máis calidade do que me esperaba. Pa ser de cando. Sí, sí, a mí a tú, a mí tú tú sorprendeu me. 2006. Porque daquela xa había sí, 2006. Sí. Sí claro, que ten que ser, eu sei que ten que ser entre 2004 e 2006 porque foi o tempo que eu pasei na casa realmente, porque o resto do tempo eu navegaba, entón eu marchaba moito, non, non seguía a galega, vale? pero ten que ser por aí, desa, desa época. E aínda non estaban os tonechos. Eu penso que non existían os tonechos. Non, en 2006 existían. No, daquela existían, existían, eh, existían. sí, sí, sí. Pero sí, non sí. existía o show dos tonechos. Non estaban aínda no, coa... Estaba no, no lugar, no eso non, estaban no, no En 2006 estaban sí. no lugar. Claro, pero Dios. non tiñan aínda a familia montada. Eran só no eles dos. Pero as leis de Celabella, entón? posterior a esta. si, sí, pero non moi posterior, tampouco debe de ser, eh. Ainda está Pepe. Antes das leis de Celabella, ainda está Pepe o inglés. A ah, tamén. Oi, Esa eh, eh. moito. Mira, aínda falábamos outro de, día, pa coñecelo. No, no Dela porque saíu un destes oh, destes bueno. trends en Twitter, non de pon unha serie que pensas que soamente viches ti, eu subí unha foto de Pepe Inglés. Pepe Inglés e, Aquí es, re, eu viña a primeira temporada en Teiriña, eh? Pois pues mira, Peppo Inglés sí. onde eu coñecí a Patricia Inglés. de Lorenzo hmm. moitísimo antes de darme conta que era Patricia de Lorenzo. Eu, <laughs> no un sí, chiste, lembro un chiste de Pepo Inglés que era o amigo de sí, Pepo Inglés rayadísimo porque porque pensa que, que pode ser gay e eh, dice ya Pepo Inglés eh, creo que son gay hey, e eh, dice yo Pepo Inglés gay llego gay teiro <laughs> moi da, eh. da época. A min máis, a min gustaba máis o, o Moscoso, Moscoso que era como o, o capo, no, o, o Pepe Navale, o corrupto, o sí. corrupto sí, mm. do, do barrio, ¿no? que lle dicía, "Bueno, Na, ta, ta. Pape, eh, vou pa a Leira, que teño que vai moita calor, eh, teño a piscina e tal." Vale, vale, Moscoso, si Leira Facía <laughs> moito, facía o, o, Pepe Inglés facía moitos xogos de palabra con eso. Si sí, leira, Nos unha éramos como tres colegas do instituto que habíamos, e moita coña co Teikirisi Negreira. Eh, Teikirisi Negreira. Teikirisi Negreira. Ah, esa Nejre, que volver a ver. Sí, Negreira, sí, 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 no, que por, ¿por certo no sé no hotel. Non sei se lembrades, eh, non, non, eu non vin. Non sei se lembrades que Negreira como lavaba a roupa Negreira esperaba que chovera, tendía a roupa e metía de detergente nos, nos petos. decía así, bueno. dabaste sola. Eso. Bueno, eso fixo outro día un en Lugo, na Avenida da América. Eh? De, o tipo veu que iba a caer unha, unha tromba, saiu con dos collos, co coche aparcado en dobre fila, en xabo novo coche, a esperar a que chova de volta a casa, ali, a veña, a ver aí vai. Mentre... si <laughs> sí, di aquí, dinos aquí, Cris, eh, que ela sinto, sinteo, pero eh, o narrador, lembroulle a voz en off de Pesadilla en la cocina. Pode ser, é que o mellor é, eh. É dicir, o outro día estaba vendo a serie esta, a serie de, unha serie de, de, joder, unha inglesa que hai, dun investigador inglés, como se chama, eh, que ten un nome moi raro, que é unha mítica destas, que está en Amazon Prime, e un dos axudantes do comisario, no? eh, Eh, en, non sei que, en, en de abur, en Deabur non sei que. en Esa, esa, Mariano, esa Mar, Mar, sí, Mariano pero, na, na Lobeira. Vale, pois pues, eh, pues, o, rollo, pues, o rollo era que unha das voces soou, menó, no, fixo me soar e tal, escribinlle ao Monti Castiñeiras, puxinlle, oi, eh, fallando o ouvido ou, ou sai a túa voz nesta serie, no? e di, tes bo oído, tes e estaba doblada o castelán por por Monti Castiñeiras, un dos personaxes é Monti Castiñeiras doblando. Dixen, "Mira, mira, pai". É un moño per... Sí, <coughs> sí. Como sí. vender. Eh, saúdanos eh, Patricia Almuni al Alumine eh dende Argentina. Benvida a esta maratón eh que na que estamos agora a falar de crítica amadora, é un pouco de todo. Porque estamos facendo sí. aquí un batiburrillo De, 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 de todo, te iba a es que... que De todo menos de crítica mater Paco, amateur, está resultando, está resultando un pouco Un no pouco erróneo O, o teu plantexamento escaleta, A miña escaleta <laughs> funciona perfectamente Pois pues vais poniendo en dúvida a miña escaleta Eu <laughs> creo que deberías empezar que Este programa pode usar nas formacións de como non fazer as cousas. Eu creo que deberías empezar Pola túa visión na crítica mater ¿no? de... sí. O mellor Vos, vos non, porque é un moderador. Eh, cando eh, decidiste, se vos veo a cabeza, pensastes voulle falar a peña de cine sin que me De puto medo ou algo así. Eu cando me propuxeche ti. <laughs> Antes non pensara, a verdade. Xa, me... o cine, sí, pero gustaba o cine, pero non falaba de cine porque non me consideraba pois, con non sei, con formación ou con coñecementos de cinema para falar de cinema, pero sí que é certo que se che gusta o cinema estás plenamente capacitado para falar de cinema. A ver, por como con, o tema é como consumidores, claro, tipo final... falar do que che gusta e do que non che gusta, xa está. Yeah. Non está sentando Totalmente cátedra vale. nin despois un técnico, é dicir, eh, por exemplo, neste caso que falamos del Arturo González Campos, o tipo estudou estudou para director de cinema, deu se conta que non era o seu e dixo, pois vou me meter a crítico, pero cun coñecemento de como se fai unha película, de como se dirige, de como tal, claro. el fala dende un punto moito máis eh, técnico fala de, en fin, ainda que despois diga burradas como a, de, a do submarino e o, e o mono, ¿no? que o mellor non é tan burrada. O mellor non. Pero non sei que pensades vos. Eu, dime conta aí, cando me dixe ti, antes non pensara en falar de cinema, é iso que levo vendo cinema dende os 13 anos. En 13 que... anos que vos non existíades, va. Veña. Non, pero eu, eu creo que é importante que a xente eh fale. O sea, que ache como o que antes de contar as películas no sentido de se che gusta algo, lle digas a alguén, mira, mírate esta cousa. Mm. Ou mírate esta outra, ou esa, bueno, eu diría que non a vexas. Se a ves, xa falarás comigo e mm. me darás a razón, ou non. Este tipo de de diálogos mm de, o, o, de textos de mira, pois pues, está interesante por esto, esto y esto. José bueno, Sofía, eh... con no Eu cando empecéi, empecéi sobre unha premisa que é non, non quero facer crítica de cine e non fago crítica de cine nunca. Eu fago reflexionar, conectar películas entre si, sí. Falo moi ben das pelis que me gustan moito, iso sí, cando penso que unha é unha obra mestra, en plan, un, eh, que verde era mi, vai, unha pele así, e falo, e digo, recomendo pelis, pero nunca critico unha peli dicindo, esta é moi mala non a vexades. Non, nin digo, esta é mellor que esta outra. É es que o mellor é mala para ti. Nunca me gustou, claro. É es que o mellor é no me, mala para ti, no, pero para outra eu, desde persona. Desde o no. punto de vista de unha persona que estudia e que quere facer cine tamén, e que intenta facer cine, para mí o que menos me aporta é son as cinco estrellitas ou o... es que te falla aquí en, el, en la narrativa e en el toro No, a mí eso tampouco me vale. Hai películas que fallan polo manual en todo e son Son obras maestras. E sí. viceversa. E viceversa. E hai películas que van polo manual, que, que o clavan e son auténticas bazofias. Por iso, a mí, dame moita rabia, sobre todo, que hai un montonazo de críticas por aí, de letter, letterbox, e de destas páxinas que hai de crítica amateur, es que es, es, inconsistente en el tono. A ver, a maior parte de películas non teñen máis de un tono, sino sería un aburrimento que todo fora jiji-jaja ou todo triste. ¿no? Existe o xénero traxicomedia por algo. Tería que, pues tería a mí que poner no me gusta juzgar no Eh, tenía que poner Bollero A sus películas de referencia eh, ¿Qué películas son las de referencia sí. de Bollero? ¿No os parece? A mí encantaría ah. saberlo, eh desde aquí Oxe facemos o chamamento descubrín... non creo que se entere, pero por favor que o fagas Oxe, de descubrín unha estaba aí revisando unhas cantas fichas de Infinity, bueno, por un dos próximos dos nosos próximos programas e descubrín unha película que lle gusta a Carlos Bollero, porque había unha crítica del que dicía que era espléndida chamou moi atención porque, eh, claro, este, este era Os Sidus de Marzo, a de George Clooney Unha peli así de das primarias do Partido Demócrata de fai 12 ou 13 anos. E encantou Carlos Bollero. Dicía que era espléndida. O sea, Pero, de eu, non, Airbag? eu non a vin De Airbag... De De Airbag, Airbag? de, Airbag? No, de Airbag non, non dicía nada, creo eh? Creo que aí nessa na ficha de Prima Filiti non viña ninguna crítica de Bollero Creo Pero bueno, todo mundo sabe que En general as súas as, as súas impresións Cinematográficas Son ser bastante severas Bueno. Pero porque tamén hai, hai xente na crítica Que es eu creo que ver, é devorada polo seu propio personaxe Pero, hmm. o sea, creo... Que xente hai moito risto mexide, hai moito risto mexide na crítica sí. pero, pero eu creo que vai hai por aí un pouco o tema, quero dicir, eu creo que hai xente que, que tamén ten eh, como unha fobia a concordar cos demais ou o ao mainstream, sabes? Se parece que se si, si unha película que objetivamente sexa boa e a ti che gusta, que va a ser un, vamos, que que é un mediocre porque non, non tens nada distinto aos demais entón eu creo que hai moita xente que un pouco que ese rollo hater que os acaba devorando que acaban sendo así e acaban valorando películas o sea, é, canto máis rara é mellor canto máis rara quero decir canto menos coñecida menos comentada como que mellor, non? Cito, e poden, cito coller coñer o pardiño de Coppola Cito aquí, se me permites, Fuco, un, un chiste así, unha coletilla asidua de, de un colega meu, que sempre di eu solo vexo cine de autor iraní. Sabes? E, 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 e dixo vale. así, todo serio, sabes? Dixe, é que eu só vexo cine de autor iraní. Sabes? E é certo, é que hai moita xente no, que tende a iso. A, a ver... A ver Jomeini, como... os vídeos sabes? das vacacións. Pero xente que tende a iso, a, a decir, a buscar as pelis máis raras, tío, fumas, porque moitas hai que fumalas e, e despois di, no, é que ti biche tal rollo e tal outro e non sei sé que, empeza a, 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 barrenar a cabeza coa súa disertación sobre algo que ti nin biche nin vas ver e, e diste, a ver, macho eh, hai, hai cobros mainstream que están moi ben, é eh, dicir, non todo o mainstream é malo, é eh, dicir, hai, era de todo no? Contamos un placer culpable que teño eu qué Cando me gusta moitísimo unha peli, se xa nova, se xa antigua, da igual, vou, no, non, unha sola, eu non son de repetir moito, pero vou a ver a peor crítica que a tope, se xa en IMDB, letras, quero ver as malas, a ver que falan mal desta peli que me encanta. E isto pome tamén en perspectiva, ten que haber tamén xente que di que claro, é moi mal unha peli que te aprecias. E que hai unha cousa que se nos escapa. Estás no hype, estás sí. como, ah, que chulo, non que, bueno, é verdade claro, que falla nisto. Pero Ou non no estás de aquí. acorde, pero mola moito que ver a xente paradísima, algo... non? Pero repito, eh, para que algo sea bueno, para alguien tiene que ser malo. Exacto. Pero Porque o sea, si me es me bon para todo el mundo, es decir, eso. para mí, por ejemplo, y ahora voy contra Foucault, para mí las pelis de Nolan son boas. A mí gustanme, Gústame o que fai Nolan. Pero tiene que haber alguien como Foucault que di, son infumables, son la misma película, ¿sabes? Exacto. para, para existir ese contrapunto e que para min sexan mellores incluso despois de escoidar uh -huh. a Fugo e diga eu, ou, ou mesmo analice as peles e diga, bueno, si, sí, a ver nisto que di Fugo pa, patina a peles, sabes? En plan, ou nestes furados de guión que dio de agujeros de guión si, sí, tenos, tenos, sabes, en plan pero ainda, ainda unha peli pode ter de azoito mil furados de guión e seguirche gustando non, non hai nada malo uh -huh. A min sí, sí, pasoume claro. que os, os meus colegas do podcast en español co que colaboro fíjense eso, o reto de de ver Docs. <laughs> dicen ¿Ustedes que ver esta peli? Qué buenísima Docs Dios pusieron a a de Gaita Films. Pusieron Andrés a... Goteira. Pues a mí me gustó. Pusieron a caer de un burro en plan <laughs> Esto. Pero a ver, está ben escoitando as críticas negativas tamén. Xa te digo, eu teño ese claro. placer de que, va, como me to esta película, a ver que dicen. A ver que equivocados están os que lles poñen solo unha estrellita Eu eu quería recoller. I me mola moito, Lelo. <laughs> eu quería recoller de feito o que dixetes antes de, bueno, pois, joder, unha unha opinión moi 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 mesurada e moi moi louvable, non A de que non che gusta eh, criticar. Eu porén eu estou noutro no bando non? Eu, eh, eu, <laughs> a min, eh, por exemplo, antes falei de Prisoners of the Ghostland que é unha peli que detesto e eh, enchese má boca falando do mala que é Que o paso super guai evidentemente non é algo odioso e eh, ata certo punto falando tan mal desa de peli tamén animas a oistes, esto foi o que sentín eu vendo dicían os heredeiros, falade, falade de nos que seña mal Sí, si, si Vos sabedes a experiencia que é ver nunha sala Toda gente hater que sabe que odia esa película, que es mala, con ganas, pero a disfrutar lo mala que es y, y a esa acción que se, que se produce en torno, a, por ejemplo, de Room, que es mala, pero a Peña, cena de, de culto, de eh, pon saber eso, y se sabe sí. a entonación de las palabras, y se sabe las escenas. ¡No, Lisa, no! Oh, oh. lanzanlle as culleres a, a pantalla a no... min, debo dicir que en canto a series, son máis consumidores de series nos últimos anos que de, que, de, que de longa metraxes e debo dicir que me pasou, ese, esa sensación que di Paco pasoume eh, entre o que di Ferio, o que di Paco, no pasoume con The Wire The Wire que buah, a os, os, os seriéfilos la serie de series tal. E, e eu cheguei a The Wire moi tarde no a vin cando a daban eh originalmente, senón que a funa vera unha plataforma posteriormente, comínme as cinco tempadas e sigue me parecendo unha serie, bah, sabes? Sí, xa, sí. non non está mal, pero pero hai que poñer hai que contextualizala moito. Hai que sí. hai que estudiar a serie e ver en que foi pioneira esa serie a día de hoxe, é dicir, claro. o mellor foi pioneira en moitas cousas, como Lost, no, Perdidos foi pioneira en moitas cousas, eses flashbacks de Perdidos eran a primeira vez que se vían, no? cando facía os flashback en perdidos do... iban contando a intrahistoria de cada persoaxe a base de volver atrás no? pero claro iso hai que velo en, en contexto tens que ler o contexto da serie e despois ver a serie non podes meterte a ver a serie como me metin eu e dicía, joder, que serie má lenta tío. pero como lle pode gustar a alguén isto e os primeiros capítulos é que iba perdido tío, porque además salían mil personaxes que non che explicaban nada deles, só facendo escoitas, tal, sei que, e decías, tío, pero, pero, pero por favor, que é isto? Sabes, eh? non sei. Por, ¿Por que estou vendo isto? Por estoy... claro, que me estou... Claro, por que me estou fumando isto? Castigando. Vos, volto atrás a uns comentarios que había que dicía... Eh, Eh, Adranciño, retomo dende aquí, vale? Vou vos ler varios comentarios seguidos, despois interactuamos con eles. Eh, Adranciño decía nos outra peli que deberían pagar eh, por ela, é eh, a gran estafa americana eh, eh, foi nominada a Oscar e aquí fago vos unha pregunta, paro aquí os comentarios e fago vos unha pregunta que vos quería facer xa antes. Estar nominado a Oscar unha película, quere dicir que esa película é excelente con respecto ás demais? Ou simplemente que o director coñecía máis xente na cara? Non ten porque Hai algunhas que sí o son, pero non ten porquê, realmente. Non é necesario, non é un requisito. É, eu creo que é un indicador, ti colles a lista de películas ah. nominadas e películas gañadoras do Oscar, en grande medida topas moi boas películas. Sí. Aí o que polo menos teñen algo ah. interesante. Pero non é garantía de que nin de capel que gañes peli que gañese mellor, nin de que todas as que gañan se xan boas, tampouco. E que cal fora aquel ano que ganara, gañara a do petróleo, a de... Mm, Ay, eh, como era? As do... bestas. No, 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 en eh, los Óscar, no Óscar. Petróleo, <laughs> <laughs> claro. <laughs> que se me el petróleo. Daniel de Luis. No, joder. <laughs> que gana. Gaño... <laughs> sí, ya sé que, que pero no sé cómo se llama, Pozos Lui. de ambición, aí está. Pozos <laughs> de ambición, a mí parece unha película infumable puto infumable. No, pero penso que gañou o Oscar. No, tampoco vi. Porque realmente no, era eu vina, eu vina, pero pero gañou o Oscar eu penso que porque é historia americana. Sabes? Sí, e un pouco mesmo. sendo os premios da Academia de Hollywood de decir, joder, é que os Oscars no. son moi Augusto americano. Meu no, fillo, busca os premios de outro sitio. Pregúntanos aquí... Eh, son premios americanos, Patricia Lúmine, eh, pregúntanos se vimos Argentina 1985. Sí. Eu vina e gustoume. Sí, voy, sí vimos sí, ese último no vi. vi. Falamos no vi, pero teño unha lista, teño lista. Me no si, Eu teño penderte no, tamén. Non vou dicir onde o mellor guión que escoitei <coughs> nos últimos anos <coughs> nunha película. Acon non spoilés, eh? Esa esa é spoiler se falamos dela. No, no. estamos trabajando en ello, estamos preparando un un guión sobre películas e eleccións Ah, claro. A 1985 está xusto no listado. No do que estuvamos falando hoxe. Claro, claro, no, no, para ese, pa ese podcast no que estás que si sí faz guións, no? si sí. Non, pouco sí, sí. non como para hoxe. Si de feito estuvemos comparando, non que dicimos peli película sobre a transición Argentina, Arxen Argentina mm. 1985, película sobre a transición española que vienen los socialistas, non? Un pouco sí, sí. a comparación, comparación hai iguala. Sí, sí. Las autoras suyas, non? De todo, <laughs> todo todo todo, nada máis que que, que cualité. Eh, Aquí de, Luz a de teadinos dinos que que tengo mesmo prazer culpable de de Sofía, eh Adranciño, <laughs> que opinades da peli de Super Mario Bros, non falo da de deste ano, Senón da boa, da 80-90. <laughs> <laughs> Eu penso que non sei, enbelleceu bastante. Ten un guión moi parecido, eh. Que que boa. Eu digo que un guión moi parecido As dos 80, 90 coa coa da animación. Decían os tuiteiro que para para el Gladiator é boísima e para a súa dona é boa para dormir a siesta. Eso cada un. Eu penso que é unha cousa xeracional, pero a min gusta de moitísimo la dia. Facíanlle un ataque aquí directo, diretísimo a Foucault dicindo que Nolan é moi bueno, Flanagan. Mm. Bueno, está si Unha llevo... pregunta sobre pa Nolan. Que lle guste. Unha pregunta para vos dous. Busque xa de vos de Nolan, eu sei que non vos gusta porque vos parece pretencioso, pero sodes desta xente que se queixa de Nolan porque opina que explica demasiado as películas. Eu queixo. De... Mm, no, eu, eu no non, non creo, non creo que xa por eso. A ver, sacarei, espera, Vale. Vai falar, ah, Sofía, vai falar no Sofía algo que non lle gusta. Nolan é un puto ñoño que estás vendo unha peli do espacio e a resolución e <laughs> a resolución da peli do espacio é es el amor nos une. Vai tomar... Aí vai, aí vai, spoiler, spoiler de Interestelar, oi, oi, aquí... Aí Que, o que, que, no, que, no, que tiña por ver Interestelar, eh, que apure, porque está Paco a falar dela, eh, acaba de spoilear, aí un, un cachiño, un cachiño non sei, é que isto é unha, isto unha opinión que, que moitas veces e non, e non comparto en absoluto eu creo que, e creo que engancha non digo que seja vos o vosso caso, por eso me quixen asegurar primeiro pero eu creo que engancha con isto que decíamos que moita xente eh, ve pelis como sinal de status non esta xente que ve unha peli eh, que a priori eh, ten unha estructura complexa pero que de explicada que está todo o mundo entende o tipo de jode non poderlle explicar os demais eu penso que ese é o tipo de peña que critica a Nolan porque explica demasiado non, te... non sei se vistes non sei se está de saber ou vistes a serie de Mrs. Maisel No. Eh, de Marvelous Mrs. No. Maisel eh, moi recomendable, no, pues, a última tempada é un pouco frouxa, según a miña señora, pero pero sai un, un anaco un anaquiño, sai o tipo o pai de, da señora Maisel é un xudeu así de Nova York, moi moi rimbombante, el teñen teñen asistenta na casa e toda a pesca. O tipo faise crítico de arte, ou sea, crítico de, de teatro para un para un periódico, para un diario, ¿no? Eh, dixen periódico, Dios, vai me mandar a policía da lingua. Eh, Entón colle e o Nacho elabora unha crítica da hostia sobre unha obra que van ver tal e a muller dille, "No, eu penso que que é unha oda o seu o seu cadeliño, no, que lle morreu o cadelo e que e dale, o tipo di, "No, porque claro, porque joder, como chamándolle boba a muller, no, e dicíndolle, es que, é, que non estás vendo isto, non estás vendo o que quere dicir na, na historia, o que quere influir, tal, non sei que. E colle a Nacha, levanta <laughs> e vaille preguntar ao autor da obra. Oiga, de que vai a súa obra e dice, é que eu querialle moito o meu can e tal e, e decidin facerlle esta obra, sabe, Si queda en plan. E non non vos parece que a críticos de cinema e a e as someliers que catan viño, pasalles moito iso de quererse molar moito? plan, sí, tiene todo mm, sabor, algo algo sabor, hay sabor terroso tal que bueno. estáis dando y estáis dando un Don Simón y están che dicindo no, no, sabor muy afrutado. Este es un pouco de as cortinas eran azules porque mm. o autor estaba triste o porque eran azules ese punto. O porque lle cadrou que había esa tela na tenda. Claro, uh, é que personalmente eu penso que se si alguén atopa un simbolismo chulo, seguramente non se xa aleatorio. Hai cousas que ainas facer moi a propósito. Moitas máis dos que... Eh? Moito máis do que a xente pensa. No cine, que te tens que poñer un montonazo de xente de acordo para facer algo. Aí hai moita máis intencionalidade da que a xente pensa. As cortinas, se si son azules, hai un tipo que di azules. Este azul, cobalto, cerúleo, sabes? si sí, no me a casa. Las no, cortinas no, no nunca a casa. A casa. No, cine nunca me a casa. Entonces, si un crítico de cine pilla un significado ahí oculto, simbólico, no sé y qué, fíjate de él normalmente. Ay, no es que no, ¿eh? Ay, no sí, que go -go. Pasa un huevo. Pero sí, go -go. fíjate. Es un película Pero comentarios... Os que dan eh, caña ao viño, que... ademais, que sempre ya topan cousas asquerosas, non? De... Sí, Ten sí. notas como madeira musgo, fumada deste de musgo puto tal, asco, non quero dicir. Ten de... coño fora ao no musgo, é dicir, de... eu non boto musgo á boca para dicir, ai, si, sí, sí, o viño sabía a musgo, non? De son nin idea. luz de tea, eu poño crepúsculo, cando quero ver unha comedia, paso pipa, eh, desco, descarallase Patricia Lumine, <laughs> eh, María Levo, dinos, non é certo, cando dixen o das longametraxes e eh, as series, non é certo, Fran de Lobeira é máis de longametraxes, está dirixindo unha que xa dura 708 minutos. Mm. si sí, de feito, estamos preto das 12 horas, da segunda, da metade, da metade do maratón, vou ter que cambiar a camisa de novo. Eh, Patricia Almuni dice, no, a Lobeira Today... Eh, e eh, haber ganado muchos premios, tampoco indica que sea sublime, porque cada uno tiene seus gustos, está claro, e as academias tamén teñen seus sí. gustos e as suas historias sigo a ver se si acabo eh, a lo Today, eh, que canal pasará ese programa que programa non me enterei o programa que estou grabando é este que estás vendo <laughs> refírese o programa de 708 minutos é este, levamos 708 minutos. Ah, estar estarache preguntando polo da caixa negra da Nostromo da selección. o a caixa negra ah. Son estas <laughs> estes <laughs> señores que están con Sofía comigo. Hola, hola, hola. A ver, eh, demos para podcast. Sí, sí, porque estamos por aí negociando negociando con TVG, a ver se si nos deixan emitir aí un horario dunha a ou algo así. sí, di aquí, eh, dietista realista Gravity también ganó varios Oscars eh, eh, un poco caca eh, di, di aquí sí. Gravity es de, es de Sandra Bulldog ¿no? Sí. a ver, que está en el espacio y empiezan a romperse cosas sí, ahí coca. está Paco, ahí está empieza a spoilear sí, pero esa... <laughs> si no vienes <habías> ya Paco, eh, <laughs> <laughs> continúa, por favor <laughs> Peli a min a min sí que me sí que me gusta un pouco por porque me gusta moito como xoga co tema da da física do feito de que no espazo cando te impulsan xa é como que o teñen que ter na mente todo o rato mm. en, en en ese nese caso concreto si sí que teño que dicir que disfrutei véndoa porque me mola o eh, Pero non deixa bueno. de ser como capítulo de Dead Robots como an... chama a serie Love Love Death and Robots, and robots. Love bueno Death no Robots ten un capítulo de eso que dura cinco minutos A ver, eu non vi a película, pero recoñezo que polos trailers que vin e tal recordame moitísimo a aquel episodio no que Steve Burkel iba ao espacio exterior en Cosas de Casa e quedaba desenganchado da nave. É unha historia parecida, non? Sí, pois en Cosas de Casa duraba 20 minutos. Non, que era un capítulo doble, duraba 40. Ah, bueno, pues lo, lo, longa metraxe, non? Está aí Caloveira aquí. Sí, eh, di dinos luzetea que os críticos de arte de, de arte tamén xes pasa o mesmo, de feito o, o Antonio García Villarán, que é unha canle de, de arte que vi a eu hai anos en YouTube, o tipo eh creou o término amparte, unha mezcla de ampa e arte, ¿no? chamaballe a Ampa da Arte a esta peña que che vendía unha banana pegada cunha cinta a parede por miles, centos de miles de euros e cousas así ¿no? E iso que ten que ver cunha asociación de Naixa nice País? Non, do que falábamos antes de dos críticos que se molan dos críticos que se molan, Paco Ah, vale, vale É que estou lanzando os comentarios porque que se non non avanzamos no. e estamos no. son as 23:33, estamos lle comendo tres minutos xa ao luz ¿Eres? ao luz de tea. o método Paco. Si, sí, o método Paco, si. Sí. As cortinas eran azuis porque lle cadrou, eh. Non había chaleta porque era experimental. O acabamos de hacer a Primero Faladoiro sobre cinema experimental, ¿eh? no en cinema experimental, sino un Primero no, faladoiro, faladoiro. Experimental, faladoiro experimental de cinema. Sobre, sobre cinema, sí, es en escaleta. Dinos aquí eh, Patricia Almunia Lumine, al al, Lumine, eh, al of Today. A veces los críticos son muy crueles y entierran con cinco sí. renglones un excelente trabajo, simplemente porque a él no le gustó. Eu son da idea do que dicía Sofía que suscribía a Fer, bueno, que dicía Fer que el era o antagonista diso. Sí, sí. Eu son da idea do que do que di Sofía, eh, a todo hai que darlle unha oportunidade, eso si. Sí, sí. También, Eh, a, a amizades, non o publico en redes, pero a amizades avisoas, sabes? É dicir, non son tan mala persoa, cando vexo algo que é infumable, digo, mira, excusas sí. Si sei os gustos desa de persoa co que estou falando, por exemplo, se si eu sei que sae casquería, vale, saen riles, sangue, cousas así a miña muller, que sei que non lle gustan esas películas, digo, oye, non la vías. Claro. É un pouco o tema, é como para facer un agasallo. Para dar unha recomendación de cine hai que un pouco coñecer a persona. É, a non? ver, ch eh, chiqui e calvo, teño más camisas guais, teño que cambiarla, que esta está coidenta xa. De feito, van 12 horas, levamos a metade, que danos outro tanto, menos xa, menos do que levamos. eh, é eh, momento de que luz de tea e a Dranzinho vayan pasando directo eh, coa ligazón que había na folla Excel que tedes que ter, senón mando volar. Decidemo aquí no chat...